Bueno, bos días. Bos días a todos e a todas. Vamos a dar comenzo. Estamos xa todos, creo eu, sí. Vamos a dar comenzo logo a sesión plenaria correspondiente ao mes de novembro, tal e como estaba previsto. Vamos a desenvolver pois ese orde do día. No primeiro punto da mesma é a aprobación da ata da sesión anterior correspondente á ordinaria de 31 de outubro. Foi remitida a todos, entendo que non hai alegacións e que, polo tanto, a damos por aprobada. Queda aprobada logo por unanimidade. O segundo punto do orden do día é o cambio da data da sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de decembro do 2025 e a data das comisións informativas que xa foi tratado nesas comisións informativas. Para expoñer o tema ten a palabra, o punto ten a palabra Patricia Torres. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, neste caso, xa como expliquei nas comisións, pois o que se trata, como facemos en outros anos, de que non coincida o pleno coas datas de Nadal. O pleno teria que ser o 26 de decembro, pasaría, por neste caso, o 19 de decembro. E no caso das comisións informativas, correspondería ao día 10, pero como temos neste caso un aponte anteriormente para darlle tempo aos técnicos a que podan preparar perfectamente esa documentación, pois pásase para o día 11. Entón, bueno, entendo que é un axuste habitual que facemos todos os anos e que igual que pois neste caso, pois na comisión, será co voto a favor de todos. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Democracia? Non. BNG non. E PSOE? Non. Vale. Entonces entendemos, se non hai aportacións, pois lógicamente vamos a proceder á súa votación. Vale, para a súa aprobación. Favor? Moi ben. Quedan neste momento, pois eso, cambiados as datas, confirmadas as datas propostas. Vamos co punto 3 do orden do día, que é a delegación na Deputación Provincial do exercicio das competencias de xestión, liquidación, inspección e recadación tributarias en período voluntario da taxa polo abastecemento e depuración e saneamento do Concello de Boborás. Ainda non ten incompatibilidade, ten a palabra Patricia Torres. Grazas, presidente. Bueno, pois neste caso, o ano pasado a Deputación acordou modificar a normativa na que se estableceu que había un prazo dun ano para que os concellos que tiñamos delegada por vía executiva neste caso a recadación da tributación por o tema do abastecemento, pois tiñamos que tamén facer neste caso pois a delegación da vía de recaudación ordinaria. Neste caso os concellos como de Boborás, que somos concellos pequenos e que non contamos con moito persoal, facer o tema de embargos, a premios e demais, pois son procedementos complexos, entonces entendemos que, ademais de entender que o servicio de recadación funciona perfectamente, que o procedente era pois delegar neste caso tamén a competencia en recadación ordinaria. Bueno, neste caso foi un acordo que se votou por unanimidade no plenario do Concello de Boborás e traemos o pleno para que, por favor, votedes todos a favor, que entendemos que ten que ser así, porque é soberanía, por suposto, municipal, e así pois delegar a competencia na Deputación de Ourense, que ademais agora co tema de lectura pois todo será moito máis sinxelo. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os diferentes grupos. Democracia non, BNG non, PSOE non. Bueno, pues, entonces votamos sobre esta aceptación da delegación. Vale, queda aprobada. Seguinte punto do orden do día, delegación na Deputación similar da Deputación Provincial do exercicio das competencias da xestión tributaria, liquidación e recadación involuntaria, executiva e revisión dos actos dictados da taxa polo abastecemento de auga domiciliaria e canon da auga do Concello de Cenlle. Patricia Torres. Neste caso, bueno, pois o Concello de Cende decide, neste caso, coa votación do Partido Popular, pois como un acto de soberanía municipal, delegar na Deputación de Ourense a xestión da recadación do servizo da auga. Lóxicamente, a situación actual é que hai un proceso de xudicialización pro tema do canon. Nas comisións falouse dunha mala xestión política. Hai que decir que aquí non é mala xestión política. En todo caso, será o xulgado
quen aclare a situación e defina non nos que é o que está pasando en este caso, pero sí que cabe deixar claro que se vai a facer a partir do 1 de xaneiro, é dicir, non vai a ter carácter retroactivo, que era algo que vos preocupaba no pleno e, por tanto, bueno, entendemos que nós debemos tamén aceptar, neste caso, pois a recadación por parte do Concello de Cenge da recadación do que é o servizo de abastecemento. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno para os grupos. De o non, bloque, sí. Sí, neste caso é similar ao anterior, pero ten efectivamente algunhas derivadas. Eu vou explicar un pouco máis en profundidade porque vamos a cambiar o sentido de voto que temos nas comisións. E explico por qué, non? É verdade que eu entendo que foi absolutamente sin querer, pero aquel día leváchenos un equívoco e é que manifestaches que no pleno desa mesma mañá fora por unanimidade esta petición cara a Diputación e despois efectivamente non fora por unanimidade, senón que os grupos de oposición, neste caso Bloque, PSOE e Coalición Galega, votaran en contra desta proposta no Concello. Falado cos compañeiros ali, indican que o problema é que teñen que dirimir ali antes varias cousas. Unha delas é que hai unha persoa que estaba destinada xusto a este traballo con dedicación única e exclusiva e claro, que agora a ver que se fai, porque esa persoa a que vai a dedicar a súa función porque non está eso claro, non? Aí hai un problema efectivamente serio, acabas de trasladalo, porque hai unha xudicialización. Estamos a falar dos cánones de entre 2015 e 2024. É verdade que haberá unha mala xestión técnica, pero, bueno, había alcaldes, tres alcaldes pasaron por ese concello neste tempo, os tres do Partido Popular, e iso levou a unha situación de €500.000 que se escapan do control, digamos, administrativo e non se sabe exactamente onde foron. A verdade é que €500.000 nun concello como Cenge é unha cantidade claramente significativa, non é algo que sexa fácil de despistar, non? Entonces, o que sí que houbo, e é certo, e creo que iso foi o que te levou ao equívoco na comisión, Patricia, é que houbo unha solicitude por unanimidade, es así, de cara á Diputación a facer unha auditoría externa, non? Que agardamos que a Diputación a faga e se resolva no mellor prazo posible e que dé luz un pouco a este asunto que, dende logo, ten preocupada a cidadanía, aos propios, entendo, responsables do Concello, tanto do Grupo de Goberno como oposición, porque para o tela, non? Porque todos sabemos que o canon da auga, comentaba outro día en comisión, nos guste máis, nos guste menos, temos que ser nós os que o xestionemos, os que o corremos en boca da Xunta de Galiza, porque en realidade quen despois fai a recadación é a Xunta de Galiza como ente final, pero claro, nós somos os intermediarios e temos como concellos esa responsabilidade. Entón, a nosa postura hoxe vai ser a abstención. Por eso quería explicarlo ben, porque outro día, é verdade, que votamos a favor, vai ser a abstención, entendendo que non está mal que o faga a Diputación, como en outros moitos casos, esta xestión, pero, bueno, que sí que aquí hai un tema de fondo que teñen que resolver en Cenge, lóxicamente, porque non é un tema menor ese €500.000 de xestión irregular que en parte xa foron pagados á Xunta, outra parte aínda non, pero, bueno, estamos falando un período de 9 anos onde houve seguro que houve algún problema na xestión por parte dos responsables do Concello, porque é evidente, non? Simplemente quería deixar eso claro, non? Que a nosa postura pasa de un voto favorable que tuvemos en comisión a unha abstención, porque entendemos que, efectivamente, isto é a partir de 2026, por eso nos abstemos tamén, entendemos que está ben, pero, bueno, entendemos tamén que os nosos compañeiros e compañeiras e o resto de oposición en Cenge teñen unha postura crítica pola cuestión que mencionaba antes, non? Que se vai facer realmente en Cenge coa persoa esta que se dedicaba en exclusiva a xestión do ciclo da auga e como se vai resolver todo este entramado, como lle queiramos chamar, esta problemática que xurdiu na xestión de unhos fondos públicos que non se sabe moi ben a onde foron parar. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Bueno, bo día a todos e a todas. Nos, como ven sendo habitual, estamos a votar sempre, pois,
respetando a autonomía municipal daqueles concellos que fan estas peticións para que se podan delegar estas competencias, pero, dende logo, aquí vemos unha situación extraordinaria, polo tanto, nos anunciar de que nos vamos a abster, debido a que nos gustaría, en que efectivamente está solicitada unha auditoría, pero nos gustaría, dende logo, pois que se pudera acompañar un informe de cal é a situación nestes momentos. Non compartimos con Patricia, que di que non hai responsabilidades políticas. Está claro que veremos o que pasa, que hai que esperar a que haxa unha sentencia sobre o caso, pero, dende logo, pinta moi mal. Veremos se hai responsabilidades penais, veremos se hai responsabilidades políticas, pero, dende logo, a situación extraordinaria que se está a vivir nun concello como o Cenge, que vai leva acarreado, pois, dende logo, pois, un peso para os servicios que se prestan no concello aos veciños debido a unha mala xestión ou unha mala praxe. Veremos o que foi, non? Pero, dende logo, pois, a situación grave que se está a vivir, eu penso que non debe pasar por alto, por eso estaría ben que este expediente viñera acompañado sobre unha evaluación ou un informe de cal é a situación que hai ali, porque hai unha fonda preocupación veciñal. Por lo tanto, como digo, a nosa abstención vai nese camiño, en canto a que nós respetamos a autonomía e todo o que sae dos acordos das corporacións, pero, dende logo, pois, non podemos votar a favor, entendendo de que carece dese informe, polo menos de un análisis profundo da situación actual que se está a vivir no Concello, inda que está xudicializado. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Sí, segundo turno. Sí, bueno, eu neste caso é que non podo permitir que se fale de mala xestión política, porque aquí non é mala xestión política, ningún dos tres alcaldes son responsables, e repito, está o caso xudicializado. Hai unha persoa que se encargaba de todo o proceso, neste caso, do ciclo da auga, hai unha investigación e a Fiscalía está actuando de oficio, por tanto, entendo que será a Xustiza a que se encargará de dirimir as responsabilidades correspondentes. O que está claro é que non podemos aquí deixar caer como que hai unha responsabilidade política cando non foi así. Entón, entendemos que nós temos que ser responsables. Este Concello pide que a xestión se leve directamente da Diputación e corresponde que nos votemos así e que axudemos neste caso a este Concello para que poda seguir prestando o servicio con normalidade e hasta o 31 de decembro de 2025 pois corresponderálle neste caso pois a Xustiza e ao Concello de Cenge que aporte as probas pertinentes, aclarar cal é a situación e, se é necesario, que supoño que se fará unha auditoría, pois, lóxicamente, así se fará. Pero sembrar a dúbida sobre a xestión política non, porque, anda que hai presunción de inocencia, todo apunta a que hai unha serie de actuacións incorrectas por parte de alguén concreto que non imos poñer, lóxicamente, nomes, pero, bueno, o tempo final sempre quita e dá razóns. Cando salga pois a sentencia ou se aclara a situación, pois xa veremos efectivamente quen tiña razón, se vós ou se nós. Pero neste caso eu non podo permitir que se diga que houve mala xestión política ou mala intención por parte dos alcaldes e dos gobernos que gobernaron ata ahora en Cenge, porque non é así. Por tanto, pois será a Xustiza quen o defina, pero dende logo que creo que a razón e o tempo non la van dar a nós. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Algún turno de intervención segundo? Sí, Bloque. Sí, sinto ter que volver a corrixirte, Patricia, pero a Fiscalía, ata onde eu chego, non sei se agora está actuando de oficio, pero non actuou de oficio. Actuou por unha denuncia do Bloque Nacionalista Galego. Actuou porque despois incluso houve unha denuncia do propio Concello. Houve unha posta en coñecemento dos feitos por parte do Concello. Pero a primeira denuncia que chegou á Fiscalía foi do Bloque Nacionalista Galego cando tuvo coñecemento destes feitos, que a verdade é que, xa digo, €500.000 nun concello como Cenge é unha cantidade moi importante. Entón, eu non vou a decir aquí que houbera unha mala praxis intencionada, ni moito menos por parte dos responsables políticos, dos tres alcaldes que houve nese período. Pero, evidentemente, si que por lo menos a nós cando non hai algunha débeda con Augas de Galicia ou con tal, empezan a chegar papeles enseguida, non che pagan as subvencións. Bueno, sabemos como funciona o sistema todos os que estamos aquí, porque o sabemos. Entón, eu entendo que en algún momento, nun período de 6 anos, non, de máis, do 15 ou 24, nun período de 9 anos, tuvo que haber en algún momento algunha alerta
polo camiño, ou debería ter habido, porque é complicado, xa digo, se é unha cousa puntual, bueno, pues pode pasarse e escaparse, pero en un período de 9 anos que non se pagara o canon e non houbera ninguna sistema de detección no Concello de que había ese problema, de que non se estaba pagando, non sei, a min, bueno, complexo, cando menos, e non digo solamente na parte política, que tamén, sino tamén incluso na parte administrativa de responsables dese Concello, porque, lóxicamente, son 9 anos, é moito período de tempo, e xa digo, e é raro que Augas de Galicia, eso sustanciarase agora, claramente, o sea, eu tamén estou de acordo en que actuará a Xustiza, se fará aquí a auditoría por parte da Deputación, pero, bueno, se sustanciará porque é evidente que eu creo que sí que tuvo que haber algún asilar de alerta previa hasta chegar a este importe e ese período tan longo de 9 anos no cual a cousa foi pasando. De acordo. Nada, 30 segundos. Dicir que isto non foi algo puntual, e se ninguén tomou neste tempo pois ningún tipo de medida, eu penso que todos os que formamos parte da administración local, que estamos aquí, entendemos de que aquí hai erros ben de tipo de control interno, ámbito pois técnico, pero, de logo, tamén algunha responsabilidade política habrá. En todo caso, aquí ninguén acusou a ninguén. O único que a voceira do Partido Popular nega responsabilidades políticas e di que hai que esperar a sentencia. Nós esperemos a sentencia, pero non negamos responsabilidades políticas. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Vamos a ver, eu creo que aquí o que temos que é legítimo que cada un aproveite para revisar os actos que se consideren e as responsabilidades que se consideren, pero aquí estamos nunha decisión moi puntual no que afecta á Diputación. E o que afecta á Diputación é se aceptamos a delegación, evidentemente a partir, lóxicamente, do 1 de xaneiro, por tanto, sin carácter retroactivo, e por tanto esta institución non se vai ver afectada por calquera cousa, anomalía, irregularidade ou que sexa. Non vamos entrar en se hai unha responsabilidade personal, nin se hai unha responsabilidade política. Se hai, pois terase que dirimir, que creo que no lugar adecuado para dirimila é o Concello de Cenlle. Eu creo que é o Concello de Cenlle, porque elí é onde se produciron os feitos, e non interviñiu ninguna outra administración. Por lo tanto, creo que teñen suficiente capacidade para dirimila ali. E tamén quero dicir, eu non sei cando denunciou o Bloque ou cando puxo o Bloque, o que sei é que o Concello de Cenlle e a súa alcaldesa, máxima representante, e por un acordo hasta onde sei eu plenario, o trasladaron á Fiscalía. Entonces, eso é importante, quero dicir que estamos falando dun acto formal, dun acordo plenario, no que se trasladou á Fiscalía a irregularidade. Por lo tanto, creo que non hai nada que, evidentemente, nada que tapar, senón que foi un acordo ao máximo nivel. Non foi nin a título individual, foi a título colectivo ou a título de representación, vale? Por lo tanto, creo que queda claro. En todo caso, o que vamos a votar aquí é, no seu caso, acceder a unha delegación como calquer outro concello, que creo que forma parte da solución do problema, precisamente, porque se levamos nós co control do ciclo da auga, obviamente non vai haber probablemente este tipo de cousas. Creo que é unha parte desa solución. Vale? Bueno, vamos logo, se non hai ninguna outra intervención, a votar sobre este punto, vale? A favor de aceptar a delegación? Vale? Gracias. Entendemos que os demais absteñen, non? Moi ben, queda aceptada. Vamos co seguinte punto, que é o punto 5, non? Punto 5, que é o tema, bueno, o sea, moi... Sí, ahora hai que cambiar aquí, que son... Efectivamente. Vamos a ver, vamos a tratar a aprobación inicial do orzamento xeral da Deputación Provincial do INORDE e do Consorcio Provincial de Ourense contra Incendios para para a prestación do servicio contra incendios e salvamento para o ano 2026. Saben que aquí temos o doble de tempo cada grupo e entonces esta primeira intervención son 16 minutos en lugar de 8 minutos. Empezamos logo por a intervención do grupo de goberno que trae a aprobación estes presupostos, estes orzamentos, e concretamente por a súa vicepresidenta Marta Novoa. Moitas gracias, presidente. Moi bo día a todos e a todas.
Pois hoxe o grupo de goberno desta Deputación, da man do seu presidente, trai a debate neste pleno o orzamento para a Deputación Provincial para o ano 2026, que ascende a un total de 110,4 millóns de euros, unha subida dun 5,11%, que é un total de 5,3 millóns de euros. Esa subida se pode levar a cabo a raíz da subida no capítulo de ingresos, basicamente no aspecto que engloba, non, as transferencias que nos fai o Estado, non, que no ano 2025 ascendían uns 78 millóns de euros, este ano supostamente fixemos unha subida de 6,5% sin ter en conta bueno, pois como saben todos vostedes, o Goberno do Estado non ten orzamentos, onte mesmamente puidemos todos observar como o teito de gasto se volveu a caer no plenario do Congreso dos Deputados. Eles anunciaron unha subida dun 8,8% de transferencias ás entidades locais a través dunha nota de prensa que fixo a ministra de Facenda, pero onte todos vimos como ese teito de gasto volve a sufrir unha derrota e, bueno, agardamos que se manteña, pero nos, prudentemente, esta Deputación, a través da área de intervención, que a quen lle aproveito xa para agradecer o traballo levado a cabo para sacar adiante estes orzamentos, igual que o resto das áreas da Deputación, pois supuxemos unha subida do 6,5% de forma prudente, xa vos digo, porque a ministra anunciaba un 8% de subida. Entón, esas entregas a conta permitiron fundamentalmente esa subida do 5%. Como dicía, pois todo unha suposición, porque non temos orzamentos do Estado, sí que anunciaron que iban a seguir mantendo as regras fiscais tal e como están, ou peor, empeóranos, non? A previsión para 2026, esa regla de gasto tan injusta que temos falado aquí, pois para 2026 a manteñen un 3,5%, pero para 2027 e 2028 a baixan nun 3,4% e nun 3,2% respectivamente, o que dificultará de novo pois poder pois utilizar ese remanente de tesorería que temos nesta Deputación, que hoxe ascende a 18 millóns de euros que temos en caixa, que non podemos utilizar por esa regra injusta da regra de gasto que non permite activar as inversións financieramente sostibles e, polo tanto, temos ese tope do 3,5% para gastar e que supón un problema. Entón, con estes, digamos, con este escenario, pois fixemos este orzamento, que creo que é un orzamento, como decía, prudente, realista, e que lles paso a detallar por capítulos. O capítulo de persoal supón 42 millóns de euros, un 38% máis, un 38% sobre o peso que ten nos 110,4 millóns de euros, unha subida do 5,85%, que se vostedes se fixan, basicamente pois se cumple esa subida do que se agarda, que tamén se viu onte esa escenificación cos sindicatos, ese acordo, non, para os próximos anos de cara ao 2028, pois neste orzamento vai incluído ese 4% previsto para 2026, que onte tamén se puña de manifesto, aínda que temos que esperar a que se aprobe ese decreto por parte do Goberno. Entón, esa actualización salarial máis un incremento do persoal supramunicipal, fundamentalmente destinado a servizos que presta esta Deputación, como entre outros a recollida de lixo, pois provocou esa subida do 5,85% con respecto ao ano 2025. Varios datos relacionados co persoal. O persoal destinado a augas, lixo, zonas verdes, brigadas e vías, obras e maquinaria, todo ese persoal que presta servizos directamente relacionados cos concellos ascende a 22 millóns de euros. Polo tanto, prestar servizos, obviamente, supón de xestión directa e non de xestión externalizada, pois supón que o capítulo de persoal pois sexa deste tamaño. Como digo, un 38% con respecto ao peso dos 110,4 millóns de euros. Está incluído tamén no capítulo de persoal a carreira profesional, que, como saberán vostedes, se foi aprobada o ano 2025, e que eso supón casi 500.000 euros, e tamén se volveu a retomar o premio á xubilación. Por darlles uns datos da plantilla de persoal desta Deputación, pois en total temos unha plantilla de funcionarios de 280 prazas,
84 delas están vacantes, están incorporadas nas distintas OPEs que se están tramitando. O persoal laboral ascende a 459 e temos 76 prazas vacantes que están incluídas nas distintas OPEs. Como saben, acabamos de facer o segundo plan de estabilización co motivo, bueno, de intentar baixar a tasa de temporalidade, que saben vostedes que ten unha normativa, hai unha normativa que hai que cumplir e todos estamos intentando dende esta administración, bueno, pois que a tasa de temporalidade baixa se acerca a ese 11% que deberíamos cumprir. Polo tanto, estas plazas vacantes que lles digo son necesarias, están incluídas nas distintas OPEs. Como saben vostedes, esta administración cada vez está prestando máis servizos aos distintos concellos e, polo tanto, a plantilla que temos, tanto a que temos cuberta como as que temos vacantes, teñense que ir cubrindo porque cada vez estamos prestando máis servizos aos distintos concellos da nosa provincia. Como saben, son concellos pequenos que necesitan o apoio dunha administración como a Deputación de Ourense. Tamén aproveito para darlles unha imaxe, unha visión global da RPT que se está tramitando nas distintas mesas de negociación, que neste mes de decembro daremos conta dos traballos realizados para que o teñan un pouco claro vostedes, pois ahora mesmo se fixo un diagnóstico por parte dunha consultora do estado actual da relación de postos de traballo desta Deputación de todas as áreas, e o que se está facendo agora é xa empezando a redactar área por área a realidade do que hai, máis as melloras que propoñen todos os servizos da Casa. Como digo, se dará conta na próxima mesa de negociación do mes de decembro que se convocará en breve. O capítulo 2 é o capítulo de gastos correntes, que a súa vez, aínda que son os gastos correntes desta casa, tamén van incluídos gastos que afectan directamente os concellos. Isto supón 28,63 millóns de euros e que é un peso sobre o orzamento do 25,92%. Unha subida do 11% con respecto a 2025 que lles podo relatar un pouco as partidas máis principales, que serían para medio ambiente 8,6 millóns de euros, para vías e obras o parque de maquinaria e cooperación casi 4 millóns de euros, para cultura 3,1 millóns de euros, para deportes casi 1 millón de euros e para benestar no capítulo 2, este capítulo de gasto correntes, 1,2 millóns de euros. A subida importante que se dá neste capítulo basicamente é por unha subvención de fondos Next Generation, sobre todo relacionados con fondos europeos, e que había que dotar, que son 3,3 millóns de euros, que obviamente tamén están dotados no orzamento de ingresos, e que por eso sube tanto este capítulo. Aproveito para decirlle que estamos tramitando fondos europeos por máis de 25 millóns de euros. Como saberán, fomos beneficiarios destes dous pais relacionados coa senda urbana, e polo tanto tamén quero destacar a importancia que ten esta Deputación na xestión de fondos europeos. Estamos a ser beneficiarios de moi importantes subvencións que hai que loitar para que as den, con proxectos importantes, e creo que aí se pon de manifesto o bo facer dos traballadores desta Deputación e, sobre todo, das distintas áreas nas que todos os deputados colaboramos para ter ideas para presentarse aos fondos europeos e ser capaz de conseguirlos. O capítulo 4 de transferencias correntes, pois aquí van as transferencias e, sobre todo, o principal vai o Plan Cooperou de gasto corrente. En 2026 queda dotado con 20,82 millóns de euros este capítulo, e que supón o 18,85% do peso dos 110 millóns de euros, e que baixa un pouquiño, e aquí lles explico o porqué. O Plan Cooperou non sube, como saben vostedes, o Plan Cooperou total ascende a 19 millóns de euros. Neste capítulo van 11,4 millóns de euros que os concellos poden utilizar para financiar o seu gasto. En cultura se mete o Festival de Cine, outras veces non se metía neste momento, pero decidimos facelo así, e o que se dotou incompleto, de forma incompleta, pois son o Consorcio de Incendios e o INORDE. Fíxose así, isto é algo feito a propósito para poder ser capaz de dotar o orzamento en outras partidas que consideramos que son máis importantes telas dotadas completamente dende o inicio do ano, e tanto CIS como INORDE podese completar despois coa modificación de crédito que se faerá en abril, e non vai a perder ningún tipo de capacidade de poder seguir facendo o seu traballo, e iso foi unha decisión técnica tomada basicamente para poder axudar e meter o Cooperou de forma completa e sin ver perxudicado tamén as inversións desta Deputación.
O capítulo 6 son os investimentos propios desta casa, que ascende a 9,80 millóns de euros, un 8,87% do peso dos 110 millóns de euros, e que fundamentalmente vai destinado a augas e medio ambiente, con casi 2 millóns de euros, ás vías provinciais, con 4,5 millóns de euros, o parque móvil 500.000 euros, a cultura e deporte 933.000 euros, e casi 1 millón de euros tamén para informática e transparencia debido tamén ao proxecto de fondos europeos que o padrón online. Aquí aproveito para facer un inciso, estes son os investimentos propios, pero como saberán, o capítulo seguinte son as transferencias de capital nas que van as inversións que poden realizar os concellos. Polo tanto, o capítulo 6 e o capítulo 7 están moi relacionados, son inversións os dous capítulos, e no capítulo 7 son as que van fundamentalmente para o plan Cooperou. Eses 8,56 millóns de euros que deixamos neste capítulo, fundamentalmente, como digo, van destinados 7,6 millón de euros ao plan de inversións do plan Cooperou. É un compromiso absoluto do noso presidente, como saberán, este ano o plan Cooperou ascende aos 19 millóns de euros, 1 millón de euros máis que foi o comprometido que o ano 2025, que, como lles digo, estes 7,6 millóns de euros unidos aos 9 do capítulo de inversións, pois ascenden a un total de casi millóns de euros que esta casa moviliza en inversións, porque, como saberán vostedes, unha das patas fundamentales que ten a Deputación é axudar os concellos. O plan Cooperou está destinado, poden utilizar os concellos un 60% gasto corrente e un 40% inversións, pero poderían utilizar absolutamente todo en inversións. Non hai límite, non? O mínimo que se lles exixen inversións é un 40%. Poderían utilizalo todo en inversións. De feito, temos constatado que este ano 2025 os investimentos por parte dos concellos no plan Cooperou superan a financiación do gasto corrente. Entón, como lles digo, a inversión como a tal da Deputación é para as propias áreas, pero tamén hai que ter en conta as inversións que lle damos aos concellos. Polo tanto, hai que miralo de forma conxunta. Neste capítulo tamén van 250.000 euros para melloras en abastecemento, 500.000 para o regadío da Limia, ese compromiso do noso presidente con este proxecto, e tamén 200.000 euros para o pabellón de Ribadavia. O capítulo 3 queda con eses gastos financeiros de 50.000 euros, e o capítulo 8 eses activos financeiros de 300.000. Como se verán vostedes, esta casa non ten endebedamento, ten débeda cero, e, polo tanto, eu creo que son os orzamentos prudentes, realistas, que ascenden a 110,4 millóns de euros, que se incrementan ese 5% con respecto a 2025 e que representa un compromiso absoluto de cooperación cos concellos da nosa provincia. Por unha banda, elevando, como decía, o plan Cooperou ata os 19 millóns de euros, que sumados os destinados anteriormente nos anos anteriores ascenderían a un total de 70 millóns de euros destinados ás entidades locais. Creo que ese financiamento destinado ás entidades locais con criterios obxectivos que se faiden desta Deputación é algo para sinalar, e que, ademais, non se detraen as inversións das distintas áreas desta casa, que tamén sirven para axudar os concellos. Como saberán vostedes, somos das poucas deputacións que prestan un servicio de recollida de lixo a 60 concellos da nosa provincia, que permite que os nosos concellos se poidan reparar as súas vías municipais e nós facer a reparación dos máis de 1.850 kilómetros de vías provinciais que temos en Ourense, e tamén está contemplado un orzamento, como lles decía, para reparación e mantemento desas vías provinciais, que se complementará coa modificación do mes de abril, pero que ata o de agora leva un total dende o inicio de mandato de 16 millóns de euros investidos nas nosas vías provinciais, que este orzamento contempla tamén un amplio montante para eses fondos europeos que, como lles decía, é para destacar, porque creo que son casi 30 millóns de euros os que se están xestionando de fondos europeos, dos distintos proxectos europeos que se levan conseguido, e creo que é algo a destacar. Eu vou a rematar con unha reflexión. Creo que son os orzamentos prudentes que cumplen a estabilidade
orzamentaria, que se fixeron en base a unhas previsións, porque lamentablemente non temos orzamentos do Estado aprobados, nin se lles espera tampouco, que as reglas fiscais sin ningún tipo de modificación que penalizan absolutamente as entidades locais a esta Deputación, e eu creo que son uns orzamentos que deberían recibir o voto favorable, que de non recibilo creo que non ter compromiso cos concellos desta provincia, porque dende logo o esforzo que leva feito este presidente e o seu grupo por axudar os concellos da nosa provincia en todas as situacións, incluída a situación drástica de lumes que vivimos este ano 2025, este verán, creo que é un compromiso absoluto e creo que debería salir este orzamento sen ningún voto en contra. O que o faga alá coa súa conciencia, pero creo que son uns orzamentos prudentes que todos deberíamos aprobar. Así que nada máis nesta primeira intervención e agardo as súas consideracións. Pois moitas gracias por a súa exposición, detallada exposición e ademais por ceñirse escrupulosamente ao tempo. Ainda lle sobraron 45 segundos. Esperemos que todo o mundo siga as mismas reglas. Democracia. Espero que yo utilice muchísimo menos tiempo. Me encantó lo último que dijo la señora Marta. Prudentes, hombre, prudentes. Yo no utilizaría esa palabra, pero por lo demás me encanta cómo habla usted, señora Marta. Habla muy bien. Qué pena que no sea usted la portavoz en el Concello de Ourense, porque aquí dicen unas cosas, su grupo político aquí dice unas cosas, allá dice otras. Y bueno, en el fondo ya saben que yo soy una persona muy sensible, me molesta sentirme engañado, me molesta sentirme traicionado, me molestan muchas cosas, pero también soy una persona educada y muchas veces me callo. Y si me permiten volver un poquito al pasado, cuando se nos acusa a nosotros de que nosotros no sabemos llegar a acuerdos o negociar, dije yo, hombre, como yo no he estado, voy a preguntar. Y les voy a contar, no sé si el resto de la oposición estará de acuerdo conmigo, en cómo negocian ustedes y cómo negociamos nosotros. Y cuando digo ustedes me refiero a los del PP. Y le he preguntado a nuestra concejala de Hacienda y me dijo, mira, hemos estado hablando durante meses antes incluso de que fuese a intervención. Antes de cerrarlo hemos negociado con ellos, partidas que debían de ir, otras que no. Las cantidades que debían de ir en esas partidas las hemos cambiado. Después fue a intervención, volvimos a verlo porque presentaron enmiendas y tuvimos que volver a hacer reajustes. Y después de eso, de todo eso, antes de llevarlo durante 2 meses o así, estuvimos hablando y cambiando las cosas. Yo creo que esto es una buena forma de negociar, porque yo lo único que negocié o hablé de los presupuestos de la Diputación fue que me mandan un WhatsApp, dicen, estoy llegando a Santiago, los voy a presentar. Lo digo para que no os enteréis por la prensa. No sé si el resto de la oposición estuvo negociando con usted. Yo no. Y pregunté, oye, ¿hay alguien en este grupo que haya negociado con el PP los presupuestos o se haya enterado de algo? A mí me dijeron que no. Pero bueno, no pasa nada. No pasa nada, que ya saben que yo soy una persona muy sensible y educada. Y esto viene a cuento porque realmente a mí no me da tiempo. Ya sabe que no soy una persona muy capacitada y no me da tiempo porque sé que los grandes números esconden muchos secretos. De esto lo sé porque en unos presupuestos nos costó encontrar que 3 millones, casi 3 millones iban para comprar cierto periódico y nos costó encontrarlos. Entonces los presupuestos hay que mirarlos con lupa. Entonces, los grandes números, como se dice vulgarmente, el diablo está en los detalles. Y les voy a decir también cómo negocian ustedes. Por eso le digo yo a la señora Marta que me encantaría que estuviera ella de portavoz en el Concello de Ourense. Y perdone que saque mi concello, pero es 1/3 de todos los arensanos. Y negocian así. Gracias, señor Lorenzo. En este caso no está aquí. Dice, lémbrolle 2 cousas. Primeira, recorde que vostede faga as contas. 1, 2, 3. E se puso a contar cuántos concejales teníamos. Por tanto, tienen que llegar a acordos. Teñen que negociar, les guste o no. E segundo, cando cheguen a acordos, negocien. Esa es la forma que tienen ustedes de negociar. Al menos que yo sepa. Pero me imagino que ustedes tendrán otras teorías. Vamos entonces a los presupuestos. Y como ya dije en los anteriores, a mí no me gusta mucho sacar los números, más que nada porque ya los grandes números ya los ha sacado la señora Marta, muy bien, por cierto, me gustaría tener sus grandes conocimientos económicos, pero los grandes números esconden muchos secretos.
Y le voy a decir una cosa, voy a empezar por las cosas que yo creo que son positivas en estos presupuestos, que las tiene. El problema es que usted quiere quedar bien con todo el mundo, quiere quedar con la vieja guardia del PP y quiere avanzar y hacer un poco más moderna esta institución que lleva muchísimos años obsoleta y poco práctica. Pero ¿qué pasa cuando alguien quiere quedar bien con todo el mundo? Pues que yo creo que al final queda mal con todos, con todos. Entonces yo creo que el PP está muy dividido. Es más, yo a veces me pongo a reflexionar y digo yo, al señor presidente de la Diputación creo que se lo quieren cargar en su propio partido. Al principio pensé que eran unos o luego otros. Yo no sé si serán todos. La verdad es que la gente es muy ambiciosa y el poder tira mucho. Así que tenga usted cuidado porque yo creo que sus grandes enemigos los tiene en su propio partido. Sigamos. Sí que me dio rabia y por eso estoy diciendo todas estas cosas, porque me dio muchísima rabia que yo, creyendo ciertas palabras, de repente me doy cuenta de que ustedes nos votan en contra de cosas que son, a mi entender, esenciales. Por ejemplo, y esto quedó en el anterior pleno, porque usted no me dio ya la oportunidad de rebatirle, me quedó esta pregunta. Ustedes votaron en contra de obras que yo consideré que eran esenciales. Y decía, tras las nuevas críticas, esto salió en un periódico, de los que usted paga muchísimo dinero para que hablen bien de ustedes. Tras las nuevas críticas de Democracia Orensana por los presupuestos de la Xunta de Galicia, hay que recordar que la Xunta de Galicia nos discrimina continuamente, que esto sí que sería un buen debate para esta Diputación. Luis Menor ironizó con la gestión del amado líder. Aunque usted retiró lo de amado líder, los periódicos no. Qué difícil es retirar las cosas cuando ya se han dicho, ¿no? La entropía no permite que un huevo se pueda reconstruir. El amado líder Jácome igual piensa que va a salvar la provincia con 4 rampas mecánicas. Pues lo que le quiero preguntar es que a usted cuáles le gustaría quitar. ¿En qué barrio quiere que quitemos las rampas mecánicas? ¿En qué barrio quiere que no hagamos obras para los orensanos? Díganoslo, porque así eso es negociar. Usted nos dice, mira, esto no lo hagáis, no lo hagáis, no lo hagáis, y nosotros no lo haremos. Bueno, no creo que le hagamos caso, pero es una forma de negociar. En fin, pero ustedes, por ejemplo, en grandes números, ustedes se gastan 1,5 millones en el teatro principal. Me gustaría saber cuánta gente asiste a ese teatro principal. Se gastan ustedes 1,5 millones, pero como a lo mejor le llaman cultura, porque ya me puede usted empezar a decir o cómo define el PP el concepto de cultura, porque para mí las fiestas patronales o todo tipo de fiestas que se hacen en los pueblos pequeños, en las grandes ciudades y en las villas es cultura. Para mí sí. Y yo siempre he sido un gran defensor de todo tipo de orquestas, de las cuales deberíamos de estar orgullosos porque son las mejores de España y probablemente de las mejores del mundo. Entonces, me parece fatal cuando ustedes empiezan a reírse y a criticar ciertas orquestas, yo ahí ya me siento también insultado por todos ustedes. A ver si tienen un poquito más de educación y el concepto de cultura no sean tan elitistas, que al final a ustedes... Bueno, no voy a seguir. Vamos, Rafa, céntrate. Bueno, ustedes siguen tirando, por ejemplo, toda esa cantidad de dinero. También, ¿cuánto gastan ustedes en publicidad para pagar medios de comunicación? También me gustaría saberlo. Es difícil porque, vuelvo a decir lo mismo, los grandes números esconden grandes secretos. ¿Cuánto gastan en asociaciones, federaciones, agrupaciones, confederaciones, organizaciones, ONG, sindicatos, fundaciones y todas esas cosas que ustedes les pagan un montón de dinero que a la Diputación no debería de hacerlo? ¿Cuánto? Hay una, yo si quieres le pongo un ejemplo, podría traer muchos, pero hay una que me encanta, que es esta de Amigos da Cocina Galega. Amigos da Cocina Galega reciben una subvención de 25.000 euros. ¿A qué se dedican? Pues viajan por ahí y se comen comiendo por ahí con todos los gastos pagados. No sé, a ver, a grosso modo es lo que yo vi o lo que yo entendí. Pero bueno, a lo mejor es muy útil para toda la Diputación y para todos los orensanos. Habíamos quedado y hemos estado defendiendo siempre que una Diputación tiene que hacer sus competencias propias. Lo que tiene que hacer, y si esas competencias propias las hace bien y las lleva a cabo, luego que tire el dinero donde le diera la gana. Pero el problema es que ni siquiera hacemos bien las competencias propias. Ustedes nos critican, el otro día me hacía gracia, echaban en cara a Orense, una de las ciudades más pobres de España. ¿Más pobres de España? Pues ¿quién es el responsable de que Orense sea una ciudad pobre? ¿Qué le va a echar la culpa al Concello? No, lo tendrá la Xunta de Galicia, el Gobierno Central o otras instituciones. Pero desde luego el Concello no es esa su responsabilidad. Pero bueno, ustedes saben manipular muy bien. Me hace gracia, el otro día estaba aquí el Miguel Tellado criticando la televisión española.
poniéndola verde, porque ustedes manipulan Televisión Española y ustedes con la gallega. Y cuando gobiernan en el gobierno central manipulan la Televisión Española. Ustedes son unos manipuladores. Los partidos políticos en general. Es que hablo así, parece que estoy personalizando. Sigamos con esto de los presupuestos, a los cuales yo odio bastante. ¿Por qué? ¿Por qué odio los presupuestos? Porque ya lo dije en el otro pleno. Tú puedes hacer lo que quieras, pones esto, vamos a gastar aquí, aquí, aquí. Luego haces partidas vinculantes, esto no me lo gasto, esto lo llevo para allí, que es lo que ha hecho muchas veces el gobierno central y el gobierno de la Xunta de Galicia. Nos ponen obras que van a hacer y llevan luego 20 y pico años, 30 y pico años. Y luego nosotros tardamos unos cuantos meses en finalizar una obra y ya nos están criticando. Me encanta la prensa libre. Jesús. Sigamos. ¿Dónde voy? Ah, sí. ¿Y por qué nos vamos a abstener en estos presupuestos? Hombre, podríamos votar en contra, que es lo que harían ustedes, porque ustedes lo único que quieren es perjudicar a todos los olensanos porque así pueden poder ganar más votos y que es lo único que les importa a los partidos políticos, ganar votos. Pero nosotros nos vamos a abstener. Y como ya les advertí, y perdonen que me repita porque es algo que odio, como dijo Marta ya hace mucho tiempo, dijo, nuestra esperanza es que el Estado apruebe las inversiones financieramente sostenibles, porque va a ser muy complicado que estas modificaciones vuelvan a mantener su cumplimiento de la regla. ¿Sabe? No, ahí usted acertó. Y luego, la señora Marta, llevamos estas modificaciones de crédito pese al riesgo que conlleva y ahí están los informes desfavorables de intervención. Y el propio presidente lo sabe bien. Es decir, que casi con total seguridad incumplimos el plan económico financiero, que no pasa nada, dice él, y lo que incumplimos también es la regla de gasto y yo estoy bastante agobiado por esto. Bueno, pues les quiero dar la buena noticia de todas estas afirmaciones que ustedes han dicho y que yo se lo eché en cara y usted luego me criticaba por haber dicho esto. Pero si yo no lo dije, lo dijo usted. Vamos allí. Pues tienen razón. Por fin tienen algo de razón. ¿Y por qué lo sé? Pues porque, aunque yo no entienda mucho de economía, sé que la interventora, a la cual yo admiro muchísimo y siempre le estoy echando flores para ver si pudiera venir al Concello de Ourense, dice que resulta realista prever que un incremento del presupuesto de 5.375.000 euros en términos relativos, viene a ser un 5,11%, puede derivar en un incumplimiento de nuevo de la regla de gasto, de nuevo de la regla de gasto y de las medidas correctivas previstas en el PEF, el Plan Económico Financiero del 2025-2026. De nuevo. Así, a juicio de esta intervención general, resulta conveniente aplicar una mayor contención en el gasto previsto para el próximo ejercicio a los efectos de no comprometer la regla de gasto y cumplir estrictamente con las medidas correctivas previstas en el Plan Económico Financiero para el periodo 25-26. Aprobado por el Pleno de la Diputación en sesión ordinaria del julio de 2025. Teniendo en cuenta los fundamentos jurídicos expuestos, se informa desfavorablemente el proyecto de presupuestos de la Diputación Provincial de Ourense para el ejercicio 2026. Ustedes han hecho las cosas mal. ¿Que no tenían intención de hacerlas mal? Pues eso ya es cosa suya. Yo cuanto más los conozco... Bueno, luego va a haber una moción de tránsfugas. Ahí creo que va a ser más divertido hablar de ciertas cosas. También quiero comentarles que... nos vamos a abstener y nos vamos a abstener por responsabilidad, yo le llamo así, responsabilidad política. Sabemos que a veces es necesario sacrificar las ideas de uno por el beneficio de todos y nos vamos a abstener. Y también les comento que el señor Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense, se va a tener que ausentar por motivos laborales. En caso de que lo necesitemos, está a 5 minutos, lo llamamos y vuelve. Muchas gracias. Moitas gracias. Neste primeiro turno, Benega. Bueno, logo desta apasionada intervención por parte do voceiro de Democracia Ourensana para decirnos que ao final os orzamentos van sair adiante grazas á súa abstención, que a verdade é que bueno, eu teño que decir que, por exemplo, a min sí que me chamou o señor presidente, creo que incluso foi un domingo, para decirme si efectivamente tiñamos que negociar, e eu trasladei que íbamos presentar unha moción e que si había lugar, pues falaríamos ao respecto dela. No, estou de acordo, pero
pero efectivamente debe ser máis efectivo outra forma de facer. Eu tamén lles digo que para este chapabón que lle acaba de meter, igual era mellor, e trasladarei no ahora, falar sobre a nosa porque creo que era unha emenda que, bueno, vámoslo ver en números, non era especialmente desatinada, non? Con respecto aos orzamentos, que era do que se trataba hoxe, ainda que ás veces, eu decía outro día nunha comparecencia que tiñamos cos xornalistas que ás veces nesta provincia é complexo saber por onde van os tiros, non? Decíamos que os orzamentos da Diputación de Ourense para o 24 e 25 creemos que sí que nos fan entender que era posible incrementar esa aportación de cara aos concellos, que ao final é o objetivo máximo a colaboración desta Diputación cos concellos, ainda que reconhecemos que efectivamente temos mellorado nestes últimos anos. É algo que vai de base e así o reconhecemos. E creemos que efectivamente podemos pedir que para este ano 2026 isto aínda sexa bastante máis ambicioso e por iso facemos nesta moción que presentamos. O noso pronóstico respecto aos orzamentos de 2025 levounos a que en boa medida se cumpliran, non? En canto aos aportes que se podían facer desde a Diputación Provincial, sí que entendemos que hai en boa medida nestes orzamentos unha práctica continuista e, sobre todo, e xa así o manifestamos no ano 2025, entendemos que é fundamental cambiar as dinámicas de cara ás subvencións nominativas no tocante a entidades e asociacións. É verdade que se ten feito un avance importante no que supón concellos, pero en cantidad de entidades, asociacións, a verdade é que o esforzo ten sido prácticamente nulo. Non se teñen dotado unhas partidas orzamentarias con criterios obxectivos cara a entidades e asociacións e eu creo que aí hai un camiño moi fondo por andar e, bueno, era unha das propostas que traíamos, non? No que respecta aos orzamentos, entendemos que é patente que se pode facer ese cambio a prol dunha maior transparencia nesta institución e as bases de execución orzamentaria nada indican nese camiño, por eso desde este grupo provincial facemos unha emenda nese apartado, porque non é bon seguir cas rutinas que se veñen abastrando desde mandatos anteriores e anteriores. Entendemos que para poder trasladar esta proposta que nós traemos hoxe a este pleno é preciso axustar o capítulo 1 destes orzamentos e seguramente aí a vicepresidenta me dirá que queremos destrozar a Deputación Provincial e quitar todos aqueles elementos de cara ao persoal, pero creo que poderemos demostrar de que non é así. E tamén pedimos que se faga ese esforzo por ter esa RPT, que tamén vostede nos anunciaba, adaptada á realidade que permita compasar as necesidades desta institución ao cadro de traballadores e traballadoras, porque creo que vostedes tamén pensan que moitos do cadro de persoal que agora mesmo temos está obsoleto para as necesidades do día a día do século XXI desta institución. Por outra banda, tamén somos críticos ca reformabilidade do INORDE. Tentamos enmendala, correxila, con aportación de enmendas no seu momento de cara ao orzamento desa institución. Comentábame Rafa que polo menos éramos traballadores porque facíamos os deberes, pero ao final eso non foi posible e é verdade que aí incumplimos un mandato deste propio plenario porque o ano pasado se acordara aquí por maioría a disolución do INORDE e pasar todas as súas actividades e persoal ao propio estructura da Deputación Provincial que, desde o noso punto de vista, sería algo máis eficiente. Non traemos aquí unha proposta de demolición dos orzamentos, non, en absoluto. Entendemos que as propias estructura orzamentaria, a dificultade que ten esta provincia, a propia institución provincial de
ter uns orzamentos como deberían ser, e cando eso me refiro a que temos 92 concellos e temos menos orzamentos que outras provincias con moitos menos concellos e que ademais teñen uns concellos económicamente mellor dotados porque teñen moita máis poboación, pois fai que tampouco vayamos a poder aquí decir que se faría uns orzamentos tirando abaixo os que existen e tendo aquí unha utopía. Nos tratamos de trasladar uns orzamentos posibles e iso é o que lles vou a relatar a continuación a través da nosa emenda. A primeira modificación sería ese programa de plan único coa base de criterios obxectivos xa establecidos pola FEGAM e que así se recolle nas bases reguladoras do Plan de Cooperación de Obras e Servicios, que no noso caso proporíamos que se incrementara hasta os 23.410.000 euros nestes orzamentos, cunha asignación de 20.900.000 euros 910.000 euros no capítulo 4 e 7, en base a esas bases reguladoras do Plan de Cooperación Provincial e unha asignación a maiores de 2,5 millóns de euros no capítulo 7 destinados a aqueles concellos que en agosto de 2025 sufriron unha vaga de lumes que evidentemente creo que marcou o devir desta provincia neste ano 2025. E no obxectivo, certo, que creemos que se pode conseguir, e evidenciaría este dato, de ter ese plan único que acada os 25 millóns de euros ao final do mandato 23-27. Ao mesmo tempo, solicitamos tamén, porque entendemos que é un camiño lóxico á vista deses propios lumes que tuvemos este ano, a incorporación do GES ao Consorcio de Incendios. E para eso entendemos que sería necesario incrementar a partida orzamentaria en 200.000 euros para este fin, o cual permitiría que os GES estuveran incorporados na estructura do Consorcio Provincial de Emerxencias e ter un mellor funcionamento, un funcionamento coordinado, porque este ano pudemos observar que desgraciadamente eso non foi así. Tamén decimos, entendemos que os GES teñen unhas competencias, agora mesmo, que non son exactamente dos bombeiros, e así o fixemos trasladar a ese colectivo tamén. Pero sí é fundamental ter un mando unificado e que se poña en marcha ese modelo que quite esa responsabilidade aos concellos, porque despois sabemos que en moitos casos o funcionamento deses GES non é o funcionamento modélico que debe ter un grupo de emerxencias. E, aparte, os concellos suponlle un esforzo económico que non debería de ser tampouco así. Despois tamén traemos na nosa modificación un programa de dinamización e activación económica da provincia dotado con 2.721.000 euros que a través de convenios e concorrencia competitiva, insistimos na concorrencia competitiva, con entidades sindicais, empresariais, profesionais e formativas, poña en valor o potencial que atesoura a provincia de Ourense, que antes decía o voceiro de Democracia Ourensana que ten a consideración de ser unha provincia pobre. Eu creo que non, que é moi rica. O que pasa é que hai que sacarlle o partido que efectivamente pode ter. E, por último, nas modificacións estaría o programa de cooperación en entidades e asociacións na loita contra a violencia machista, un programa baseado tamén na concurrencia competitiva e convenios con entidades e dotado con 150.000 euros. De onde sairían estes fondos? Porque, claro, vostedes xa sei que me van decir se os orzamentos son axustados, a ver de onde sacamos fondos para facer o que vostedes din. Bueno, pois na partida de gastos de persoal, nos entendemos que se podría minorar en 2.318.000 euros, 13.000 en persoal eventual, en persoal funcionario 735.000, en persoal laboral 1.195.000, en incentivos ao vendemento de gratificacións 25.000, en cuotas sociais 350.000, ata totalizar eses 2.318.000 euros que teríamos de peto para as actuacións que dixemos a continuación. En arrendamentos e cánones 470.000 dentro do capítulo 2 e en material, suministros e outros 1.350.000 hasta totalizar 1.820.000 euros de peto no capítulo 2. Nas transferencias correntes é verdad que aquí o INORDE propoñemos a súa eliminación, 2.400.000, pero prácticamente esa partida sería incorporada en gastos, lóxicamente, dentro do orzamento da propia Diputación, o sea, sería un cambio de cromos, non estamos aquí dicindo que vamos a afavar ese 2.400.000. E no programa
cooperou, tamén decimos 11.415.000, pero en realidade sería para incorporalo dentro da nosa proposta orzamentaria. Non? Despois, xa en investimentos reais, teríamos menos 40.000 en mobiliario e en reposición e funcionamento 150.000 serían 190.000 euros, pero bueno, son partidas menores. E con todo ese peto, esa minoración, que en termos globais serían 18.671.000 euros, pero insisto, no que sería a realidade serían 4.860.000 euros, esa sería realmente a cantidade que dentro do Bloque Nacionalista Galego propomos na modificación que traemos a estes orzamentos, na emenda que traemos a estes orzamentos, aí quedaríannos, entón, para o Cooperou 13.100.000 por unha banda, o Cooperou de recuperación de zonas queimadas, eses 2.500.000, para o consorcio de incendios, para ese incremento da partida do GES, 200.000, para fomento do emprego, 2.721.000 e para a acción social, 150.000 euros. É dicir, que sobre un orzamento que, como vostede ben indicaba, seguramente despois se incrementará, ben seguro, pero un orzamento inicial proposto para o 2026 de 110.475.000 euros, o porcentaxe real de modificación que nós traemos son un 4,4%. Porque, volvo a insistir, efectivamente entendemos a dificultade de facer as contas e somos realistas co déficit de financiamento local que neste caso atinxe a propia Deputación de Ourense. Entendemos que esta modificación non vai a ser aceptada no momento en que Democracia Ourensana se abstén, pero, bueno, é a nosa proposta, entendemos que é unha proposta, xa digo, que non é unha utopía, que é algo realista, e agardamos a súa resposta. Nada máis. Moitas gracias nesta primeira intervención. Moitas gracias por a súa intervención. Ten a palabra o Partido Socialista. Sí. Bo día, presidente, bo día, compañeiros, todo o plenario. Bueno, eu, a verdade que, oindo a explicación que nos deu a vicepresidenta, hubo un momento en que hasta casi me daba, digamos, pena, porque o fío conductor de toda a explicación do orzamento parece ser que este orzamento é que non hai posibilidade de outro, é dicir, é que non podemos máis, é que temos que facer o único que podemos. Claro, usted falaba que ayer o goberno tuvo unha derrota. Non tuvo unha derrota. Non tuvo unha derrota, tuvémola todos. Tuvémola todos. É dicir, a derrota non é do goberno. A derrota é que ustedes ofrecen unha condenación de deuda de 4.500 millóns de euros, perdón, e o rechazan. É que a derrota é que ayer, perdón, ao poñerse o teito de gasto, a Comunidade Autónoma de Galicia perde 280 millóns de euros. A mí non me preocupa que a Comunidade Autónoma de Galicia que perda 280 millóns de euros. Preocúpame a repercusión que ten nos cidadanos ourensáns. Vostedes non. Vostedes só están pola derrota do goberno. Vostede o dixo claramente nas súas palabras, a derrota do goberno. Entón, non é a derrota do goberno. Xa quixera o goberno ter unha oposición útil que sirva para algo. Eu creo que en algún momento o Partido Popular de Madrid se tendrá que preguntar para que sirve, para que nos vale ter unha oposición desta maneira. Pero, bueno, vamos ao que vamos, que son os orzamentos da Deputación de Ourense. Si é verdad que suben un 5,11% os orzamentos da provincia de Ourense, pero se ven este un aumento cuantitativo, as contas que se presentan para a aprobación ou non, aprobación neste caso, non supoñen unha transformación cualitativa da xestión provincial, nin por suposto, responden a verdadeiras necesidades e emerxencias da nosa provincia. Non se contemplan medidas suficientes para a reconstrucción despois dos devastadores incendios de agosto de 2025, e que parece que non existiron para esta Deputación de Ourense. Manteñen un nivel de gasto en persoal e estrutura administrativa absolutamente desproporcionado. Son uns orzamentos que non están á altura das circunstancias que vive a provincia de Ourense. Un dos grandes déficits dos orzamentos que vemos nós, e quizás
o máis grave desde o punto de vista ético e político é a ausencia total de partidas específicas dedicadas á reconstrucción e recuperación esta vaga de lume, esta vaga tan devastadora de incendios do ano 2025. Durante aqueles días terribles, a Diputación de Ourense mantívose prácticamente invisible. Non se activaron plans de emerxencia específicos, non se movilizaron recursos propios, alén dos tasados previamente dispostos, non se coordinaron axudas aos concellos afectados. Mais alá das gesticulacións, non houbo anuncios de medidas nin compromisos firmes. A Diputación estuvo ausente cuanto máis se necesitaba. E agora, cando chega o momento de elaborar os orzamentos do ano 2026, que deberían ser, ante todo, uns orzamentos de reconstrucción, resulta que non hai ninguna partida específica dedicada a este fin. Repasamos liña por liña o documento oficial dos orzamentos e non atopamos ninguna referencia explícita á reconstrucción pós-incendios. As únicas partidas que poderían ter algunha relación indirecta son 250.000 euros para melloras en abastecemento de auga, nun convenio que asunta neste caso. Total, 250.000 euros de partidas xenéricas que xa estaban previstas antes dos incendios, e que, en calquer caso, non teñen que ver cunha resposta específica e articulada á catástrofe. A Diputación de Ourense ten a obriga institucional e moral de liderar a recuperación da provincia. Non pode deixar en mans exclusivas da Xunta de Galicia e do Goberno de España a reconstrucción dun territorio que é a responsabilidade directa da institución provincial. Os orzamentos de 2026 deberían contemplar como mínimo unha partida específica para a reactivación económica dos sectores productivos afectados e o apoio psicolóxico e social. O plan cooperou é o plan de financiamento dos concellos da provincia. Entrou en vigor despois de unha negociación co Partido Socialista no exercicio do 2024. Poñase así fin á anomalía que representaba Ourense, que era a única Diputación galega que non contaba con instrumento deste tipo. Establecíase un mecanismo objetivo, transparente e equitativo de financiamento aos nosos 91 concellos. No momento da súa aprobación, nas negociacións con o noso grupo, o presidente da Diputación adquiriu un compromiso público explícito. Ao final da legislatura, o plan cooperou incluiría ao menos o 22% do orzamento total da Diputación. De aquí quixera facer un pequeno hincapé. Por favor, vai a chegar o presidente. Cando nos negociamos os orzamentos do ano 2024, esa é a proposta que nós já habíamos feito chegar ao presidente do Partido Popular, onde se contemplaba unha subida lineal, pero que se buscaba un objetivo porcentual tamén. Os puntos de acordo están claros e xa anunciamos que para o ano 27 solicitamos que se empecen a confeccionar os orzamentos a partir do 22% para o plan Cooperou, que é o objetivo que nos marcamos a distintas forzas políticas ao inicio deste mandato. Cando se fala de que non habíamos comentado o tema do porcentaxe, o documento está aí, o documento que se entregou no seu momento. Nestes momentos, o plan Cooperou alcanza os 19 millóns de euros, o que supón un 17,2% do total, moi lonxe dos objetivos que nos tiñamos comprometido para este ano. É dicir, estamos a 4,8 puntos porcentuales, que supondrían 5,3 millóns de euros, de cumprir o compromiso adquirido e só queda un ano de mandato. Sobre o que comentaba usted, señora vicepresidenta, sobre os investimentos reais, pois a realidade é que están conseados. Os orzamentos do 2026 destinan 9,8 millóns de euros ao capítulo 6, investimentos reais, o que supón un 8,87% do orzamento total. Esta cifra é prácticamente idéntica ao do ano 2025. Incluso hai unha lixeira diminución de 82.036 euros. Unha provincia que necesita transformación urxente, que arrastra atrasos históricos en infraestructuras, que padece problemas gravísimos de conectividade, abastecemento de auga e saneamento, os investimentos directos da Diputación están conseados. Se analizamos a distribución destes 9,8 millóns de euros, a partida máis importante é a de vías provinciales, con 4,5 millóns de euros. Por certo, que na nosa, despois o comentaremos,
seguimos solicitando que se nos faga unha relación de actuacións que se van facer nas vías provinciais. Logo, hai 947.000 euros en informática e transparencia, dos cales 717.000 euros son para un proxecto de padrón online que está 100% subvencionado e que non é un investimento propio da Diputación. Vemos que nos orzamentos non hai ambición ninguna, non hai ninguna aposta transformadora, non hai proxectos estratégicos de gran alcance. Mentras vemos como noutras diputacións galegas están a liderar proxectos innovadores e captar fondos europeos para iniciativas de vanguarda e impulsar plans de modernización territorial. Non pode ser que a Diputación, cun orzamento de 110 millóns de euros, só dedique menos do 9% a investimento directo en infraestructuras e equipamentos. A provincia de Ourense enfronta desafíos estruturais gravísimos: despoboamento galopante, envellecemento acelerado, falta de oportunidades económicas, precariedade nos servicios básicos e unha crecente desigualdade territorial. Os orzamentos da Diputación non dedican recursos suficientes nin políticas efectivas para combater estas realidades. Con respecto ao sector primario, nos orzamentos de 2026 non aparece ninguna línea de axuda específica para este sector. Non hai partidas para o sector gandeiro, non hai partidas para o sector castiñeiro, non hai partidas para apoio a farmacias rurais, como se estes problemas non existisen ou non fosen competencia da Diputación. Non hai visión de provincia nin investimento productivo, pero sí mantense o gasto desproporcionado en persoal. Xa foi comentado por varios dos meus compañeiros, pero a Diputación de Ourense destina 42 millóns de euros en capítulo de personal, o que representa o 38,02% do orzamento total da institución. Supón un incremento de 2,3 millóns de euros con respecto ao 26. Isto sitúa a Diputación de Ourense 10 puntos percentuais por riba da seguinte Diputación galega en gasto relativo de persoal. O gasto en personal administrativo excede os gastos en servicios directos á cidadanía. Unha administración que consume máis recursos en manterse a sí mesma que en prestar servicios é unha administración ineficiente e sostible. Non se trata de despedir a ninguén, ni precarizar as condicións laborais de quen traballa na institución. Trátase de non cubrir prazas vacantes que non son estratégicas, de reestruturar servicios duplicados, de aumentar a eficiencia e productividade, de poñer o foco nas funcións que realmente seren valor para a cidadanía, unha reducción simplemente de 3 puntos percentuais no peso relativo do gasto de personal liberaría máis de 3,3 millóns de euros. No pleno ordinario da Diputación de Ourense do ano 2025, de 25 de novembro de 2024, unha moción do Partido Socialista que presentou aquí foi aprobada para todos os grupos políticos da corporación menos o Partido Popular. Foi a moción que presentamos para suprimir e integrar o INORDE na Diputación de Ourense. Había, polo tanto, un mandato claro e explícito do Pleno, suprimir o INORDE e integrar a súa misión e persoal no seo da Corporación Provincial, racionalizando así a estrutura administrativa e liberando recursos para políticas que realmente seren valor para a provincia. Sin embargo, o Goberno Provincial do Partido Popular decidiu ignorar completamente este acordo plenario. Non só non suprimiu o INORDE, senón que nos orzamentos de 2026 mantense intacta a dotación orzamentaria desta entidade. Unha entidade que non aporta nada do que promete, que non ten un impacto medible sobre o desenvolvemento económico na provincia, que non xera emprego neto, que non atrae investimentos, que non impulsa sectores productivos, pero que sí consume recursos que proveñen da nosa maioría de transferencias da propia Diputación. En plena vaga de lumes, o INORDE seguía cas súas actividades habituais, mesas locais do comercio, marchas cicloturistas, xornadas e encontros varios. O Partido Socialista presentou preguntas ao INORDE sobre que actividades levar a cabo para apoiar a recuperación económica das zonas afectadas e as respostas foron evasivas ou inexistentes. En outubro de 2025 anunciouse o Plan de Vivenda, o Plan Provincial de Vivenda, dotado con 500.000 euros, para fomentar o aluguer residencial en concellos de menos de 20.000 habitantes. Consideramos que é o momento de aumentar tamén esa cuantía. Consideramos que nestes orzamentos debe ir un aumento porcentual importante neste plan de vivenda. Pecho xa facendo ou explicitando as nosas propostas que entregamos ao presidente na comisión relativa a estes orzamentos.
Non nese momento fixemos unhas propostas, que foi aumentar o plan que operou de 19 a 21 millóns de euros este ano, para chegar ao 19,3% este ano e poder adquirir a condición de 22% de porcentaxe no ano que ven. Fixemos unha proposta de aumentar a partida para conservatorios de 40.000 a 50.000 euros o ano que ven. Fixemos unha aposta tamén por o plan de vivenda, consideramos esencial para o achego da vivenda no rural aos nosos mozos de fixar población no rural e ao mesmo tempo rehabilitar esas vivendas baleiras, de pasar de 500.000 a 1 millón de euros. Fixemos tamén relativo a que se nos facilite o antes posible o plan de estradas, a relación de estradas provinciales onde se vai actuar. E fixemos tamén hincapié relativo ao que xa manifestamos o ano pasado nos orzamentos do ano 2024, que é relativo a que se nos faga chegar o informe que solicitamos sobre o procedimento de transferencia ou integración do INORDE nesta Diputación de Ourense. De momento, máis nada, moitas gracias. Moitas gracias por súa intervención. Vamos co segundo turno de intervencións, empezando novamente por o equipo de goberno, neste caso por a vicepresidenta Marta Novoa. Gracias, presidente. Bueno, pois vou empezar polo final, por o señor Vila, para respostarlle o que argumentou. Eu nin dou pena, nin moito menos. Creo que me empecéi dicindo que eran uns orzamentos que ascendían un 5%, 110 millóns de euros, e para nada. Estamos moi orgullosos dos orzamentos e creo que o que se leva feito dende o ano 23 por incorporar o plan de obras, como vou a explicar, pois creo que non nos pode dar tristeza, sino toda a alegría e todo o orgullo, que parece que dá pena falando de vostede. Discúlpeme que yo diga sen acritude, pero bueno, a súa emenda vai a responder o presidente. O que sí me vexo na obriga de responderlle é que, bueno, estamos fartos de que o goberno do señor Sánchez nos faga trampas aos galegos. E o tema da débeda é unha trampa a todos os galegos. Os 4.100 millóns de euros que nos condona, señor Vila, sabe que non se poden utilizar, é unha operación financiera. Non se poden utilizar para financiamento nin nada de nada. Estamos fartos de que nos fagan unha trampa e que o seu xefe en Galicia siga facéndose eco desa trampa que non é real. E máis, os galegos van a pagar 600 millóns de euros máis porque vostedes lle condonan a débeda a quen incumple todos os límites como é Cataluña. E a partir de esa condenación da débeda, o que vai facer cada galego é pagar 225 euros cada galego máis que antes nos orzamentos. Sí, señor Vila, entón agardo que estudien as cousas e non nos sigan facer querendo meternos os dedos nos ollos porque os galegos somos máis listos que a todo eso, non nos creemos. E así se ve cando hai eleccións en Galicia o que lle ocurre ao Partido Socialista. E cando fala dos lumes e que ten vostede, bueno, de verdade, e discúlpeme, é que é un atrevemento falar dos lumes cando hai un goberno central que dixo nunha reunión que veu con todo o despliegue mediático o señor Sánchez Ocecopi anunciar medidas. Cal é unha das medidas que has aprobada? Dígame un euro que teña cualquier concello desta provincia dado polo goberno central, cando si o está facendo a Xunta de Galicia e o fixo esta deputación na modificación do mes de outubro. Xa están recibindo os cartos todos os que lle arderon unha vivenda, os concellos teñen acordado ca Xunta de Galicia convenios todos os concellos que sufriron incendios e vostedes calados inda por encima reclamando esta deputación que poña máis cartos. E bueno, vostede, perdoe, pero é o campeón de asignar competencias a esta casa, De verdade, está vostede sempre protestando con que temos máis competencias e todos os alcaldes o decimos que temos moitísimas competencias e cada vez que ten unha oportunidade lle asigna unha competencia nova a esta casa. Por favor, somos a deputación que menos orzamento ten de Galicia. Conte eso. Non me poña exemplos da deputación de Lugo Coruña. Pero que presupuesto ten a deputación de Coruña? Por favor. E nós, dende esta casa, se dan servizos a todos os concellos que non se fan ni da Deputación de Coruña, ni na Deputación de Lugo, ni na Deputación de Pontevedra, en ninguna das tres. Recollida de lixo a 60 concellos. Apoio nas brigadas, absolutamente, cas brigadas de reparación de vías e obras a todos os concellos. Cas brigadas de medio rural. Por favor. O tema social dende esta casa que pouco se fala. O apoio que se fai dende a área de benestar
a todos os concellos da nosa provincia. Por favor, deixe de introducirnos competencias, porque senón vamos a afogarnos os concellos e a propia Deputación. Eu a emenda ya vai responder o presidente e creo que todo o demais que dixo pois é moi fácil o tema de persoal e xa vou a contestar e aí enlazo coa resposta ao BNG. A verdade é que o continuismo é o dos partidos da oposición que sempre atacan a Deputación por mesmo. O discurso continuista do BNG é pois, sacar o tema de persoal e de gasto corrente, pero logo non se mira onde gobernan eles. Entón, aquí é moi fácil. Cando dicen de recortar en persoal, unha de dúas. Ou non queren que lle fagamos a subida que lle corresponde, que aprobou onte o Goberno Central, recortamos eso, que votemos xente á rúa, saben vostedes que o persoal funcionario laboral non se pode votar, verdad? Unha de dúas esa, ou que non ocupemos as prazas, que hai vacantes, que as prazas vacantes, como saben vostedes que a tasa de reposición única que hai agora mesmo é cando unha persona se xubila, si ven que tal, cada vez os partidos socialista e outros nos meten máis competencias, nos damos máis servicios aos distintos concellos e votamos a xente á rúa. Ahora, fenomenal, Nos externalizamos a basura, externalizamos outros servicios e baixa o capítulo de persoal en 20 millóns de euros. Fenomenal, uns campeóns. E a basura a xestiona cada concello. Eu lle deixo ese encima da mesa. Vostedes verán. Eu creo que non. Este grupo de goberno non está por eso. Adoptamos unha decisión de manter o servizo de recollida de lixo nos concellos, de manter as brigadas de obras que dan apoio ao medio rural, os concellos, os servizos sociais nos concellos, e ese é o noso compromiso, o compromiso do presidente, e eu creo que é un orzamento que reflexa e recolle todo eso. Que somos conscientes de que temos 110 millóns de euros, que non temos orzamento de ningunha outra deputación. Entón, cando falamos de lumes, señor Varela, vostedes, como sempre, moi mansiños en Madrid, mansiños, total, non protesta nadie, e aquí, na Deputación ou na Xunta de Galicia, veña a alporizarse, porque, oiga, onde están vostedes para reclamar que o Goberno Central actúe? Onde están? Eu non os vexo, sumamente caladiños se veñen aquí a esta Deputación que foi a primeira, oigan, a primeira en axudar, porque esta Deputación, co seu servicio de incendios, estuvo dende o primeiro día, coas súas máquinas, axudando nos concellos. Dende o primeiro día, e o seu presidente ali, dende o primeiro día. E despois, en cuanto tuvo a opción de meter unha modificación de crédito, eso sí, con risco, e despois lle contestarei ao señor Cachafeiro por o tema das reglas fiscais. Oye, arriesgámonos para meter esa modificación para poder axudar co que puidemos aos concellos que sufriron incendios. E xa se fixo. E a Xunta de Galicia o está a facer. Pero vostedes en Madrid, nada. A parte dende aquí, a un concello do BNG, se apoiou o vertedeiro da rúa. Quen saiu a axudar esta Deputación? Entón, eu non vexo que poñan de manifesto nada deso, senón que aínda por riba siguen insistindo. Miren, cando falan de investimentos, é o que lles decía eu na miña primeira intervención. O que non pode ser é querer todo. O que non pode ser é que sigamos prestando servizos como a recollida de basura, os medios rural, os servicios sociais e demais, fagamos un plan de cooperación como nunca, insisto, nunca se fixo aquí, un plan de cooperación de obras de 19 millóns de euros. 2023, 17 millóns de euros. 2024, 17 millóns. 2025, 18 millóns e 2026, 19 millóns. E se se aproban os orzamentos de 2027, como mínimo estaban previstos 20 millóns de euros. Total, 74 millóns de euros neste mandato, con obxectivos, con criterios totalmente acordados por todos, que se van a repartir entre todos os concellos da provincia. Nunca antes se fixo isto aquí. Non poden vostedes decir que é un orzamento continuista porque non é verdade. Non é verdade, porque isto nunca se fixo antes. E se está facendo. Entón, o que non podemos é querer todo. Si queremos o plan de obras, si queremos o cooperou para non podemos pedir máis inversións. Nos fixemos unhas inversións que de aquí a principio de ano nos permiten ir sacando reparacións das nosas vías, investir en medio ambiente en outros proxectos e ca modificación de abril, pois meteremos máis diñeiro. En cuanto á democracia orensana, agradezcolle a súa abstención e tamén decirlle, nos incumplimos a regla de gasto de 2024 porque hai unhas reglas fiscais e se incumpriron. Aprobamos un plan económico financiero que tiña unha serie de medidas que era non incorporar remanente. Incumplimos non incorporar remanente. Ahora sí, agardamos cumprir as reglas fiscais no ano 2025. Agardamos cumplilas. Veremos o que ocurre. Nos estamos con eses cálculos e estamos intentando axudar a todos e cumplir as reglas fiscais que, por outra banda, xa lle dixen, creo que non lo pon moi difícil o Goberno Central. Pero, bueno, nos estamos traballando para que así sexa. Eu me parece que falar dos Gs, señor Varela, me parece que ter, non sei, bueno, pois, oiga, vostedes están gobernando na Deputación de Lugo, co-gobernando, non? Nin en Coruña. Por que non o fan ali?
Xa hai un mando único que é Emerxencias de Galicia, xa o hai. Xa o hai. Os GES se crearon así. E máis, esta Deputación colaborou dándolles 40.000 euros como nunca, como ningunha outra Diputación o fai. Hombre, eu creo que si quere, entonces, disminuir o capítulo de personal, que eso basicamente é persoal, e me está dicindo que meta os GES aquí tamén, non sei, e que a min son incoherencias que na miña diminuta mentalidade, pois para non molestar a nadie, pois non me entran, porque se vostede está dicindo que disminuamos o capítulo de personal e me está dicindo que basicamente o persoal que son GES, que é capítulo de persoal, porque así nos pasa co CIS, entón, a verdade é que a min se me cae. Entón, eu creo, señor Varela, que os continuistas son vostedes, sabíamos que iban a votar que non. Vostede é moi prudente tamén na comisión, e casi deixou entrever que, bueno, que era unha vontade positiva. De feito, escoitei o seu vídeo que decía, acabou dicindo con vontade positiva, pero claro, seguro que chamou alguén, e claro, houve que cambiar. Na súa exposición é moi suave, pero bueno, logo que din, cando toman o micro da roda de prensa, pois, bueno, xa se ve quen está por detrás. Así que eu creo que nós non somos continuistas, son os orzamentos, bueno, dentro do que cabe, como lle dixen, sin saber en que escenario nos movemos de financiación fundamentalmente do Estado, aprobamos e arriscamos. E tratamos de axudar a quen máis o necesita, que creo que son os concellos, e que creo que eso nos une a todos, e sin deixar de dar ningún outro servizo, nin de deixar penalizada ningunha área que está dando servizos dende esta casa. Así que eu, na seguinte, pois rematarei contestándolle o que teñan que aclarar, bueno, cada un é libre de votar o que vote, pero, dende logo, creo que non son continuistas para nada. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, venga, seguimos co segundo turno de intervención, neste caso, Democracia Sana. Muchas gracias, señor presidente. Sí, yo también opino como Marta. No creo que sean continuistas, creo que van hacia atrás. Eso es lo triste. Yo recuerdo que en el anterior pleno de los presupuestos, vale, no nos gustaban, no eran los nuestros y tal, pero había cosas que eran mucho más positivas. Por ejemplo, mire, en inversiones reales duplicaron el presupuesto, era 9,8 millones. Y aunque no sea mucho, sí que al menos era el doble del anterior año. Sin embargo, en este año volvemos a tener la misma inversión real, al menos es lo que yo veo. Pero usted dice que están haciendo las cosas por el bien común, que me parece muy bien y todas esas cosas, pero la ley es la ley. Y yo a ustedes, a los del PP y a los del PSOE, siempre les he echado en cara que si la ley es la ley y no nos gusta a casi todos, que se cambie. Y si no se cambia, es que o somos gilipollas, o somos tontos, o no pintamos nada en la política. Pero yo, claro, a mí lo que más también me fastidia es que ustedes nos pongan a parir en el Concello de Ourense cuando nosotros no cumplimos con la regla de gasto y no tenemos un plan financiero sostenible. Porque yo todo lo que dije sobre su economía la dije con sus palabras. Entonces, échense la culpa a ustedes, insúltense a ustedes con sus propias palabras. Porque el problema, si nos vamos al meollo de la cuestión y a la legalidad vigente, lo dice aquí muy claro. Una prevaricación administrativa es un delito cometido por un funcionario o autoridad pública que dicta una resolución arbitraria en un asunto administrativo a sabiendas de que es injusto o ilegal. Ustedes sabrán, a mí me la refanfinfla. Pero vámonos al meollo de la cuestión. Uy, cuántas cosas apunto y luego no me acuerdo de nada. Bien, por ejemplo, me gustó muchísimo en la enmienda a la totalidad que trajo el bloque. ¿Es de la totalidad? Sí, es de la totalidad. Vosotros, es que no os gusta nada. A ver, algo de razón sí que tiene, se niega a la totalidad. Es más fácil, todo, vale, bien. Pero hay una cosa que sí que me gusta y les pongo un ejemplo. Miren, la incorporación 2G al consorcio de incendios y piden 200.000 euros. Mire, hace poco tuvimos un pleno que me dolió mucho porque era sobre los incendios cuando todavía la provincia de Ourense estaba ardiendo. Usted, dejad que se acaben los incendios y luego debatimos, porque el problema es el olvido. Ya solté aquí mi rollo paranoico de olvidamos las cosas muy fácilmente y claro, como ahora parece que no están ardiendo las cosas, pues ya esperaremos al próximo verano. Bien, pues eso, ellos solo piden 200.000 euros. Yo le digo de dónde hay que sacar, porque es verdad, el dinero no da para todo. Pero miren, nos gastamos 250.000 euros en el OUF. ¿A alguien le importa el OUF? Los del OUF han ido a pagar un incendio. ¿Sirve para la ciudad y la provincia de Ourense algo el OUF?
Hay 41 festivales de cine en Ourense, en España. Les importamos un pimiento. ¿Para qué tienen estas tonterías? Porque yo, a lo que voy aquí, y he defendido desde que llegué a esta diputación, de la cual no tenía ni idea, salvo que era una diputación clientelista y que se hacía única y exclusivamente para ganar votos para el PP, pues lo único que vine aquí a decir lo mismo que en el Concello. ¿Cuáles son las competencias que tenemos que hacer nosotros? Hombre, son competencias aburridas. No hacemos un festival de cine donde viene Pigilandia y vamos allí y la gente se viste. Yo ya saben que no voy, que esas cosas yo no me gustan nada. Pero mire, las diputaciones sirven para administrar intereses de los municipios de una provincia, especialmente de los de menor población. Menor población, no específicamente solo los de menos de 20.000 habitantes, ¿vale? Esos tienen preferencia, pero todos, e incluso el nuestro. Y esto va por otra enmienda que traigo. Sus funciones incluyen coordinación, asistencia, cooperación jurídica, económica, técnica de los ayuntamientos, la gestión, bueno, y el mantenimiento de las carreteras, ¿vale? Hay muchísimas cosas que hace esta diputación que no valen para nada. Pero, y yo me pongo aquí, una de las cosas más importantes son las carreteras, al menos creo yo, para el desarrollo de una provincia. Bien, entonces, ¿qué hago? Pues me voy a comparar, que es lo único que sé hacer en esta vida, comparar. Por cierto, les recomiendo que no utilicen demasiado la inteligencia artificial, porque yo utilizo a las 4 y cada una me da datos falsos. Entonces hay que tener muchísimo cuidado con la inteligencia. A mí me da más trabajo la inteligencia artificial de la que me quita. Cago en la puta inteligencia artificial, perdonad esto. Pero es que es verdad, utilizo a las 4 y cada uno me da un dato de tal. Al final tienes que irte a información más legal. Bien, Diputación de Ourense. En estos presupuestos vamos a invertir en carreteras 4,5 millones de euros para el mantenimiento de 1.800 kilómetros de carreteras provinciales. O una de dos. O las tenemos de maravilla, esto es una maravilla, o estamos invirtiendo muy poco. ¿Y por qué lo sé? Porque comparé. Diputación de Pontevedra, 239 millones de euros, pero gastan 38 millones de euros en el mantenimiento de carreteras. Diputación de Lugo, 135 millones. Esta es la que más se parece a nosotros, 135 millones. 27 millones de euros. Diputación de Coruña, 256 millones y gastan 31 millones de euros. Pero fíjense, solo tienen 2.100 kilómetros, prácticamente los mismos que tenemos nosotros. No sé, vuelvo a decir lo mismo. Yo no me he recorrido este año toda la provincia. ¿Qué lo hubiera hecho si ustedes nos hubieran hecho caso en una moción que hemos traído aquí, la de apoyar a los pequeños bares de los pueblos? Pero ya veo que aquí traer mociones no vale absolutamente para nada. Esa es mi filosofía. Si se hay que ir, se va, pero ir para nada, porque vosotros os curráis con lo que te dije, Bernardo, curráis la leche, os lo miráis todo. ¿Pero para qué? Si no sirve para nada. Si no nos hacen caso. Entonces, si no nos hacen caso y somos mayoría, como dijo Ana Méndez, la portavoz del PP, en el Concello de Ourense, contamos y a partir de ahora los presupuestos los diseñamos nosotros. Porque en el fondo somos un poco gilipondios. Y, haciendo el gilipondio, está demostrando Luis Menor que es el más listo de todos nosotros. ¿Qué más tenía por aquí para decir? Lo que tenemos que hacer y lo que tiene que hacer la Diputación en sus presupuestos es gastárselo en sus competencias propias. Es verdad que es muy difícil hacer un cambio radical en una Diputación que lleva cientos de años. Bueno, 40 y pico años con la familia de Baltar y lleva una dinámica y una inercia determinada. Pero, señor Luis Menor, y esto solo es una recomendación con cariño, no se puede hacer las dos cosas al mismo tiempo. Cámbielo lentamente, pero usted no va a poder llevarse bien con todos. Entonces tiene que tomar una decisión. Y a veces hay que tener lo que tiene Coren. Pero aquí parece que lo que tiene Coren falta mucho. Venga, gracias. Moitas gracias. Vénega. Bueno, todos temos as nosas contradicións nesta vida, ben seguro, pero claro, vostedes acaban de decir que imos para atrás nos orzamentos, pero abstémonos. Entón, esa é unha contradición bastante potente, señor Cachafeiro. Pero, intentando vos postar... Bueno, primeiro unha cuestión. No que decía vostede, nos, a parte da moción de emenda á totalidade, que ao final é unha emenda á totalidade, xa digo, do 4%, o sea, unha emenda
Non creo que... Por eso decía que tiñamos un espírito bastante positivo, que me recrimina a vocera do Partido Popular, pero se só che enmendan uns orzamentos no 4%, tampouco parece que sexas así especialmente destructivo con eses orzamentos, penso eu, pero ao mellor estou tabucado. Bueno, o que sí que pedíamos é unha emenda específica de disolución do INORDE, efectivamente, que eso era algo que se acordara xa aquí previamente, e non sei se será aprobada polo resto dos grupos, entendo que non. E despois tamén facemos unha emenda de engádega ás bases de execución, bueno, o señor Cachafeiro tamén xa fixo antes unha excusatio non petita, como era esa, non me acordo. Se manifesta, vale, como a sabe, que era ter dereito á percepción da dieta por existencia a estes órganos colexiados a persoa membro de calquera deles ten que estar presente o 70% do tempo de total duración e 90% das votacións do mesmo órgano colexiado. Era unha emenda á execución, a base de execución número 57 e outra a número 79, que, en todo caso, para a execución do orzamento a anualidade de 2026, o límite das axudas nominativas concedidas tanto no capítulo 4, como no 7, non excederán o 8% do total de orzamentos para estes capítulos para entidades privadas, incluídas as posibles modificacións de crédito e incorporación de remanentes, que era un pouco na vía que camiñábamos antes. E despois xa vou a resposta que me deu a vocera do Partido Popular, no tocante a se queremos despedir xente, se queremos, bueno, non sei. A ver, como somos tan continuistas nós, vostedes, ao final xa vimos preparados, menos mal. Entón, fíxense vostedes, no capítulo de persoal, en eventual, a nosa reducción é de 13.000 euros. O ano pasado, o nivel de execución no 2024 consolidado foi o 95%, 47.000 euros, é dicir, que ainda nos queda aí un marxe importante. Fíxese, no persoal funcionario foron o que nos falamos de reducir son 735.000 euros. O ano pasado o nivel de execución foi do 86%, 1.525.000, o sea que ainda quedaría marxe para a mitade. Fíxese, no persoal laboral, o 84%, nos propoñemos de traer 1.195.000 e quedaron sin executar 2.703.000. En incentivos e gratificacións había unha dotación de 398.000, a original eran 423.000 e nos só detraemos 25.000. É dicir, que ainda quedaría tamén partida orzamentaria de sobre. Nas cotas sociais nos detraemos 350.000 e quedaban 469.000 entre a partida inicial e a finalmente executada. Co cual, non se preocupe, queda marxe para a subida do 5%, e ademais, fíxese vostede que creo que no Concello de Ourense, se non me rectifica Rafa, permitir ao Partido Popular que se aprobaran os orzamentos. Non foi así? Sí, creo que sí. Pois había un informe moi interesante, chamounos moito a atención, que di, esta decisión a de detraer fondos da partida orzamentaria para persoal respecto dos anteriores orzamentos plantexados, esta decisión fundamentase tanto en consideracións de tipo legal, ao non estimarse necesario dotar a totalidade dos postos vacantes conforme a interpretación consolidada ao respecto polo Tribunal Superior de Justicia de Galiza en unhas sentencias, como de oportunidade, posto que a dotación da totalidade dos postos vacantes entraría en colisión cos principios de racionalidade, economía e eficiencia, debido a que existen postos vacantes formalmente creados na RPT que non obstante non van ser provistos na presente exercicio nin tampouco previsiblemente a medio prazo. E despois engade, tendo en conta o anterior, a dotación específica e individualizada de todos e cada un dos postos de traballo vacantes conduciría a absurda situación de inmobilizar un elevado volume de recursos económicos, neste caso da Diputación, no outro caso municipais, destinándoos a un fin imposible de execución material, o financiamento de postos de traballo que imposible provisión, ou cuxa execución se considera improcedente o financiamento de postos cuxa provisión non é necesaria ou que, como se indicou, contradí os principios de racionalidade, economía e eficiencia, impedindo destinar estes recursos económicos a outras finalidades de intereses públicos.
supoño que si valía no Concello, valderá para a Diputación. E xa digo, aquí era onde efectivamente tocábamos máis as partidas orzamentarias. E despois hai outra partida orzamentaria que a verdade é que ao mellor non queda ben políticamente decirlo, pero son eses 400.000 euros que temos e que aí é a outra partida gorda que sacamos tamén en familias e institucións sin ánimo de lucro, que o que se consigna para o plan Benvida para os recén nados. Eu sei que o mellor, bueno, pois a todo mundo lle gusta que lle den algo por ter un fillo, pero hai un informe moi interesante do Consello de Contas que nos di que en realidade ese financiamento dese plan da Diputación sirve para movilización económica, pero en ningún caso sirve para favorecer a natalidade, que se supón que é o obxectivo dese plan, non? Co cual, xa digo que, ao final, as partidas, basicamente, que nos detraíamos son esas e semella que non habería ningún problema en facelo, co cual, prométolle que non me tuveron que decir nada, o sea, nós creo que somos suficientemente positivos no propio orzamento, porque se vostedes non teñen, capacidade para negociar eses 4.860.000 euros, que era os que en realidad movíamos, pois, oiga, eu que sei, non nos bote a culpa a nós. O mellor, sí que lle podo decir que na miña organización o que me decían era que había que modificar máis, non? Eso, ao mellor, sí. Pero isto que modificamos, entendo que é algo absolutamente posible de negociar se o tiveran vostedes a ben. Non o teñen, están no seu dereito de propoñer. E, claro, a ver, aí hai cousas que nos descoñecíamos, por exemplo, as propostas do Partido Socialista, en cual en algunhas podemos estar a favor, en outras en contra, non sei por que non se materializaron a través dunha moción como a que presentamos nós, non? Porque unha emenda, efectivamente, porque ao final parece que así poderíamos todos valorar as propostas dunhos e dos outros. Vostede decía unha cousa antes que saben que vostedes que nós estamos de acordo en non cargar de máis competencia esta Diputación, o sea, compartimos ese sentir, non? Pero o problema é que a Xunta acaba de empaquetarnos as de patrimonio. Bueno, a ver, dixo o señor conselleiro que eles tiñan ali, non me acordo cantas eran, 20.000 ou máis, unha barbaridade de informes sin sair de patrimonio e que entonces que eso que iba a ser moito máis áxil porque yo pasaba os concellos. Digo, bueno, eso terá que vir acompañado de algún tipo de acompañamento económico, non? Porque, ao final, se non, vamos a resolver un problema a nosa Xunta, estupendo, e moitos dos concellos desta provincia non sei de onde van sacar arqueólogos e arquitectos para resolver esas ideas. Vale, pero, a ver, arqueoloxía vale, pero as outras arquitecto vai vir vía nosa. E despois, nada, iniciativas de lumes, nos botaba de cara o Estado. Miren, nós temos feito unha chea de propostas no Congreso e no Senado, cousa distinta que nos salgan nos medios de comunicación. Non hai problema ningún, faremos as chegar para que vostede quede tranquila e vexa que o bloque, efectivamente, en Madrid sí que fai propostas a prol da provincia de Ourense en canto a temas como os lumes que tanto, efectivamente, incidiron na nosa provincia. E, por último, Plan Cooperou. É verdade e xa o recoñecimos que había un cambio. O que pasa é que vimos dunha anomalía absoluta. No resto das provincias xa había ese Plan Cooperou. Lóxicamente, o que aspiramos é que sexa máis ambicioso ese plan de cara a poder colaborar cos concellos e, sobre todo, colaborar cunha planificación no tempo que lles permita determinar que obras, que proxectos estratégicos queren acometer. Acabouse o tempo, deixámoslo aí. Moitas gracias. Moitas gracias. É unha interpretación flexible do tempo, sabe que temos aquí, pero tamén ustedes non abusan, a verdade é esa. Moitas gracias. PSOE. Sí, gracias, presidente. Bueno, decía a señora vicepresidenta que faríamos trampa, o sea, que o goberno do Estado que fai trampa. Claro, eu estou pensando cando
cando eu tiña a miña hipoteca, ahora, gracias a Dios, xa acabei a hipoteca. A mí se me ven ao banco e dice, mira, te condono la deuda, pero al momento, pero al momento. Te digo sinceramente, pero al momento. Como dicen os novos, pero ya. Ya. Ustedes, non sei como fan as contas, non. Ustedes non. E cando me fala da postura ayer de simplemente aprobar o teito de gasto donde a Comunidade Autónoma de Galicia lle supondría 280 millóns de euros, pois nada, pois se queda, no, isto non, vamos derrotar o goberno. E os galegos todos, os orensanos incluídos, pois nada. Pois tamén nos quedamos tan anchos. Despois, regla de gasto e todo o gasto. Ustedes, o que fan sistemáticamente é unha estrategia discursiva que sempre se atribuyen os desméritos aos demais. Neste caso, todavía máis, é dicir, a atribución de todos os éxitos para o goberno provincial, mentre se culpabiliza sistemáticamente o goberno de España e todas as limitacións e carencias. Cualquier cousa que haga ti, Pedro Sánchez, goberno de España, sin problema ningún. Esta narrativa de impotencia e vitimización institucional é tan bella como falsa, tamén lle digo eu, A Diputación de Ourense ten unha amplia marxe de maniobra e autonomía para tomar decisións propias, pero, bueno, neste caso o Partido Popular prefiere presentarse como vítima de circunstancias cando convén, mentre se atribuye todos os méritos cando hai logros e mesmo se veñen de outros fondos alleos. Mira, poñe 3-4 exemplos, mire. O incremento salarial de persoal se presenta como algo pendente do goberno central, o 4% previsto. Sí. É dicir, culpan o goberno de España por ter que pagar os salarios acordados legalmente na negociación cos forzas co sindicato, neste caso. É unha obrigación derivada da negociación colectiva, por suposto. Despois, a subida importante de transferencia ao goberno aberto, 3,3 millóns de euros. Preséntase como logro propio, pero o propio documento oficial recoñece que provén de fondos europeos. É dicir, son fondos europeos, sin os fondos europeos non habería este investimento de transparencia. As mellores en abastecemento de agua, 250.000 euros. Especificase como convenio que a Xunta, é dicir, que paga a Xunta. Si é verdad que tema é do Partido Popular e outra administración, pero son recursos propios da Xunta de Galicia. O proxecto Padrón Online, 717.000 euros. Detallense tamén cando se especifica que o 100% é subvencionado. É dicir, tampouco son recursos alleos á propia Diputación. A realidade como é. É dicir, a Diputación de Ourense ten autonomía plena e amplia marxe de maniobra para tomar decisións propias que transformarían radicalmente a provincia. Cando falábamos de continuistas os orzamentos, usted dígame que medidas hai diferentes ao ano pasado máis que actualizar actualizar partidas. Dígame que hai con respecto, que novedades hai con respecto ao do ano pasado. Pódese reaccionar o gasto personal que consome o 38% do orzamento, só falamos antes, e aforrar 3-4 millóns de euros. Pero dicen non facelo, bueno, para manter a estrutura que teñen. Poden eliminar partidas nominativas a dedo e garantir transparencia absoluta no gasto, pero deciden non facelo. Poden acelerar, isto só falamos do plan Cooperou, que se está a proposta encima da mesa. Poden tamén crear partidas específicas para a construción tras os incendios de agosto, pero deciden non facelo como se a catástrofe non existira. Mire, aquí vou dicir unha cousa. Os ganadeiros, os agricultores, xa están cobrando a axuda do Estado. Xa están cobrando a axuda do Estado. E os castañeiros tamén. Están cobrando a axuda do Estado. E os concellos afectados xa está tamén por parte do goberno do Estado. Bueno, pero está. Entonces, ustedes díganme, eu dicía na miña primeira intervención que ustedes se despreocuparon, deixan todo na Xunta e en el Estado. O tema da vaga de lumes, todo, Xunta e Estado. E o Estado fixo os seus deberes, a Xunta están por ver se fan os seus deberes, como podemos ver en intervencións que teñen que facer, sobre todo no Oriente Orensano e outros concellos. E mire, todas estas decisións que lle falaba antes, que dependen exclusivamente do goberno provincial e non do goberno de España. E non requiren cambio legislativo, nin autorizacións estatais, nin están condicionadas por limitacións legais, impostas de Madrid. Son opcións políticas puras. Son eleccións de prioridades, son apostas estratégicas. E o Partido Popular de aquí de Ourense decide consciente e habilidadamente non tomar ninguna destas decisións transformadoras. O sector primario non ten o apoio desta Diputación de Ourense. Se realmente non hai marxe de maniobra e, además, están atadas polas circunstancias ou polas posicións de Madrid, como é posible que haxa 3,8
3,2 millóns de euros por Ainorde que o Pleno acordou suprimir. Hai marxa de maniobra, hai autonomía, hai capacidade de decisión, hai recursos de sobra. O que non hai é vontade política de transformar o modelo. Vou a rematar. Usted me dice que será o señor presidente o que explicite se acepta, digamos, a nosa proposta ou non. E, bueno, decidiremos o noso voto en base ao que nos diga entonces o señor presidente. Moitas gracias. Moitas gracias. Último turno de peche para... Vamos co turno de peche. Sí, está. Gracias, presidente. A ver, señor Vila, o máis suave que se pode dicir hoxe o Goberno Central é que está facendo trampas. Eu creo que hoxe vostedes, bueno, un pouco complicado ser do Partido Socialista co que estamos vivindo todos. A verdade é que teñen o récord de facer cousas ou de que pasen cousas neste país que nunca pasaron nos 50 anos de democracia. Imposible que pase nada máis, pero miren, vostedes para conseguir a aprobación do teito de gasto terían que negociar cos seus compañeiros de investidura. E a realidade é que ayer os seus compañeiros de investidura no Congreso tamén lle votaron que non. Votoulle que non o Partido Popular, pero tamén lle votaron que non os seus compañeiros de investidura, por eso non saiu. Entón, cando un está en minoría, ten que negociar. E o problema é que eles poñen o foco no Partido Popular, pero que non. Non, o Partido Popular non quere negociar co señor Sánchez. O Partido Popular quere que o señor Sánchez convoque eleccións e se vaya para a súa casa, que é o que ten que facer, señor Vila. E os fondos europeos son de Pedro Sánchez. Cando vostede se atribúe aquí no orzamento, fago unha pregunta a todo o público. Os fondos europeos son de Pedro Sánchez? Os fondos europeos non son de Pedro Sánchez. Verdade que non? Entonces, bueno, eu creo que atribuirse aos fondos europeos, pois non é que o Partido Socialista se atribúe aos fondos europeos. Nos presentámonos a unhas convocatorias de fondos europeos e gañanse os proxectos e entonces, como esta deputación pois é unha deputación con xente preparada, con técnicos preparados, a pesares do que algúns de vostedes dicen, pois conseguimos fondos europeos importantes para todos os concellos, que moitos deles van para os concellos. Mire, xa lle respostará ao presidente como vostede dixo a súa emenda. E, señor Varela, vamos a ver. Eu vou a poñer un exemplo. Vostedes son continuistas e acaba de dicilo aquí co chegou. O ano pasado dixeron isto mesmo. O seu asesor Puga, que lle estaba facendo comentarios sobre o chegou e outras cousas seguramente tamén, son o mismo que dixeron o ano pasado. É que é continuista absolutamente a súa emenda, as súas emendas, as bases de execución, as mesmas, allá adianto que vamos a votar que non, e son as mesmas. Entón, os continuistas son vostedes. E se queremos falar de personal, eu poñolle un exemplo. Vamos a elegir un concello. E vamos a elegir un concello do BNG, e vamos a elegir un concello do BNG. Do BNG, Allariz. Un concello exemplar. Os datos que hai publicados do orzamento de 2025 me din que vostedes en gasto de persoal en Allariz teñen un 38%. Esta diputación ten un 36% ten Allariz en gasto de persoal e en gasto corrente un 32%, o sea, Allariz ten un 36%, esta deputación un 38%, pero que en gasto corrente vostedes teñen un 32% e nos un 25%. Si sumamos as dúas cousas, están vostedes por riba en gastos de persoal e gasto corrente que esta deputación. É un concello exemplar. Que fan vostedes, entón, para ter tanto capítulo de persoal en Allariz e que prestan servicios co seu persoal, verdad? Non teñen externalizado. Pois o mesmo ocurre aquí. E enlazo xa coa Deputación de Pontevedra. A Deputación de Pontevedra ten ese orzamento de investimento das vías provinciais porque o ten externalizado. Esta casa, por exemplo, entre outras, que xa digo, o recollida de lixo, a reposición, as reparacións de vías, o facemos coas nosas brigadas, non o temos externalizado, externalizamos proxectos de investimento de algunhas vías, pero a maior parte, moita parte, se fai co noso persoal. E por eso nos diferencia no capítulo de persoal. E eu puxenlle un exemplo cun concello que creo que non terá nada que decir. E sumado, os dous capítulos están por riba do que esta casa. Así que eu creo que eleccións, cero. E vostede estaba suave, pero vostede lle din, é imposible que vostede vote a favor ou se absteña nun orzamento, que nunca o fixeron. Vostedes votaron en contra do plan Cooperou, que non é un plan Varela. Olvídese desa idea do plan Varela. Nunca existiu. Vostedes votaron en contra sempre do plan Cooperou. E van a votar en contra de que o seu concello reciba 340.000 euros da Mezquita, da Rúa, da Teixeira, de Berea, de Vilar de Barrio, todos máis dun 1,5 millón de euros que vostedes, os seus propios concellos, lle van a votar hoxe que non. Que non.
señor Varela. Así que olvídese do plan Varela, nunca existiu. E o plan cooperou deste presidente, deste grupo de goberno, que se porá en marcha gracias aos votos do Grupo Popular e as abstencións dos demais grupos cos que negociou este presidente. E para ter maiorías, cando un está en minoría, hai que negociar. E esa labor a fixo o noso presidente e van a sair aprobados daqui por negociar. Por negociar. E creo que hai que estar orgullosos. O que non se pode pedir é cousas imposibles, como fai o BNG normalmente. E vostedes falan aquí de empresas. Hombre, por favor, fálame de tecido empresarial. Esta Deputación leva apoiado o tecido empresarial dende sempre. Non é cousa de agora. E se fan convenios con asociacións, e polo menos non collemos a pancarta en canto se quere montar unha empresa aquí. Vostedes acollen rapidamente, decir que se vai abrir unha planta de tal, xa están ca pancarta. Entón, vostedes queren máis empresas se non deixan que se instalen as empresas aquí. E para falar do Inorde, eu creo que é outra trampa. O Inorde, se o queremos traspasar a esta Deputación, non lle podemos recortar o orzamento. E o Inorde sí que fai un apoio importante. O sector agroforestal, o turístico, se consiguen un montón de fondos europeos no Inorde. E de verdade, que vostedes é, para min, moi denigrante que, ademais, moitos dos seus concellos son beneficiarios das axudas do Inorde. E, por tanto, eu creo que falar así do Inorde, e ademais é facer unha trampa, insisto outra vez, porque vamos a traspasar a Deputación e seguirá costando mesmo. Así que a mí me parece que, de verdade, xa can pesados con eses temas, creo que ninguén o cree, e eu agradezo, como digo, o voto de abstención a quen adeou e o Partido Socialista o de irá, non sei o que vai a facer, para que estes orzamentos que representan unha axuda total aos concellos e que manteñen os servizos desta Deputación, vayan mellorar a vida de todos os ourensáns no ano 2026. E a vontade deste grupo, deste presidente, é que siga sendo así e que sigan medrando ano a ano, eso sí, sempre con prudencia. Así que nada máis pola miña parte, moitísimas gracias. Moitas gracias a todos os que interveñeron en defensa de cada unha das posicións e no turno de peche da presidencia, pues unhas cuantas cousas ante a previsible aprobación destes orzamentos. En primeiro lugar, o principio general de negociación que sempre ten esta presidencia e este equipo de goberno. Efectivamente, eso quedou explicitado, con DO falamos de negociación e como se negocia en varios lugares, evidentemente, nós tamén permitimos a aprobación do orzamento de Ourense, que, por certo, ainda máis grande coa da Diputación, coa negociación. Entonces negociamos ali e negociamos aquí e, lóxicamente, desa negociación tamén co seu presidente de partido, ou de que a verdade é que foi sinxela no sentido de que il pediu unha cousa que honra, non? Eu que quero é que lle din a todos os concellos. E cumprímolo, evidentemente, porque é o que di o plan cooperou. E o cumplimos. E, por lo tanto, creo que de aí a abstención perfectamente. Está xustificada de que a negociación política, que eu sempre digo, hai que ter cando un está en minoría. Isto é extensible a todas as administracións. É como, cando está en minoría, un ten que falar e ten que admitir cousas que, ao mellor, non son estrictamente do seu programa, pero hai que chegar a acordos porque é mellor ter orzamentos que non nos ter. E, aunque non sean inteiramente os teus, porque tiñas que admitir cousas que ao mellor tú farías de outra maneira, no balance global é mellor. Por lo tanto, eu quero dar as gracias neste caso a Diego por a súa abstención e por a súa predisposición á negociación. Quero dar as gracias ao Partido Socialista, porque igual que chamei ao Bloque, chamei aos demais. Eu chamei a todos, como fago sempre. Non quitei. Sabía que a chamada ao Bloque non iba a ser efectiva, pero chameino. Chamei ao Partido Socialista e o Partido Socialista efectivamente explicitou dunha maneira moi clara cales eran o que acaba de decir o seu portavoz, cales eran as peticións. Eu creo que son peticións razonables. E se explicou, efectivamente, falamos de aumentar en 2 millóns o que operou vía modificación, porque agora non o podemos facer aquí, xa que nos descontrola, pero non hai ningún problema en aumentar 2 millóns, porque nos estamos repartindo con criterios obxectivos nas modificacións, con criterios de población, estamos repartindo moito máis que a 2 millóns. E seguiremoslo repartindo. Por lo tanto, non hai ningún problema en que eses criterios obxectivos, efectivamente,
pois sirvan para levar unha emenda específica e acceder a eses, e chegar a eses 2 millóns. Falamos do plan de vivenda no que todo o mundo estamos de acordo. Nós tamén defendemos ese plan de vivenda, foi unha idea súa, pero estamos de acordo, e, por lo tanto, estamos de acordo en aumentar ese plan de vivenda como se solicitaba, efectivamente, porque a verdade é que a resposta a esta convocatoria ten sido importante por parte dos concellos e, por lo tanto, pois sí que é unha acción estratégica que hai que levar a cabo. E falamos do aumento dos conservatorios, puxémolo e xa o introducimos nos 2 anos anteriores e efectivamente incluso o ano pasado xa modificamos tamén nas emendas na modificación e por tanto se deu. Así que e respecto do famoso INORDE, bueno, a ver, deixémonos de facer trampas co INORDE. Poderemos estar de acordo, non podemos estar de acordo co INORDE, que sea un organismo autónomo, que se integre nunha área, que funcione, pero, a ver, o aforro que ustedes no que están fundamentando, non, isto é estás en minoría, vamos a disolver o INORDE. É así. Porque non hai un dato obxectivo e algún informe temos e a quen negociou con nós, yo pasamos, de que o aforro é cando menos mínimo. Por non dicir que se faz unha área con todas as garantías, incluso a diferencia pode ser positiva. O sea, pode ser positiva a favor de metelo na área. Se faz unha área co seu xefe de área, co seu xefe de servicio e demais, e con todos os funcionarios, porque entendemos el personal laboral que non vamos a botar a nadie á rúa, entre outras cousas, porque legalmente non podemos facer, pois entonces as variacións son francamente mínimas. Por lo tanto, eso é unha cuestión máis política que outra cousa. E, señor Bernardo, negociar non é presentar emendas á totalidade. Se usted tuvera vontade de negociar, chamaríame e dicíame, mira, a mí se me cambias isto, igual que a fixo o PSOE, ou que me pediu dunha maneira máis relaxa democracia, podémoslo haber falado. E ao mellor se era aumentar 2 millóns como me estaban pedindo, como pediu o PSOE, 2 millóns que puderamos deferir a modificación, podemos haber falado. Pero ustedes non falaron nada, ustedes dedicáronse a presentar emendas, a totalidade, dar rodas de prensa e facer vídeos. Eso é o que se dedicaron, a negociar nada, cero. E hai que ser realistas. Se sabe que isto non impide seguir falando en calquera outra cousa, nin todo ao contrario, porque eu reconozco que igual que a súa religión lle impide aprobar os presupostos. Tamén reconozco que son persoas que as que se pode falar e que as que temos que chegar a acordo, espero que chegando a acordo. Bueno, dito isto, e centrándome en 3 ou 4 cousas dos orzamentos. En primeiro lugar, eu quero felicitar a esta casa, quero felicitar tamén, neste caso, a vicepresidenta que liderou a parte política, xunto co resto do equipo, que fixeron aportacións, porque creo que fixemos os orzamentos que podíamos facer. Realmente, que podíamos facer. Que efectivamente nos gustaría ter máis cousas, sí, pero son moi complicados. Creo que non vou a repetir, porque a teima do capítulo 1 e do capítulo 2 creo que está máis que superada, creo que está máis que xustificada, e creo que incluso hai comparativas que, en definitiva, poñen en evidencia que iso é un discurso e non é unha realidade. Si queremos servicios, si queremos personal, queremos facer dunha maneira clara, pois teremos que facelo a través de ese capítulo 1 e dese capítulo 2, diso que podemos facer directamente. Algúnha, insisto, cuestión. Plan cooperou. Eu dixen, e me atreví a traer aquí, que creo que non, que obviamente, por o que se acaba de decir, os orzamentos salen para adiante, pero eu dixen que o plan cooperou era unha vamos a ver, unha idea ou, desde logo, un compromiso desta presidencia. Eu son alcalde. E o grupo que me acompañan somos alcaldes. E nós queremos este plan, negociámoslo efectivamente, e eu lle agradecerei sempre ao PSOE, sempre que fora posible, porque eu sei, igual que todas as organizacións temos varias sensibilidades, varias. E eu sei que hai xente no PSOE que lle gustaría ao mellor votar en contra de todo o que propón o PP. Igual que eu teño xente que ao mellor lle gustaría que non se fixera o plan cooperou, tamén o teño claro. Pero tamén teño claro, efectivamente, que o plan cooperou é o que hai que facer. En primeiro lugar, porque é o que corresponde. Porque o teñen todas as diputacións. E
E porque eu, xa digo, se me permiten falar a título de alcalde, é o que queremos todos os alcaldes. Saber o que temos e ter libertad para poder gastalo. Esa é a esencia do Plan Cooperou. E, por lo tanto, creo que a estamos cumplindo dunha maneira clara. E por eso eu trouxen estes orzamentos e fixemos estes orzamentos aquí incrementando o que decíamos. Tal como se falou, 1 millón cada ano. Falamos de porcentaxes, sí, pero eses porcentaxes creo que quedan sobradamente cumplidos porque cada ano fixemos modificacións con criterios obxectivos. Podémoslo facer este ano agora estes 2 millóns co Plan Cooperou. Pero fixemos con criterios obxectivos que eran de población e sempre repartimos bastante máis dos 2 millóns e, por tanto, cumplimos enteiramente. Eu simplemente fago un recordatorio moi sencillo. Porque a quen lle molesta o Plan Cooperou? Non lle pode molestar a nadie. Porque todos os concellos levamos máis diñeiro, porque se pasou dun plan de obras e servicios de 7 millóns a un Cooperou que neste ano van 19 millóns, comprometemos 2 millóns máis na modificación, que van a ser moitos máis. Por lo tanto, eu invito a calquera concello, e todos lo saben, todos lo sabemos, que todos os concellos, todos, levamos moitísimo máis diñeiro porque este Plan Cooperou, esta aposta inequívoca por o municipalismo que fai esta Diputación, é que chega a porcentaxes moi superiores, aos doutras diputacións que teñen moitos máis recursos e en términos absolutos son superiores, pero que en términos relativos non o son. Así que orgulloso do Plan Cooperou e vamos a seguir tirando por o Plan Cooperou todo o que faga falta, efectivamente, porque sabemos que é así, que é de xusticia e que é o que queren a maior parte da xente, e é o que merece, porque todo o mundo ten os mesmos dereitos en calquera punto da poboación. Iso non quere decir, evidentemente, que tampouco nos convirtamos simplemente nun Plan Cooperou. Hai marxen para programas, para proxectos e demais estratégicos, e iso faise fundamentalmente, por desgracia, non ter capacidade financiera neste primeiro momento, vaise a facer na modificación que espero que sea pactada e que chegue, por suposto, que chegará a todos os concellos e, por suposto, trataremos de atender aquelas prioridades que pidan. Algúnha cuestión máis sin ánimo de monopolizar o debate. O do Orgés, vamos a ver, a mí pareceme, bueno, eu diría que unha ocurrencia, dixo xa a vicepresidenta, pero por qué? Mire, eu só digo unha cousa. A Diputación que máis diñeiro aporta Orgés é a Diputación de Ourense. Ustedes piden unha modificación de 200.000 euros. Mire, o ano pasado nos demos de 450.000 euros na modificación Orgés. E non hai ningún problema en seguir dando eses 450.000 euros se nos poñemos de acordo na modificación deste ano. Por lo tanto, hasta ustedes tampouco fan unha proposta ambiciosa. Vale? Pero é que non sei os estamos dando. Están nos dicindo 200.000 euros, non sei exactamente para qué. Nos demoslle 450.000 o ano pasado para que o gastaran naquelas necesidades que consideraran. Vale? Que consideraran. Porque somos conscientes de que os GES, efectivamente, pois teñen necesidades e, sobre todo, os concellos pequenos non dan chegado. Por certo, eu sinto-me orgulloso da Diputación de Ourense, mesmo cando era director, era a Diputación que máis colaborou. O mapa de emerxencias de Galicia está pechado en maior medida, moito máis pechado, na provincia de Ourense, gracias á colaboración da Diputación en todos os tempos, que en ningún outra provincia. Que en ningún outra provincia, porque a Diputación de Coruña, a Diputación de Pontevedra, xa non vou dicir a de Lugo, que ten máis presuposto, pero bueno, ten un pouco máis, pero as outras que nos doblan casi en presuposto, nunca apostaron por os GES, nunca. E así non admitiron nin a creación de novos GES, cousa que foi admitida sempre por aquí. Por lo tanto, leccións en materia de emerxencias, creo que poucas esta Diputación, poucas. En canto aos incendios, señor portavoz do PSOE, mire, a Diputación fixo o que pudo. É máis do que pudo. Durante os incendios, desde logo, na banga de incendios, estuvemos a pé de cañón. Todo o tempo, durante todo o tempo a pé de cañón. Ca xente, non viñemos a facernos unha foto un día nun Falcon. Estuvemos a pé de cañón, desde o presidente da Xunta, o presidente da Diputación e os membros que hai aquí. Fixemos o que pudemos cas cantidades que temos. Nos fixemos un reparto dese diñeiro que non nos deixaron, que pudera haber sido moito máis, pero que gracias ás reglas fiscais do seu goberno non nos deixaron, e temos 18 millóns de euros en caixa porque non nos lo deixan gastar con débeda cero. E non me cansarei de dicilo. Con 6 millóns, priorizamos os concellos
incendios. Aí os ten. E con criterio obxectivo, extensión queimada. E se deu a todos que en función da extensión queimada dos datos oficiales que nos deron, efectivamente fixemos ese reparto. E fixemos o máximo que lle demos. É unha pena que en lugar de 100.000 euros, como lle demos a moitos concellos, lle puderamos haber dado 200.000 ou 250.000. Se nos houberan deixado gastar 18 millóns que había. Pero como non lo deixaron gastar, fixemos o que pudemos. Vale? E, por lo tanto, creo que fixemos. Estamos con eles, estamos axudándos, e estamos, e agora, co plan cooperou, entre outras cuestións, estamos voltando a dar diñeiro que poden invertir tamén aí. E me consta que a Xunta de Galicia está chegando a todos os ámbitos da súa competencia. Nós facemos o que podemos e non hai ningún problema. Podémoslo negociar, podémoslo mirar. Se hai algunha necesidade específica na modificación que temos que empezar a traballar xa como unha administración seria que poidamos facer na modificación, podemos establecer algunha cousa que falte sin ningún xénero de dudas. Por lo tanto, eso que creo que tamén debe quedar perfectamente claro. Do INORDE xa falei, menos falacias e máis realidades. Vale, eu entendo que é un triunfo político o que se disuelva o INORDE. Non que se disuelva o INORDE, que se integre, porque é unha falacia, que se integre, co cual o gasto é o menos importante, é máis o trofeo político. Democracia orensana. Bueno, eu teño que discrepar de algunhas cousas. O concepto de cultura que teñen ustedes é só o seu. Sí, ustedes só é festa. É un concepto de cultura. Hai conceptos de cultura diferentes, porque nós manteñemos diversas actividades que, desde logo, mesmo na capital, fundamentalmente, de non haber feito esta Diputación, ahora mesmo sería un auténtico páramo ou deserto cultural. Se nós non temos aberto o teatro principal, efectivamente non sei que espectáculos e que actividades de carácter cultural, dunha cultura tan lícita como calquera outra, se levarían a cabo. Se non tuviéramos aberto Marcos Valcárcel, dudo moito que esta ciudad pudera disfrutar de toda a actividade cultural que se leva a cabo no Marcos Valcárcel. E, por suposto, que estamos encantados de axudarlle a artistas e que estamos en que necesidade de asociacións de carácter cultural, igual que asociacións de carácter deportiva, porque vostede fala únicamente da cidade, pero que se nós non lle damos axudas a asociacións de veciños e non lle damos axudas a clubes deportivos e non lle damos axudas a asociacións culturales, non sei que iba a pasar na provincia. Os concellos non teñen capacidade para, como non teñen 115 millóns de euros de orzamento como teñen vostedes. E nos con 110 chegamos a toda a provincia. E, por lo tanto, mantemos a cultura, mantemos o deporte, mantemos os servicios sociais. Creo que non hai máis que ver como nos invertimos na propia capital, axudamos a moitas entidades que teñen a sede na súa capital precisamente a ter as súas sedes, a ter os seus gastos de funcionamento. Claro que facemos moitas cousas. Claro que facemos moitas cousas. Por lo tanto, eu remato xa. Eu remato dicindo que me alegro de aprobar estes orzamentos, que creo que son os orzamentos que se poden facer, que creo que son os orzamentos que apostan fundamentalmente por o municipalismo, que poñen as bases por a prestación de servicios, por un modelo de prestación de servicios, efectivamente, de xestión directa en asuntos que outras diputacións, que a min a trampa que facían antes, non é que a Diputación de Lugo invirte 30 millóns, claro, e nos invertimos 10, claro, pero a Diputación de Lugo non ten brigadas que traballen todo o ano nas estradas como temos nós. Nin a Diputación de Pontevedra, nin a Diputación de Lugo, de Coruña. Non ten, e cando lle falas cos presidentes, dille, pero tú tes brigadas deso. E cando lle falas de que lle recollemos o lixo a 2 de cada 3 concellos, pero tú como faz eso? Claro, se facemos este tipo de cousas, evidentemente, e agora, por exemplo, o lixo non termina repercutindo absolutamente nada en ningún concello, porque se hai algún déficit ao sumo de Diputación, pois eso é importante e eso merma outras opcións. Por lo tanto, estamos moi contentos destes orzamentos. Creo que son uns orzamentos municipalistas, uns orzamentos realistas, uns orzamentos que, en definitiva, son os que son posibles. E eu emplazos a que haxa determinadas cousas que non colleron no orzamento, además dos compromisos adquiridos,
por suposto, ademais dos compromisos adquiridos, que irán en orzamentos, por suposto, na modificación. Eu emplazos a que nos marquemos unha folla de ruta entre todos a mellor posible, efectivamente, para atender outras necesidades que non poden estar recollidas nos orzamentos, pero que sí poden estar collidas ca capacidade financiera que ten esta Diputación e que esperemos que teña liberdade na modificación que se faga. E aí nos encontraremos para resolver os grandes problemas que ten esta provincia. Remato, a Diputación non é un problema para nadie. Para nadie. A Diputación trata de ser unha solución para todo o mundo que veña buscando, que veña cun problema. Cando ven aquí, intentamos darlle unha solución, non que salga con ningún problema. E estes orzamentos van nesa liña. Sí. Simplemente un minuto para explicitar o noso sentido de voto e fazer dos tipos, simplemente moi breve, unha aclaración. É dicir, estamos a falar de que esta modificación de 2 millóns vai ir nunha modificación específica a parte da modificación que vamos ter ordinariamente no mes de abril. Estamos a falar de que solicitamos tamén que o documento que se nos trasladou sobre que habíamos pedido sobre Inorde que se traslade tamén aos demais grupos sobre como sería a solución de Inorde, e aí sí que pediríamos, porque é un documento técnico sobre que, digamos, a estrutura, pero sí solicitaríamos, se é posible, que se acompañase dun informe elaborado por a propia Deputación, os servicios jurídicos ou intervención sobre o cronograma e como sería, digamos, esa propia integración do Inorde sobre na Diputación de Ourense. E, por último, tamén pediríamos que, bueno, como se nos explicitou que neste momento non está elaborado, que no momento que se elabore o plan de estradas, que se nos faga participar os grupos nas estradas que se van a actuar este ano. O noso voto con estas consideracións vai ser a abstención. Moitas gracias. Sí, xa falamos, efectivamente, o tema do informe se vai a pasar, que é un informe elaborado por a Xerencia de Costos e de Estrutura. Podemos pedir, efectivamente, un calendario, unha hipótese de calendario, evidentemente, ou unha hipótese de pasos a seguir. E no plan o resto está aceptado, e no de plan de estrada, no momento que técnicamente se din, pois pasaremos a todos os grupos. Moitas gracias por esa abstención. Bueno, pues listo esto, vamos a proceder a votación. ¿Votos a favor? Para aprobación. Bueno, vamos a ver. Primeiro, vamos a emenda, a primeiro que temos que votar é a emenda da totalidade do BNG. Votos a favor? Votos en contra? Entendo que os demais son abstención. Bueno, queda desestimada. Emenda do BNG as bases de ejecución, non? Sí. Sí, perdón, sí, a base de ejecución. Venga, votos a favor? Votos en contra? E abstencións. Os demais. Ben. Emenda a supresión do Inorde. Votos a favor? Votos en contra? E entendo que abstención. Moi ben. E agora se vai o presuposto. Vale. Votamos o presuposto. Votos a favor? Votos en contra? Bernardo. Por todo o lío que fixeches. Vale, votos en contra e os demais entendo que abstención de DO e de PSOE. Quedan aprobados os orzamentos. Moitas gracias. Vamos co punto 6, que é a aprobación das bases reguladoras do Programa Especial de Cooperación de Obras promovidas polo Concello de Ourense. Onde vai esta xente? Sí, Patricia. Gracias, presidente. Bueno, vaime permitir que comente algo antes que non ten nada que ver co punto, pero creo que necesito decir, se non revento. Rafa, esta Rafa non, sí. Mira que te aprecio, pero é que estás constantemente en moitos puntos atacando a prensa. Eu, que son xornalista e ahora mesmo non estou en activo, non podo entender que sempre estedes co mismo.
porque que a prensa fai un servicio público esencial, que é o de informar. E a min tamén a veces me publican cousas que non me conveñen, porque a mellor a oposición di algo que a mí non me pode interesar, pero que é a súa función. E os xornais e os medios de comunicación, as radios e as televisións, viven da publicidade. Pero sempre foi así, non é da hora. Entón, non estamos facendo nada malo por ter convenios ou facturas ou demais con medios de comunicación. Creo que facemos o que temos que facer, que dar cobertura a un servicio que é necesario. E tiño que dicilo porque me toca e me doe que sempre se ataque, neste caso, a prensa. Bo tema, neste caso. O Programa Especial de Cooperación moviliza, neste caso, alrededor de 34,7 millóns de euros en obras municipais promovidas polo Concello de Ourense. E a achega da Diputación, neste caso, é de 139.500 euros, unha porcentaxe pois moi pequena dentro deste investimento total. Pero esta achega sí que é fundamental dende un punto de vista técnico e administrativo, porque ao estar cofinanciadas por outra administración poden ampliarse prazos, poden cambiar a anualidade orzamentaria, gañase flexibilidade e, sobre todo, garántese a execución destas obras. É dicir, a súa importancia non está tanto na contía, senón pois nas facilidades non que lle dan, neste caso, ao Concello de Ourense para poder levar a cabo estas obras que redundan, lóxicamente, no benestar da veciñanza. Sobre as garantías do control, eu creo que aquí están perfectamente establecidas. As bases do programa xa regulan con claridade quen debe aprobar as modificacións das obras. O texto literal é o seguinte, apartado 3º da tramitación do programa, punto número 2. As modificacións relativas ás obras municipais que teñan que tramitarse a instancias do Concello de Ourense logo da aprobación definitiva do programa, tales como modificacións dos orzamentos, das obras que afecten exclusivamente as achegas municipais, cambios na denominación das obras, incorporación e baixas de obras do plan, serán autorizadas pola Xunta de Goberno, neste caso, sempre que non impliquen un incremento do financiamento global do programa por parte da Diputación. No caso de que supoña un incremento da achega provincial, a competencia será do Pleno da Diputación. É dicir, se non se aumenta a achega provincial, aproba a Xunta do Goberno e da Diputación, e se aumenta ou se cambia a achega provincial, deberá ir a pleno. Por tanto, o control político e económico xa existe, está establecido con claridade, non hai discrecionalidade neste caso posible, e, por tanto, a emenda do BNG non engade, neste caso, transparencia nin garantías. Por eso, imos a rexeitar a emenda do BNG, porque pretende obrigar a que cada cambio nas actuacións aprobadas sexa autorizado polo Pleno Municipal, e ese control xa existe precisamente a través da Xunta de Goberno provincial ou do Pleno desta Diputación. E isto pois tamén ralentizaría a execución das obras, introducindo trámites innecesarios e, por tanto, tamén vai en contra do espírito do programa, que é facilitar máis ben e non complicar a xestión. Por tanto, nada aporta, nin máis rigor, nin máis transparencia, e xa o programa garante que ningunha modificación se poida facer fora dos procedementos administrativos establecidos. De momento, nada máis e gracias. Moitas gracias. Vamos co democracia. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, antes de nada me gustaría contestarle a la señora Patricia, a la cual yo aprecio mucho, ella lo sabe. Pero yo para nada, no estoy en contra de la prensa, todo lo contrario, sí, siempre me ha gustado. Sí, uno de mis grandes sueños es haber sido periodista, de estos que viajan por el mundo, van a guerras y escriben tal. Yo lo que estoy, en cierta forma, en contra, y por eso estoy tan decepcionado. A veces parece incluso que agresivo, pero para nada. Estoy en contra de cómo está dirigiéndose la prensa. Y no os hablo de la local, hablo de la nacional, incluso de la internacional, porque las democracias necesitan una prensa libre. Alguien que al menos pueda, que tú más o menos puedas confiar y que te dé los datos reales, pero eso está desapareciendo porque, bueno, la tecnología, los medios de comunicación están cambiando mucho y ya no se compran periódicos. Entonces, no se compran periódicos, los periódicos para mantenerse necesitan muchísimo dinero, la publicidad no alcanza, entonces vienen el dinero público y paga. Y cuando el dinero público paga, el que está en el poder manda. Y eso se nota aquí, se nota en cualquier sitio. Se nota con el país, se nota con el mundo y se nota aquí. Yo ya dije, llevamos no sé cuántos años en este mandato en la Diputación, aún no he visto una crítica a vuestro gobierno. Hombre, algo malo habréis hecho alguna vez, aunque sea solo un poquito. Y yo ya puse ejemplos. Nosotros estamos cumpliendo a rajatabla con las leyes económicas. Vosotros os las saltáis todas. Pero bueno, da igual. En ese sentido, no. Y además, no me lo deberías de haber dicho a mí. Se lo tenías que haber dicho a tu compañero de partido, Miguel Tellado, porque yo tengo
tengo el vídeo en donde pone a parir a Televisión Española con toda la razón del mundo, con toda la razón del mundo, porque Televisión Española es un ente que se tira millones y millones y ya vemos para lo que sirve, cada vez las televisiones se ven menos, pero también estoy en contra de la TVG, porque la TVG no está cumpliendo con su función, que sería la que promocionar el gallego. Cada vez también se ve menos y cuesta 140 millones de euros. Es más dinero del que se invierte en el SAF. Entonces, estoy hasta las narices de la Xunta de Galicia, estoy hasta las narices de un montón de cosas, pero eso no impide que intente hacer las cosas que me tocan lo mejor posible. Y esto viene a cuento de que ahora vamos a aprobar una serie de obras muy, para mí, esenciales, muy importantes. Estamos haciendo muchísimas obras porque, desgraciadamente, la ciudad de Ourense las necesita, estaba muy paralizada. Y con respecto al Linorde, quiero decirle a Bernardo que estuvimos el otro día en la estación esta de Cantoñá, ¿no? Cantoñá, en Paderne. Y me encantó porque venían todos con el trabajillo allí, con la tarea bien hecha. Y le digo, pero traéis enmiendas al Linorde. Y dice, sí, porque esto, tal. Y le digo yo, pero vamos a ver, ya se aprobó aquí una moción para que se cerrara el Linorde, para que desapareciera y se fundiese con la Diputación. El chiringuito del Linorde se fundiese. Pero ya veis que las mociones no sirven para nada. Eso, lo siento, pero me tenéis que dar un poquito la razón. Entonces no sirven para nada. Y entonces nos estaban allí explicando, bueno, es que el Linorde funciona muy bien porque tiene mucho dinamismo, es muy rápido, es no sé qué. Oye, si no es por una cuestión solamente de ahorrar dinero, yo no sé cuánto dinero se ahorra porque no he hecho los cálculos, pero si funciona tan bien el Linorde, fue lo que dije allí. Oiga, empecemos a separar cultura, empecemos a separar urbanismo, separémoslas todas y en vez de tener un solo organismo, tenemos 45. Si funciona tan bien. Es un chiringuito, todo el mundo lo sabe. Y por mucho que ustedes nos lo suelten, no nos lo vamos a creer. En las demás diputaciones han ido desapareciendo y nosotros tenemos un chiringuito en el Concello de Ourense y esos dos señores, los del bloque, los que no quieren el chiringuito en la diputación, quieren el chiringuito en el Concello solamente para jorobarnos. En fin, a mí me encanta la política. Yo siempre digo, me encanta la política porque saca de mí lo peor que llevo dentro. Esto es un cachondeo y hay que tomárselo un poco con humor. Con respecto a este punto, vamos a votar que sí. Ya sería el colmo. Yo dije, ostras, podemos votar en contra solamente por llevar la contraria. Pero vuestra enmienda. A ver, el otro día salía una noticia en un medio de comunicación, que no me quiero meter con los medios de comunicación, por Dios, que decía que la Diputación va a cofinanciar, algo así, va a cofinanciar una piscina en Barrocás, va a cofinanciar. No es que no ponía ni con el Concello ni nada, prácticamente parecía que la iba a hacer la Diputación. Mira, sabes que esto se hace por motivos técnicos. La Diputación pone 5.000 euros, nosotros ponemos 1.005.000. Como comprenderás, esta enmienda para mí no tiene ningún sentido. ¿Y qué más iba a decir? Nada. A mí sus presupuestos no me gustan nada. Se gastan millones en Manzaneda, a una empresa Mesa, ya ves, pero es lo que hay. Y eso es lo que a mí me da pena es que vosotros, señor Puga, y eso va por usted, siempre te hago así, 4, 10. 4, 10, ¿qué quiere decir? Si ustedes fueran más o menos, iba a decir normales, si ustedes fueran más lógicos, más prácticos, más inteligentes, perdonen que utilice esa palabra, pues ahora todas estas cosas no estarían pasando y ustedes y el PSOE estarían haciendo unos presupuestos que les gustarían a ustedes. Pero ellos están gobernando. ¿Y qué podemos hacer? ¿Paralizarlos? ¿Para que toda la provincia de Ourense quede jodida? No. Y eso es lo que estamos haciendo nosotros. Yo, personalmente, sacrificándome por el bien. Gracias. Muy bien. Bloque. A ver, Rafa, tú non te escoitas. Tú falas, pero non te escoitas. Porque o que acabas de decir en estos non se foron 6 minutos ou así, foi dun desparrame. Bueno, que o repites moitas veces, non? Entón, obviando as cousas, en fin, máis alá do terreo persoal, a reflexión política desto que acabas de comentar, empezando polo do Inorde. Nós, efectivamente, tal e como dixo o meu compañeiro, fixemos emendas ao Inorde para intentar de cambiar en base a propoñer un modelo diferente. Fomos os únicos que o fixemos, igual que fixemos aquí, unhas emendas porque temos un modelo diferente, propoñemos un orzamento diferente porque queríamos contrapoñer un modelo. No caso concreto do Inorde, cando tú te refires
É que é alucinante o que tú dís, non? Que non sirven para nada as mocións, pero se acabas de absterte. Solo con que votaras a favor e estuvera o que te salí detrás a veces, pois xa o Inorde desaparecía. Por iso digo que tú non te escoitas do que dixeche, non? Bueno, eu xa gastei un minuto total, no, tamén chegará. Seguinte cuestión. A ver, tratando este tema, que é moi importante, efectivamente, son 20 obras para 35 millóns prácticamente de investimento no Concello de Ourense. A min vouche dicir unha cousa. Pareceme unha falta de respeto que o señor alcalde non se quede a falar deste punto, Pareceme unha auténtica falta de respeto. E non me vale o argumento que tú deche ao principio de que tiña cuestións que facer, porque entón o que parece clarísimo é que o señor alcalde só é diputado provincial única e exclusivamente para cobrar os casi 20.000 euros ao ano que cobra, Única e exclusivamente, porque é unha falta de respeto a todos os veciños e veciñas de Ourense que non este nun debate sobre unhas obras que se van a facer, 20 obras que se van a facer no Concello de Ourense e que van a mobilizar, se foran adiante, 35 millóns de euros. É unha auténtica vergoña. Ben, agora xa para ir ao asunto, e antes de explicar o contido da nosa emenda, quería intentar ter algunhas aclaracións ao respecto deste convenio, non, entre a Deputación e o Concello, para ver se me aclaro, porque a verdade é que me costou un pouco. Entón, de todas estas preguntas, a primeira delas é, hasta onde eu entendo, esta proposta foi feita por escrito que dirixe o Concello a primeiros do mes de outubro, non sei se foi o día 7 ou o día 10, non? Foi cando a Diputación tivo coñecemento desta proposta do Concello de Ourense, que supoño, Rafa, que estarías enterado, porque tú antes dixeche que non houbera negociacións entre Democracia Ourensana e o Partido Popular para os orzamentos, pero aquí acaban de decir claramente, se foron directamente co alcalde, claro. Entendo. Bueno, digo eu que isto formaría parte tamén desa negociación. No, pero se aquí acaban de decir que o pactaran con vos, non? No, bueno, despois, xa mo dixestes outro día, pero ainda teño entendedeiras. Bueno, volvendo ao asunto. O escrito do Concello foi a 1 de outubro, ben. A aplicación contra a que van esta cantidade de 139.500 euros é do capítulo 7 e está dotada na modificación de crédito do mes de abril, non? Claro, eu cando fun a mirar a modificación de crédito que nós aprobáramos, fíxate, Rafa, fíxate que curioso, para isto, aquela modificación de crédito o Bloque votou a favor e Democracia Ourensana abstívose. Daste conta? Así que non somos sempre os de non. Bueno, pois en esa modificación de crédito había, e por iso eu pensaba que iba contra esta cantidade de 150.000 euros que puña cooperación provincial a concellos. Era unha cantidade suficiente, estaba dotada orzamentariamente. Pois non, a miña sorpresa é que vai contra, tamén en capítulo 7, contra outro apartado que é medio rural a concellos subvencións de 1.550.000 euros. Que non ten nada que ver con isto. Digo eu que sería moito máis lógico e había cantidade suficiente que fora contra estos 150.000 euros que estaban aquí dotados. Porque se nos vamos a iso e vamos ás bases, entón, de execución de subvencións que temos aprobadas, o que di claramente nos principios xerais da aprobación do Plan Estratégico de Subvencións da Diputación Provincial de Ourense po período 24-27, di que asistencia e cooperación aos entes, unha dos principios xerais, asistencia e cooperación aos entes locais da provincia, configurando a acción provincial para dar resposta a situacións e necesidades concretas de cada concello da nosa provincia de menos de 20.000 habitantes. Se é así, non entendo por que vai contra esta partida orzamentaria que di subvencións a concellos cando, se é unha subvención, estamos dicindo que as cartos da Diputación teñen que ir prioritariamente a... No, aquí non dice prioritariamente nin tan sequera, pero bueno... Non dice nin eso, acabo de lercho. Bueno, en todo caso, era por aclararme, porque despois ven a seguinte modificación que vai contra a do mes pasado, a que si aprobamos, na que sí que xa figuran os 140.000 euros. Verdad? E van, porque se retoca, tamén teremos que aprobar esa modificación, non? A posteriori da modificación de crédito, non? E retocan e van contra aí. Eu, a verdade é que non entendí moi ben como partimos da modificación de crédito do mes de abril para acabar concluindo na do mes pasado. Non o entendí moi ben. Seguinte pregunta que me fago. A portavoz do Goberno, do Partido Popular, dice que, efectivamente, tal como nos interpretábamos, o obxectivo é cofinanciar, porque en realidade non son grandes cantidades as que aporta a Diputación, é cofinanciar. E, por tanto, que eso permita flexibilidade a hora de execución destas obras. Por tanto,
moi ben, eu iso entendémonos porque esa maniobra xa se ten feito en outras ocasións, vale? Pero entón a miña pregunta é, se a imensa maioría destas obras, destas 20 obras, teñen fondos Next Generation, xa veñen cofinanciadas, por que ten que cofinanciar tamén a Diputación? No. Eu pregunto aquí, realmente, se ese é o motivo, xa está cofinanciado, xa ten cofinanciación de fondos europeos, xa se pode dotar para o ano que ven, porque teñamos en conta que os Next Generation, e iso, vai a conto de todas estas obras e dos demais, en principio, hasta onde teño entendido, salvo que haxa cambios, teñen que estar executadas a mediados do ano que ven, en xuño do ano que ven, a ver que capacidade de execución destas obras vai haber, non? Que eu poño en dúbida. Seguinte dúbida que teño. Si o prazo que permite este convenio, tal e como di a propia redacción, incluso pode chegar ao 30 do 11 de 2027, os créditos que xenera a Diputación non van chegar a 2027. Acabanse no 26. Non sei eu que motivo ten ese prazo. En todo caso, eu que agora quero expoñer é a explicación da nosa emenda, que ten unha lógica, ou polo menos ten a nosa lógica. E explico. Porque por cartos non é. Para o Concello, digo, porque o 0,04%. Pero claro, ese 0,04% son 139.400 euros ou 500 euros da Deputación Provincial, pero é o 0,04%. A explicación é, en estas 20 obras, nesta relación de 20 obras, que nos parece ben, que moitas delas xa tiveron incluso apoio no propio Concello do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, unhas están en execución, outras están en contratación, pero que outras non teñen nin proxecto nin se sabe nada delas. Hai de todo. É un tuto revoluto. Vale? O gallá, fixo que diga, o gallá se acaben facendo todas, cousa que eu poño moi en dúbida. Ben, e por que facemos esta emenda na que pedimos que realmente se suprima o dos cambios da denominación das obras e incorporacións de baixas de obras no plan e se engada que non se admitirán cambios na finalidade das actuacións obxectos do presente programa de cooperación? Pois por unha cousa moi simple. Pode estirarme un minutiño máis e xa remato. Pois porque na aprobación que o Partido Popular lle permitiu nos orzamentos, nas bases de execución do orzamento de Ourense, permite que nesas bases de execución, na base de execución da 16, sexa desas obras que se incorporan, dese remanente que ao facelo no último trimestre do ano permite incorporar os fondos para o ano que ven, permite que sexa o alcalde discrecionalmente quen decida o ano que ven se esas obras se fan ou as cambian por outras. E nós o que queremos é que se fagan estas obras. E, por lo tanto, o motivo da nosa emenda é garantir que se fan estas obras e non, por exemplo, ir pagar festas. Ou que despois tiñamos o debate ali no Concello de Ourense sobre si esa obra é necesaria, é boa ou non, porque as vai sustituir o señor alcalde. Nos parecenos perfecto estas 20 obras. Que a Diputación destine 139.500 euros, non temos ningún problema. Ningún problema. Agora ben, garantamos que é así e que despois non nos veña cambiando ao final un trampantojo o señor alcalde, porque ten esa posibilidade. Por lo tanto, esa é a explicación de por que pedimos que se faga ou que se aprobe esta emenda no convenio entre o Concello de Ourense e a Diputación. Moi ben. Gracias polo tempo. Nada. PSOE, non? E, bueno, se encontramos aquí unha petición que veu Rafa Fagueros que necesita unhas obras, dice necesitades esas obras, non? Sí, o que me extraña é que con as obras tan importantes e de tanta cuantía non sei se o propio alcalde o que defenda, digamos, esa... Non, se eu entendo que dos 25 o único que traballa é el, é dicir, o único que ten problemas laborales é que traballa dos 25 diputados é el, pero tamén é o que salva un pouco a dignidade, digamos, desta Diputación, que sea o único traballador da Diputación, dos diputados que traballe. Pero me gustaría que estuverse el, pois, bueno, debatendo esta necesidade que eu comparto parte do argumentario que ten que nos trouxe o compañero do bloque. Estamos nesa disyuntiva de autonomía municipal que sempre defendemos moitas veces aquí na Diputación sobre
isto mismo, pero de outra maneira, de cambio de denominación de obras que traemos os concellos sistemáticamente, ou traen os concellos sistemáticamente, e entre a posibilidad de que se faga trampa na configuración final das obras. Por iso nos vamos manteñer, digamos, nunha medida intermedia que é a de extensión. Nos gustaría, non sei se por parte do secretario ten que fazer algún tipo de aclaración sobre as inquedanzas que fixo Puga, pero en todo caso consideramos que a finalidade das obras en ningún momento das inversións se poden cambiar, digamos, por actuacións máis espurias que poden traer nesa cofinanciación. En todo caso, repito, o noso voto vai ser a abstención nesta posición. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno de intervencións. Patricia. Gracias, presidente. Rafa, ti fala na televisión española, a TVG, pero son medios públicos. O que estamos falando é darlle publicidade a medios privados, e a publicidade é do que viven e dos salarios que cobran os traballadores deses medios. E ti estás atacando que se fagan convenios e que se fagan colaboracións con eles. Iso é o que che digo cando tú atacas a dignidade dos traballadores porque atacas os ingresos polos que se manteñen. Volvo ao tema que nos trae. As modificacións da obra, lóxicamente, van á Xunta de Goberno, pero tamén no caso do Cooperou. É dicir, nós non temos que ver nos cambios que poida facer o Concello ou as bases que tome o Concello. Unha cousa é o que nos corresponde a nós. Aquí os cambios irían á Xunta de Goberno, a non ser que haxa cambio na cuantía. Aí, e senón despois que o explico o secretario. Aí, se hai cambio na cuantía, lóxicamente, aí tenemos que ir a pleno. Pero, agora, o que decidan ou o que fagan no Concello de Ourense non ten nada que ver co que corresponde cos nosos cartos concretamente, cos 139.500 euros que se falan. Con respecto ao tema das obras que se propuxeron, entendo que a autonomía municipal é que o Concello de Ourense o que fai a proposta e indica que quere que sexan estas obras. Nos aí non podemos definir se eles despois van a cambiar e van a dicir que son outras obras. Bueno, pois eso é autonomía municipal, pero entendo que antes de facelo pois pasarán por o Concello. Pero nós limitámonos neste caso pois a traer este plan que efectivamente iniciouse xa na modificación anterior e que agora se define cal é, en este caso, pois as obras que van a entrar neste plan. E nós pois facilitamos, por neste caso, pois con 139.500 euros, que é unha cantidade moi pequena con respecto á inversión que se vai facer, que se faga, porque neste caso vai a repercutir positivamente na cidadanía neste caso redundando na cidade de Ourense. Se hai algunha cousa ou algún criterio técnico é mellor que o aclare neste caso pois os técnicos aquí presentes e por a nosa parte non temos nada máis que decir. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Antes de como van a entrar os demais, pois como va a variar citas, non sei se o señor secretario quere aclarar algunha cuestión. Non, ou que lle fai algunha pregunta, por digo, por non despois estar dándolle voltas a unha cuestión que a lo mellor non la pode aclarar il, por unha cuestión de debate. Algunha dúda ou algunha... Sí, a cuestión concreta é isto, a maioría destas obras teñen fondos Next Generation, por tanto xa están cofinanciadas. É imprescindible a cofinanciación da Diputación para que xenere crédito para o ano que ven? Entendo que te refires para que xenere crédito ao Concello. Bueno, é un tema do Concello do que eu, se me permites, non vou opinar. Entendo que por un tema de execución presupuestaria non sería imprescindible, pero que descoñezo se están cofinanciadas os demais extremos. Turno para Democracia, segunda. Muchas gracias, señor presidente. Señor Puga, sabe que lo aprecio. Pero estas mismas preguntas ya las hizo en el Concello y le contestó el señor Frank, que por cierto, muchísimo mejor que le puede contestar yo. Sí, sí. Si no estuvo atento ya es otra cosa, pero sí que la hicieron preguntas, se le contestó. ¿Qué más iba a decir? El señor Álvaro, mire, el señor alcalde, y esto también va un poco para el señor Puga, el señor alcalde se le pueden echar muchísimas cosas
criticarlo en muchas cosas. Ahora, de trabajar no para ni los fines de semana, y lo sé yo porque lo tengo muchas veces que padecer. Lo que quiero decir es que el señor alcalde se va porque tiene labores que hacer, trabajar, no para ni un minuto, pero está a 3 o 4 minutos de aquí. Si cualquier cosa ahora tuviéramos que votar en contra de este gobierno, que está ahí gracias a ustedes, miren cómo digo, porque en el Concello también hacen lo mismo, ese gobierno que está ahí gracias a ustedes, yo lo llamaría y le diría, Gonzalo, ven que vamos a votar en contra, por fin. Nos lo vamos a pasar pipa. Pero bueno, siempre me gusta darle este toque de humor, aunque me toman las cosas mucho más en serio de lo que pueda parecer. Con respecto al bloque, ustedes tienen un periódico, no, esto no va con la prensa, pero ustedes tienen un periódico que se llama Nos, y yo siempre dije no os queda mejor el no. Porque realmente es así. Y les voy a contar una anécdota que yo lo siento, pero la cuento con cariño. Resulta que en una junta de portavoces en el Concello no pudo venir Luis Seara y fuiste tú, Puga. Y entonces estábamos hablando un poco de las cosas y eran estas obras. Entonces coge... As deliberacións dos Consellos de Ministros non son públicas. Ya, bueno, esto no tiene nada off the record. Y entonces me hizo mucha gracia porque él estaba allí sentado y dice, mira... no se presentan así las cosas. No se presentan así las cosas. Y coge y dice, hay que hacerlo, ¿eh? Mira, en 3 lotes, se hace en 3 lotes, cual así, tal. Luego esto. Y todos allí atendiendo. Y le dice Gonzalo, vale, pero ¿y si lo hacemos así nos votáis? Y hace Puga, ¿qué va, hombre? Entonces, me encantó, porque en el fondo tenéis esa forma de hacerlo todo, pero luego siempre votáis que no. Y vuelvo a decir lo mismo, para gobernar nos vais a necesitar al PSOE, a nosotros, y a lo mejor podéis incluso pactar con el PP. Ojalá pudierais pactar con el PP en el gobierno central y echar a los que están ahora, y a lo mejor nos iba mejor. Pero bueno, con todo el cariño, no sé si os tenía que contar algo más. Sí. Si no te gustan las obras que se presentan, dinos las calles o las obras que no te gustan, si lo quieres en el próximo pleno, intentaremos modificarlas. Pero yo creo que todas esas obras... No, ya sé que dijiste que estabas a favor de todas, pero para estar a favor de todas parece que lo único que quieres es buscarle lo peor para que no vayan adelante. Pero bueno, no tiene ningún sentido. Vale, gracias. Gracias. Bloque. Sí, non son capaz de seguir, non dou, porque efectivamente eu dixen que nos parecía moi ben estas. É unha aclaración, Rafa, non mintas. En aquela xunta de portavoces, cando se nos pasaron as obras, que era da modificación de crédito dos 25.700.000 euros, e dixemos, nós o que vos propoñemos é dividilo en 3 lotes. Unha, por lo tanto, que votaríamos a favor, outra que valoraríamos e outra que votaríamos en contra. E non o fixestes, porque aparte, está documentado, porque aparte de decirlo en personal, despois presentámoslo por escrito. E vos o que quixestes elevar el lote, porque tuvestes o apoio de outros grupos políticos, porque quixestes sacar a todas. Porque había cosas... Non, desparrames que non é así. Non, porque o dixen así de claro, e aparte, insisto, está por escrito, Está por escrito. Bueno, volvendo ao asunto, non teño moito máis que falar deste tema. O único é, por si tiña medo a que lle votáramos en contra, o único que teño que anunciar é que a nós gustaríanos, e digo sobre todo, Patricia, porque eu creo que é unha fórmula para defendervos vos, é dicir, ao Partido Popular e ao Grupo de Goberno da Diputación Provincial, porque despois vaivos a cambiar as obras. E vades a ser vos corresponsables de ese cambio. E despois vades a ter lío tamén no Concello. Por lo tanto, a nosa emenda casi é máis favorable para vos que para nós, porque nós xa temos claro que imos facer con estas cousas que nos intenta camelar o señor alcalde de Ourense. Agora vos veredes. Era unha garantía para que se fagan estas obras, que é o que nós queremos. Si non se admite e non se acepta a nosa emenda, nós o que imos a facer, si se admite, votamos a favor. E se non se admite, nós o que facemos é absternos. Bueno, a ver, un momentiño. Veña, está terminado o debate, sigue en o siguiente turno. O PSOE non quere decir nada, pasa... O sea, non utiliza o turno de palabras. Patricia, quere engadir algo a isto? En todo caso, claro, secretario, punto concreto con respecto ao tema dos cambios. Entendo que se cambia o plan. Si, os cambios aparecen recollidos nunha base moi concreta na que se formula precisamente a emenda do BNG
no que se dedica a competencia, se o Concello solicita o cambio da denominación das obras corresponde á Xunta do Goberno, sempre que sea simplemente un cambio cualitativo, non cuantitativo. A emenda do BNG o que propón é que ese acordo sea, en vez da Xunta do Goberno, de pleno. Home, eu penso que é bastante complicado que moitas veces coincide, decir, tú dices, pois imagínate unha obra para o Parque Infantil X que coincida concretamente o importe para facer o cambio. Xa hai que afiar moito porque son cuantías moi concretas para que podan facer o cambio así sin tocar o orzamento. Pareceme extraño, Bueno, non sei. A ver, sí. Simplemente unha aclaración. Nós, co tema das baixas e as modificacións orzamentarias, porque xa queda claro que para arriba non temos ningún problema. Nós, en todo caso, o que defendemos é que non se podan cambiar as obras, que é no sentido no que vai a nosa emenda, que non se podan cambiar, que vayan destinados esa cooperación da Deputación Provincial a estas plan de obras, e que non se podan cambiar. A ver, eu digo, como alcaldesa xa falo, é que pode xurdir situacións nas que necesiten precisamente eles cambiar algunha obra porque teñan que facer algo con urxencia. Entón, por tanto, tamén entendo que o Concello ten que ter esa autonomía e nós non temos que meternos, nós limitámonos a poñer eses cartos, se hai que aumentalos, traeremoslo a pleno, e se non hai que aumentalos, pois que decidan no Concello de Ourense o que queren facer, para iso gobernan eles. É dicir, no meu Concello tamén me gusta decidir a min, non que decidan por min. Moi ben, bueno, vamos a ver, eu creo que estamos desvirtuando por intereses evidentemente alleos a esta institución unha cousa que nós temos que debatir, o que estamos debatindo aquí, e os debates que se teñen que dar a outras institucións debense dar a outras institucións e por responsables da mesma. Eu comprendo que hai algúns que están ali e aquí, pero outros non estamos nos dous lados. Entonces, aquí o que se trae é un plan de obras. Traes un plan de obras como se ten traído varias veces aquí, efectivamente, é como pode traer calquera concello se ten unha necesidade deste tipo. Eu falo, sobre todo, imagínome que serían, bueno, pode ser puntualmente tamén un concello pequeno, pero imagínome unha vila grande que nun momento necesita que é o que é isto? Un maior plazo de execución. Deixémonos de outras historias. É un maior plazo de execución. Con estes convenios é un maior plazo de execución. Eu non me vou a meter en si co Next Generation lle dá ou non. A min pídenme un maior plazo de execución e eu non teño inconveniente en que eso se podía levar a cabo como non o faguería con ningún concello que veña a solicitar un plan de obras e que lle teña que poñer 5 ou 10.000 euros porque necesita un maior plazo de execución, porque ten unha financiación desa obra que non pode executar. É que o facemos en todos os sitios. Entonces eu non entendo por qué. Bueno, porque é o Concello de Ourense. Bueno, pois é o Concello de Ourense, como mañá pode ser o do Carballiño ou como pode ser o do Pereiro. Eu metería que Caster. Xa está, quero decir que non lle vexo ningunha outra cuestión. E despois eu creo que tampouco se pode tratar, efectivamente, o que se busca claramente é un maior plazo de execución. Bueno, pois podemos optar que caeríamos, eu creo, que no ridículo máis absoluto, como acaba de decir vostede, porque na institución en Ourense, a maior parte desas obras foron aprobadas por todos os grupos. A maior parte. Por todos os grupos. Ben por votación a favor ou ben por abstención. Pero foron aprobadas. Eu sempre digo o mesmo, co PP non sei que, o 70-80% das obras que se aproban no Concello de Ourense son aprobadas con votos ou a favor ou a abstención de algún dos grupos que está aquí na oposición. Entonces, estamos levando a cabo unha prórroga dunhas obras que foron aprobadas no Concello de Ourense con votación de casi todos os grupos que están aquí. Unhas ou outras, casi todas. O que se nos pide é un plazo a maiores. Eu non lle vexo outra cuestión. E logo, intentar dar un trato diferente, evidentemente, unha obra, usted sabio, non se pode cambiar para festas. Non se pode cambiar para festas. Bueno, unha obra non se pode cambiar para festas. Bueno, pero que va a ser de qué? Bueno, pero é do Concello de Ourense, sabrá el que terá que dar a explicación aí. Eu doulle para as obras aquí. Eu non podo prexulgar o que vai a facer no Concello de Ourense. Home, eu dudo bastante que se podan cambiar de obras para festas. Pero bueno, eso é unha interpretación moi fácil de facer e demais. Nos, o que en definitiva, aprobamos un plan de obras que é unha cofinanciación mínima, como outras moitas que se teñen traído aquí,
E como calquera que veña de calquera concello estaría nas mesmas condicións para axudarlle a un concello a que teña máis plazo para executar unha obra. Punto e final. Iso é o que aprobamos aquí. E, digo, obras que foron aprobadas no Concello de Ourense na maior parte das veces con votos seus. Ben por abstención ou ben por incluso moitas veces votos en contra. Bueno, pois entonces, iso é o que hai. A partir de aí, evidentemente, darlle o mesmo trato que a calquera concello que queira facelo. Non darlle un trato nin mellor, nin peor. E creo que estamos dicindo eso, o que sería, te remato, absolutamente, pois, dunha maneira ridícula, é aprobarlle as obras no Concello e agora non lle dar maior plazo de execución para que as obras quedaran a medias. Eso non ten ningún sentido. E a nós o que lle damos é esa opción de que se podían facer a maiores. E somos congruentes porque moitas desas obras xa se aprobaron no Concello de Ourense cos votos a favor do Partido Popular, igual que, insisto, dos seus grupos no partido. E usted é concelleiro ali. E moitas desas obras usted votou-nos a favor ou estúvose. Moitas, verdad? Bueno, pois entonces, aquí o que estamos dando é un maior plazo, nada máis. Bueno, dito isto, temos que votar primeiro a emenda do bloque. Votos a favor da emenda do bloque? 2. É igual. Non, bueno, ele sabía que tiña que estar agora. Ah, vale. Vale. Bueno, votos en contra? E os demais entendo que abstención. Vale, agora votamos o plan de obras, non? Coa emenda da Presidencia que está incluída no mismo. Votos a favor? Os demais entendo que abstención. Que anunciaran abstención antes, non? Vale. Bueno, pues queda aprobado o plan de obras sin ningún voto en contra. Bueno, pasamos ao seguinte tema. Vamos, é o punto 7, aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación de Obras, as obras e servicios municipais da Diputación Provincial de Ourense para execución para o exercicio 2026. Patricia Torres. Gracias, presidente. Xa se falou tanto do plan de cooperación que vamos a falar. Bueno, neste caso, bueno, o plan de cooperación para 2026 incrementase en 1 millón de euros, é dicir, pasa a 19 millóns 5.000 euros para 2026. A aportación fixa, como nos anteriores, vai de 0 a 1.000 habitantes 90.000 euros, de 1.001 a 5.000 habitantes 100.000 euros, de 5.001 a 10.000 habitantes 120.000 euros, e despois unha asignación variable segundo criterios poboación o 50%, núcleos de población o 20%, índice de envellecemento o 15% e a superficie o 15%. Tamén se inclúe a entidade menor de verán, que recibe unha aportación fixa de 45.000 euros e 24.000 euros con criterios variables. O único cambio, xo dixen neste caso na comisión, é que para o tema da amortización do gasto corrente e o gasto de persoal é o 16 de novembro de 2026 e permítese neste caso que o gasto en inversión se xustifique o 30 de novembro de 2026. Xo dicía antes a miña compañeira, o porcentaje de inversión mínimo ten que ser do 40%, pero en casos excepcionais e debidamente xustificados poderase aportar todo o plan de cooperación a gastos de amortización e gasto corrente. Con respecto ao tema da emenda neste caso do BNG, que pide que se incremente en 2.500.000 euros para concellos afectados polos lumes do mes de agosto. Eu entendo que é unha proposta comprensible dende un punto de vista político, pero irreal dende un punto de vista orzamentario. Xo dicían anteriormente, o orzamento máis baixo de Galicia a nivel de diputación é o noso. Neste caso, xa estamos incrementando 1 millón de euros e o feito de incorporar o plan de cooperación fai que outras partidas teñan que quedar para a modificación de crédito do primer trimestre, e hai outros gastos estruturais que hai que ter garantidos dende de xaneiro. Entón, facer isto é unha maneira de inflar artificialmente
o plan na aprobación inicial do orzamento, cando xa dixo o presidente que na modificación se vai a incorporar pois o que se había falado neste caso co Partido Socialista, cos criterios neste caso do plan de cooperación. Pero ademais, por outro lado, tamén se falou xa anteriormente, a Diputación xa habilitou axudas para os concellos afectados polos incendios, entre 80 e 100.000 euros maiormente. Na última modificación, a Xunta de Galicia está neste caso asinando xa convenios cos concellos para poder cubrir os gastos derivados dos danos nas infraestructuras públicas. Entendo que xa están debidamente cubertos nese sentido todos os danos que se puderon causar neste caso polos incendios nestes concellos, ou polo menos así nos los trasladan a maioría dos concellos que tiveron incendios. De todas maneiras, seguimos esperando a cal é a aportación concreta do Goberno do Estado, é dicir que sempre se nos pon a pelota no tellado noso, cando non somos os que menos capacidade económica temos, en cambio fomos os que primeiro estivemos aí, neste caso xunto coa Xunta de Galicia. Por tanto, nós imos votar en contra tamén da vosa emenda, porque entendemos que non é real e que, ademais, pois non ten sentido porque non ten encaixe orzamentario en estes momentos e ademais o presidente xa dixo que se iba a incorporar na modificación, pois neste caso, unha cantidade con criterios do Cooperou e, por tanto, pois tamén aí, desa maneira, pois tamén se vai a mellorar, lóxicamente, a financiación dos concellos, que ao final é o que nos interesa. E o importante é que un de xaneiro os concellos van a saber con que contan, van ter capacidade para poder traballar con fondos propios e vai a iso ir en favor da autonomía municipal. De momento, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. No iba a hablar en este punto solamente para matizar el anterior, porque me quedo siempre con la duda. Yo, aunque parezca un churito de mierda, no lo soy. Es mi forma de ser, pero soy una persona que dudo mucho y siempre estoy intentando descubrir si estoy en lo cierto o meto la pata, que por desgracia la meto más de lo que me gustaría. Entonces yo leí su enmienda y con interés, y además las leo varias veces porque ya saben que mi cerebro no es una máquina perfecta, comete muchos fallos y leo las cosas para entenderlas. Pero es que su enmienda yo no la entiendo, porque pone algo así. Sempre que non implique incremento do financiamento global do programa por parte da Deputación. No caso de que supoñan un incremento da achega provincial, a competencia será do pleno da Diputación. Yo creo que usted aquí, al menos es lo que yo entiendo, habla más del incremento de la obra, ¿no? Por si hay alguna modificación, que de un cambio de una obra con otra. No lo sé, yo no lo he entendido, pero pasa muy a menudo. Aunque nos apreciamos como personas, a nivel político no nos entendemos lo más mínimo. Por cierto, en las juntas de portavoces no se escribe. Quiero decir, no se toman... bueno, eso. Moitas gracias. Bloque. Es que ahora temos que volver para atrás outra vez. Non, se a cousa moito máis sinxela, vouche mandar despois o escrito que presentamos por rexistro respecto do que eu manifestei ali in voce nesa xunta de portavoces, vale? E con respecto ao anterior, eu creo que xa non vamos a entrar a debatir máis, porque xa votastes en contra, para que non vamos a poñer. No, con respecto a isto, bueno, efectivamente, a ver, isto vai en consonancia coa emenda á totalidade que presentábamos os orzamentos, no que propuñamos que se dotase con máis fondos o plan Cooperou, e, por tanto, o que facíamos era modificar exactamente as cantidades e as cuantías que figuran nas bases de execución deste plan Cooperou. O ano pasado incluíramos outra emenda que, ao retirarse o tema, bueno, aquel punto H do tema da publicidade, pois xa quedara ventilado. Xa digo, isto responde, esta emenda, a unha coherencia coa emenda que presentamos os orzamentos á totalidade. Por tanto, é perfectamente comprensible que se votou en contra da emenda á totalidade, pois que isto tampouco sai adiante. Moitas gracias. PSOE. Quen está? A ver, alguén terá que contestar. Sí? Vamos. Sí. Bo día a todos e todas. Pois ben, hoxe parece ser que o Cooperou convírtese na estrela deste plenario, máis que os orzamentos. Ben, este asunto sempre foi un dos eixos centrais da labor política do Partido Socialista na Deputación.
E quero hoxe tamén recoñecer na miña primeira intervención como diputado provincial o traballo dos deputados provinciais e diputadas provinciais que antecederon a este señor neste escano do Partido Socialista. O traballo, a constancia e o esforzo do Grupo Provincial Socialista e dos compañeros e compañeras ao longo destes anos e que agora xa non está na Diputación. Un traballo que non se limitou a presentar propostas ou a fiscalizar a acción do Goberno provincial, sino que foi moitísimo máis alá, porque nace dun compromiso real e incluso persoal con esta provincia, cos seus concellos. Esa constancia, ese compromiso real quedou simbolizado hai uns anos nunha acción que moitos e moitas deberían recordar, deberían lembrar a iniciativa do Millón de Pasos, desa viaxe, dese percorrido a Madrid para denunciar a situación que padecía esta provincia, que tiña por estrela tamén a prácticas caciquís que lastraban o noso desenvolvemento e que ainda están presentes en maior ou menor medida, que estamos vendo que cada día que vai pasando redúcese ese aspecto, esa faceta caciquil nesta provincia. E grazas ao traballo de moitos diputados e moitas diputadas nestes plenarios. Aqueles foron pasos de protesta, de dignidade e reivindicación, pero foron tamén a demostración de que este grupo político non se resignou, non calou e non aceptou que Ourense quedara condeado ao atraso por decisións que non ían no interese de toda a provincia. Hai que lembrarlle aos diputados do Partido Popular que agora fan ostentación do Cooperou de que esta é a última provincia en ter este plan de cooperación. É un plan de cooperación que ten que ser instrumento que ben utilizado ten que servir para reforzar os concellos da nosa provincia, garantir a igualdade nos equipamentos, dotacións e servizos dos municipios que son os que sosteñen a vida no territorio sin estar condicionados polo partido político que goberna. No Grupo Provincial Socialista queremos pôr en perspectiva a aprobación do actual Plan de Cooperación Provincial. O Partido Popular elaborouno, non por convicción, sino porque perdeu a maioría absoluta e vos obrigado a facer da necesidade de virtude. E agora agradezo o discurso do señor Menor, que parece que nos rouba o discurso do Partido Socialista, foi ostentación e alarde deste plan, e é bo, pero é certo que o Partido Popular no seu momento non apostaba por este plan. De feito, despois de todas as intervencións e propostas que se fixeron por parte do Partido Socialista e tamén do Bloque Nacionalista, nunca se adoptou esta decisión hasta que o Partido Popular perdeu na Diputación a maioría absoluta. É importante decir isto tamén. A grazas que é un instrumento cun contido mínimamente razoable, porque as urnas deixaron claro que a Deputación xa non podía seguir gobernándose de xeito arbitrario e a criterio dunha única persona, porque era o que pasaba anteriormente. A perda desa maioría absoluta obrigou ao Partido Popular a abrir a porta a un plan que antes nin defendía nin desenvolvía. E agora quero falar das cifras do plan. É certo que cada ano se incrementa ao redor dun millón de euros a partida destinada aos concellos. Pero no PSDG consideramos que non era suficiente. Xa fixemos no seu momento propostas para que ese incremento non fose tan só unha cantidade fixa, sino que fora un aumento porcentual que se vira reflectido no orzamento, de xeito que ano a ano o Cooperou tivera unha porcentaxe maior no conxunto do orzamento. E o obxectivo para nós era chegar ao 22% dese orzamento provincial ao final desta legislatura. Para iso está a negociación. E os socialistas queremos avanzar mediante propostas que nos leven a un entendemento que permita sacar adiante melloras no financiamento municipal. E deberíamos, todos e todas, e convido a todos e a todas a reflexionar sobre isto. O que vou propor agora, o que vou a dicir agora. O COP Ourense entrou en vigor hai 2 anos, camiño de 3. Quero reflexionar e convidalos a reflexionar sobre a débeda histórica que se acumulou ao longo de moitos anos de oscurantismo nos que os importes destinados a cada concello estaban ao albur non só da cor política do alcalde ou alcaldesa que rexía un concello, sino tamén pola amizade, polo nivel de amizade persoal co que decidía, coa aquela persoa que decidía. E hoxe teño que recoñecelo tamén. Congratulámonos e tamén agradecer ao señor presidente esa predisposición a negociar e a chegar a acordos que van a beneficiar a toda a provincia e tamén á veciñanza.
O seu discurso foi gratificante porque recoñece que hai que negociar, ese é o talante que hai que ter na política, noutros lugares non se recoñece, e quero pôr en valor esa perspectiva que ten vostede neste momento e neste asunto. Hai que lembrar o que dicía antes, que a disposición, esa predisposición á negociación é consecuencia da perda maior absoluta, e que, por eso, o que dicía, fixeron desa perda unha virtude. O Grupo Socialista vai a seguir traballando para seguir mellorando este plan. Vai a seguir pondo en riba da mesa propostas, exixencias, reclamacións e demandas, para que sexa un revulsivo para todos os concellos e dotalos de recursos suficientes. Quero tamén facer mención a unha cuestión relevante. Dona Marta fala reiteradamente das reglas fiscais. Miren, as reglas fiscais non son unha imposición do Goberno Central. As reglas fiscais son unha consecuencia de estar na Unión Europea. Na Unión Europea, pois, obríganos a esa situación. España está suxeito ao Pacto de Estabilidade e crecemento da Unión Europea. Exixe a todos os países manter un déficit público por debaixo do 3% e, ademais, controlar os niveles de débeda. Por lo tanto, temos que dar cumplimento a eso, independentemente de que haxa unha normativa estatal. Pero é así, dona Marta. Por moito que xesticule, é así. É así. É dicir tamén ten falado noutras ocasións do déficit público, aínda nunha comisión, na anterior non, hai dúas, falou de que o déficit público do Estado español se incrementaba. Non é certo. Non é certo. Baixa. Ademais deso, este ano que ven está previsto que o déficit público baixe do 100%. Do 100%. Ben, e agradezolle tamén a dona Patricia que fale de que estos son fondos propios de concellos e que, polo tanto, podemos traballar con previsión sobre eles, porque hai algún político ou política en algún concello ou moitos concellos que son do Partido Popular que din que son aportacións da Deputación. Non, estes diñeiros son aportacións que venen dos veciños e das veciñas de cada un dos concellos porque ao final son propias de cada un de nós. Moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións. Sí. Nada, neste caso simplemente matizarlle neste caso a quen falou por o Partido Socialista, o señor Valcárcel, que vos basades na pérdida da maioría para aprobar isto. A min constame, e iso vai despois a definir o presidente, que o presidente, aquí hai un cambio de presidencia neste mandato, e xa era partidario dun plan, neste caso de cooperación. Por tanto, vos sempre basades o mismo no voso argumento, pero eu penso que incluso tendo maioría este plan de cooperación existiría porque esa era a intención do presidente e así mo trasladou a min e ao resto dos compañeiros dende un inicio. Pero bueno, eso que o explique el cando no turno da presidencia. Pero sí que aproveito, xa que vostede de novo no plenario como deputado, que se lle pode trasladar á Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que tamén nos interesaría que se fixera un plan de cooperación, así como fixémonos aquí na Diputación, con criterios concretos, con asignación fixa, pois a mellor número de ríos, número de elementos que fosas e demais, e de temas de depuración, población, envellecemento, dispersión, a hora de facer reparto, porque hai algúns concellos que non recibimos ni un euro da Confederación, a pesar de ser sufridores moitas veces de cousas que pasa por a falta de mantemento dos ríos, que non se ataquen pontes e demais. E entonces considero que igual sí que tiñan que trasladarlle, vostede igual ten máis sorte porque os seus compañeiros que levan aquí tempo de momento non o conseguiron, e a verdad que sería unha gran noticia que tamén anunciara a Confederación Hidrográfica un plan de cooperación que de conseguilo vostede podría ser perfectamente un plan Valcárcel, estaríamos encantados, e pois que de verdade que a Confederación repartira con criterios obxectivos entre todos os concellos da provincia, porque todos temos ríos e todos temos necesidades e todos temos necesidade de depuración, non o que fan agora, que ida por riba lle reclaman a algúns concellos que devolvan as inversións feitas nos seus concellos, cando por outro lado se dedican a financiar cousas que nada teñen que ver a Confederación, como parques infantís, sendas de ciclistas e cousas así, que realmente non teñen nada que ver
co proceder da Confederación, pero para eso non hai que devolver. Ahora, para o que corresponde a facer traballos de depuración e demais, para eso sí que teñen que devolver aos concellos, é dicir, afogando cada vez máis aos municipios, sobre todo os pequenos. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Deo? Non? Bloque? Non tampouco. E PSOE? Eu simplemente dicir que non teño ningún interese en que haxa ningún plan que se chame Valcárcel. Creo que ningún plan ten que levar o nome de ninguén. Pero tamén lle quero lembrar a vostede e ao Partido Popular que existe Augas de Galicia. E Augas de Galicia, que eu saiba, non ten ninguna actuación prevista baseada en ningún plan que sexa equitativo, xusto, igualitario e con criterios fixos. A Confederación Hidrográfica ten feito sistemáticamente tamén investimentos en concellos que son tamén do seu partido, en moitos investimentos. O que si é certo é que Augas de Galicia non o fai. Non o fai. E falo por min mesmo. Por min mesmo e por sufrilo. Pois, para terminar, bueno, efectivamente, eu atribúyolle a que vostede novo aquí para que non coñeza exactamente como foi a primeira negociación. Vostedes sempre están ca historia de que nós no plan cooperou o facemos porque estamos forzados. Eu agora mesmo tiña a maioría para cambiar o plan cooperou. E a proposta foi manteñer o plan cooperou nos términos que negociamos. E a proposta que mandamos desde o primeiro momento foi aquela que pactamos no 2023, a final do 2023. E eu vou a cumplir, apoiado por o meu equipo, evidentemente vamos a cumplir 97. Igualmente volveremos a traer unhos orzamentos, o 96, volveremos a traer unhos orzamentos o 27 en onde se cumpla o dos 20 millóns. Non vou, aquí non é cuestión de maiorías. A maioría xa se perdeu na anterior legislatura. A anterior legislatura o Partido Popular, mandato. No anterior mandato o Partido Popular non tuvo maioría. Entonces, e se negociou de outra maneira. E aquí optamos por negociar desta maneira. No 19 non houve maioría, tiñamos o 12 igual que agora, Ou recorde que é fácil, só son 4 anos para atrás. Entonces non tiñamos esa maioría e, sin embargo, non se optou por esta vía. Entonces, algo tenemos que ver este equipo, este grupo que estamos aquí, efectivamente nós tamén. E cando traemos a proposta, como hoxe, que me acaban de aclarar, ou falamos, acaban de votar ustedes aquí, eu viña co plan cooperou, antes de ter a súa abstención. Por lo tanto, leccións sobre o plan cooperou poucas. Poucas. Eu creo que é o momento xa de deixarnos de tirar o plan cooperou á cara e de, entre todos, apoiar o plan cooperou no que queremos todos. E xa está, vamos a quitarnos de paternalismos. Eu renuncio a ese fillo, pero non quero que o atribuyan outros. E, por lo tanto, que quede eso perfectamente claro. O plan cooperou é un plan que está instituído, que creo que é obxectivo, que creo que é bo, que todo o mundo se beneficia, todo o mundo leva máis cartos, e, por tanto, nadie se ten por que sentir ofendido co plan cooperou. Iso xa sabemos todos, e creo que ese debate debíamoslo evitar definitivamente. E creo, espero, xa lle adianto, isto para o Partido Popular non ten volta, estou seguro que para nadie ten volta. De acordo, eu sí que efectivamente diría, porque eu tamén teño que aguantar esas cousas, efectivamente usted fala de Augas de Galicia. Augas de Galicia creo que reparte mellor, bastante mellor que a Diputación, vale? E desde logo ten unhas competencias, perdón, ca Confederación Hidrográfica. E desde logo ten unhas competencias ínfimas comparadas ca Confederación Hidrográfica. Comparadas tal. Desde logo non fai esas inversións dudosas, porque o parques, carreteras e arreglar tuberías de monasterios, a verdade é que non me parece moito por competencia da Confederación, pero bueno, é o que temos. Así que nada, vamos a votar primeiro a emenda do BNG. Votos a favor. Vale. Votos en contra. Os demais entendo que se absteñen. Vale, queda rexeitada a emenda. E agora votamos as bases, non? A favor? Moi ben. Abstención, vale. Moi ben, perfecto, moitas gracias. Seguimos.
Vamos co punto 8, aprobación do programa de asistencia a entidades locais para a xestión de servicios municipais do ciclo da auga. Eu pregaría, con carácter xeral, porque nos queda todavía moito tempo e moitas cuestións que o que fomos xa debatindo en comisións e demais non nos reproducíramos, porque senón creo que vai alongarse excesivamente, sin coartar para nada, que xa saben que son flexibles, o tempo que teñen ustedes. Como un principio general del derecho. Vamos adiante. José María Lago. Bos días a todos. Como dixo o presidente, isto estaba explicado en comisións e a aprobación a ratificación do novo ciclo de auga e a inclusión das novas tarifas, tanto a modificación que propuxo o Courense como a rebaixa e os incrementos por o perte da auga cos novos servicios que se van a dar. Moitas gracias. Moitas gracias. Siguiente. Democracia non bloque. Sí? Nada, en principio nós estamos de acordo tal como se trasladou. Seguimos reclamando que en algún momento teremos que pensar se hai forma de incorporar o que serían as traídas locais, as traídas veciñais. Sei que é complicado, pero é verdade que nos quedan aí e que é unha singularidade que temos no noso país, que non existe a nivel do resto do Estado, e moitas veces estas traídas non están ben regularizadas a nivel legal, non? E iso non deixa de xerar un problema. Ao final, os concellos somos os responsables últimos de auga e saneamento no noso concello, co cual é algo do que tampouco é doado escaparse. Por lo tanto, o que pediría é que desde os servizos técnicos se faga unha proposta neste senso, non dar unha solución, porque aquí, nesta provincia en concreto, hai unha parte importante dos veciños e veciñas que teñen unhas traídas deste tipo. Moitas gracias. PSOE. Non. Segunda intervención, non. Vale. Pues entonces vamos á votación. A favor? Vale, pues máis rápido. Nos seguintes dous puntos que xa acordamos así en comisión, vamos a facer o debate conxunto e logo votamos por separado. Concretamente, pois, neste caso, pois, o primeiro é a modificación da ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributaria por o Servicio Municipal de Recollida e Recepción de Residuos Industriais non perigosos e logo a ordenanza reguladora dese servicio supramunicipal tamén, neste caso, a ordenanza, é dicir, a ordenanza reguladora no primeiro da prestación patrimonial e logo a ordenanza reguladora do servicio, a diferencia que hai. José María Lago ten a palabra para nesta primeira intervención. Buenos días, non, xa non. A regular, como dixo o presidente, traemos as dúas ordenanzas do centro limpio, do centro verde do Concello de San Cibrao, no polígono de San Cibrao, para darlle axuda aos residuos industriais. Despois da aprobación no ano 2024 e a súa licitación, cas achegas que fixo que se incorporaron despois por parte do Partido Socialista, sacouse a concurso, como saben ustedes, e despois da subida dos precios por a crisis xeopolítica quedou deserto. Despois de unhas alegacións e feitas novo estudio económico-financiero e consultas ao mercado, falouse sobre todo con a asociación con a PREMA, que é a Asociación Galega de Xestores de Residuos, con distintas organizacións, actualizáronse as tarifas de novo e traese de novo a concurso a xestión, os elementos que se van a tratar no Centro Verde, en principio a actualización dos precios, sobre todo moi importante que era a saída do sitio con fixo, porque o que nos trasladaban todo o mundo era que non se podía cobrar solo por quilómetro, cando a maioría estaban a 200 metros que non iban a ir a ese precio. Entonces actualizaron os precios a precios de mercado e sacarase de novo concurso. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións. Democracia non. BNG. Señor Puga. Sí. Bueno, na comisión correspondente fixemos ou pedimos unhas aclaracións ao respecto deste cambio de tarifas, porque non cadraba moi ben, especialmente así os máis usuais, como é
o tema concreto da madeira e do papel. Bueno, os servicios técnicos informáronos convenientemente dos cambios que supuña este novo proceso de contratación. Sabemos que isto é moi farragoso. Primeiro, para facelo desde a perspectiva únicamente pública é complicado, porque o tema dos residuos, pois é comprensible que no mercado os prezos dun ano para outro cambian totalmente, non? Claro, o que ocorre? Que estamos falando de unhas diferencias moi importantes, con unha xustificación moi complicada. Eu xa sei que hai un informe técnico que xustifica, un estudo, vamos, que xustifica estes custes. No caso concreto, claro, antes pasábamos na madeira de 7 euros tonelada, agora a 0,14 euros kilo, que acaba sendo 140 euros a tonelada. É unha cantidade, bueno, moitísimo máis, non? Un pouco desproporcionada. Non hai unha xustificación técnica moi posible sobre isto. Entón, é un pouco un brindis ao sol, porque o mercado vai evolucionar, pois vai depender moitísimo do que aconteza nos próximos anos. Entón, entendemos todas esas dificultades, co cal, nós o que vamos a facer neste caso é absternos. Moitas gracias. PSOE. Sí, Diego. Nada, rapidamente dicir que nos vamos a votar a favor, entendemos que é unha cuestión técnica, esperamos pois que se atine nesta proposta, nada máis, e moitas gracias. Supoño que non hai ninguna intervención. Quere algunha intervención? Non? Vale. Alguén máis? Non? Bueno, pois entonces votamos por separado, porque así o dice, por unha parte o punto 9, a ordenanza reguladora da prestación patrimonial, os precios para entendernos, a favor. Hasta todos esta abstención bloque. E a modificación da ordenanza reguladora do servicio, o punto 10, a favor. E abstención do bloque. Moitas gracias a todos. Bueno, con isto rematamos a parte de acordos e agora vamos ca parte de mocións. Na 11 temos a primeira das mocións, que é a moción do Grupo Socialista sobre a vulneración do pacto antitransfugismo admitida públicamente polo presidente da Diputación. Bueno, xa direi eu que non, pero bueno. E nada máis. Veña, teñen ustedes a palabra para... Como? Sí, perdón. Gracias, presidente. Bueno, pois traemos unha moción ingrata a este plenario, pero necesaria cando vemos as circunstancias que se deron recentemente no Concello de Manzaneda. O Partido Popular de Manzaneda registrou o 15 de outubro de 2025 unha moción de censura contra o alcalde de Manzaneda, Amable Fernández, do Partido Socialista, sustentada no apoio de 2 concelleiros que abandonaron o Grupo Socialista. Ambos edís abandonaron o Grupo Socialista en xulio de 2025 e pasaron ao grupo de non adscritos, despois de presentarse na lista do Partido Socialista nas eleccións municipais de 28 de maio de 2023, na que esta formación obtivo clara maioría absoluta con 5 concelleiros frente a 2 do Partido Popular. A moción de censura prevista para 29 de outubro de 2025 foi paralizada pola Xusticia mediante un auto dictado que apreciou posibles causas de nulidade ao detectar que 2 dos 4 concelleiros asinantes non compareceron de xeito presencial diante do secretario municipal para autentificar as súas sinaturas como exixe a legislación vixente. O Pacto pola Estabilidade Institucional e Loita contra o Transfugismo Político, asinado polo Partido Popular e outras forzas políticas no ano 1998 e actualizado nas adendas de 2000, 2006 e 2020, establece de xeito claro que son tránsfugas os representantes locais que, tendo traizoado o suxeto político que os presentou, as correspondentes eleccións abandonaron ou foron expulsados do mesmo. O acordo, según o pacto, é categórico. Os partidos comprométense expresamente a rexeitar e non admitir no seu grupo a concelleiros integrados na candidatura de outro partido durante os comicios. Esta prohibición non admite excepción ni justificación baseadas en supostas deficiencias na xestión do partido, do que provén o tránsfuga. O pacto tampouco distingue entre buscar activamente ou recibir pasivamente o apoio, proscribindo absolutamente admitir ese apoio para cambiar as maiorías dos gobernos municipais. A gravidade dos feitos acentúase que a declaración do presidente do Partido Popular provincial na cadena SER, o 6 de novembro de 2025, cando preguntado por a moción de censura de Manzaneda, o presidente afirma: "Nós non fomos buscando a ninguén. O problema tivo o Partido Socialista, primeiro, porque os concelleiros que firman agora a moción non aprobaron ou non votaron a favor dos orzamentos. Segundo, marcháronse para o grupo mixto, onde votaron meses e meses. Nós
non os fomos a buscar e non fixeron nada para arrasar do Partido Socialista a situación. E terceiro, diante desa falta de maioría, cando nos viñeron a ofrecer a alcaldía para desbloquear o Concello, pois nós, evidentemente, a aceptamos. Pero nós non fomos a buscar e moito menos comprar. Temos a responsabilidade diante do povo de que se hai unha maioría alternativa que se conforma alrededor dun candidato noso, pois aceptámola, evidentemente. Estas verbas constituyen unha confusión pública de vulneración do pacto. O presidente recoñece que o Partido Popular acepta, evidentemente, contravindo o compromiso de recitar e non admitir tránsfugas, intenta justificar esta decisión culpabilizando ao Partido Socialista e afirmando unha posición pasiva como se fose unha eximente. Mais o pacto veta categóricamente admitir o apoio de concelleiros que abandonaron o suxeito político que os presentou ás eleccións, con independencia de quen inicie os contactos. A contradición acada o seu paroxismo cando o candidato conservador á alcaldía de Manzaneda, Pedro Yáñez, declara a Voz de Galicia o 18 de outubro de 2025 que conversamos e chegamos a un acordo. Foi unha decisión de todos, confirmando a existencia de contactos e negociacións previas. Yáñez reconoce que sen o apoio do Partido Popular non faríamos a moción de censura, evidenciando que a operación foi coordinada e aprobada pola Dirección Provincial do Partido Popular. A situación reviste especial severidade cando quen recoñece e legitima públicamente esta práctica é o presidente da Deputación de Ourense, quen debe velar por respeto aos principios fundamentales da representación popular dos concellos. O transfuguismo constituye unha das formas máis lesivas de corrupción institucional ao desvirtuar a vontade cidadá expresada nas urnas. A inconsistencia é aínda máis evidente se temos en conta que o Pleno da Deputación Provincial de Ourense aprobou por unanimidade o 29 de xaneiro de 2021 co voto favorable ao Partido Popular a adhesión ao Pacto Antitransfuguismo e a Declaración Institucional da Federación Española de Municipios e Provincias do 16 de decembro de 2020, que reforza as medidas contra o transfuguismo nas entidades locais. O caso de Manzaneda evidencia unha contradición flagrante entre os compromisos suscritos e a actuación política efectiva do Partido Popular de Ourense. Por todo exposto, facemos as seguintes propostas de acordo. Primeira, declarar que a moción de censura registrada no Concello de Manzaneda constituye un suposto inequívoco de transfuguismo segundo o Pacto pola Estabilidade Institucional ao sustentarse no apoio de dos concelleiros que abandonaron o Grupo Socialista tras presentarse na lista do Partido Socialista as eleccións de 28 de maio de 2023. Ratificar o apoio desta Cámara ao de bendito pacto ao que esta mesma Deputación se adheriu por unanimidade o 29 de xaneiro de 2021 e manifestar o rexeitamento a estas prácticas que desvirtúan a vontade popular expresada nas urnas. E segundo, instar a Comisión de Seguimento do Pacto pola Estabilidade Institucional, ao Ministerio de Política Territorial e a Función Pública e a FEN a pronunciarse sobre o caso de Manzaneda para que avalien se as prácticas admitidas públicamente polo presidente provincial do Partido Popular constituyen unha vulneración dos compromisos suscritos e que adoten as medidas correctoras que correspondan. Dá traslado deste acordo a Xunta de Galicia, ao Parlamento de Galicia e ao Concello de Manzaneda. Moitas gracias. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Voy a intentar ser muy rápido y me da pena porque esta es una moción de estas que me gustan. Me parece tan, no sé, se le saca tanto jugo a nivel humorístico. Pero entonces, muy rápidamente. Nosotros vamos a votar que sí. Y vamos a votar que sí porque en el anterior mandato nuestro compañero, y es amigo tuyo, bueno, sí, vamos a decir que compañero y amigo, ya la trajo aquí. Trajo una moción antitransfugismo y se votó que sí, es decir, que por unanimidad que se votó que sí. Y también el bloque, no está Bernardo ahora, pero Bernardo que defendió en aquella ocasión la moción que trajo Armando y dijo él, oye, en el anterior también yo traje una muy parecida a esa, es decir, ya llevamos tres mociones aprobadas. Entonces la pregunta es, ¿cuántas mociones hay que traer aquí para que una vez aprobadas se lleven a cabo? No, pues si hay un número en donde ya, bueno, a partir de aquí os empezamos a hacer caso. Oye, mira, sé que os fastidia, que no pintamos nada, que lo que hacemos aquí es hablar por hablar, vale, de acuerdo. Pero como me comprometí a ser muy rápido, y me da pena, tenía muchas cosas que... esto me recuerda al famoso, a los principios de Karl Marx. No, estos son mis principios, si no le gustan, tenemos otros. Y... Hombre, esperaba que tuvieras la suficiente ironía para darte cuenta de por dónde voy, pero tranquilo, voy a bajar el nivel. ¡Bajo el nivel! Tranqui, te entiendo. Vale, concluyendo. Estáis hablando de pactos. Cuando se habla de pactos se habla de caballeros. Oye, que somos políticos, ¿eh? Vale.
Entonces, los pactos se hacen si me conviene. Si me conviene lo hago y tiro para adelante. Y si no me conviene, cambio. Es decir, somos una pandilla de hipócritas. Ahora, la hipocresía yo creo que ya se empieza a valorar. Y sobre todo en política. Escoged, ¿qué preferís? ¿Un político tonto o un político hipócrita? A veces hay que cambiar los principios y hay que cambiar demasiadas cosas. La política es una cosa asquerosa y sucia, pero necesaria para que las sociedades prosperen. Y nada más, a cambio, si realmente quisiéramos cambiar algo, nosotros que no tenemos ninguna capacidad de cambiar las cosas, si quieren cambiar, que hagan leyes. Las leyes hay que cumplirlas. Los pactos se los salta a cada uno por donde quiere. Gracias. Moitas gracias. Vamos con Bloque. Rafa, non baixar máis, non manteno mínimo. Mira, eu simplemente o dixen porque a diferencia entre Groucho e Carl é un... Sí, pero a ver, pero eu pensei que nun momento dado que podía ser un lapsus, porque está moi de moda en política, fíxate o que pasa no Congreso. Pensei que era un lapsus, se non era un lapsus, era unha ironía, pois mellor quedámonos que a ironía, cousa que agradecemos ademais en estos casos. Ben, indo xa ao serio, porque este é un tema moi serio. En fin, efectivamente, a posición do Bloque Nacionalista Galego supoño claramente coñecida por todo o mundo, ali donde queira que se produzan estas cousas, de absoluta apoio a esta moción. Desde logo manifestamos a nosa posición totalmente contraria a estas prácticas, e máis. Trasladamos aquí a nosa solidaridade ao Partido Socialista por esta tropelía que o Partido Popular acaba de cometer, como ten feito en múltiples ocasións no noso país, en múltiples concellos durante toda a vida prácticamente. Estamos falando dunha das prácticas políticas e sociais, das máis viles que pode existir. Porque, a ver, estamos falando, a fin de contas, de favorecer a corrupción, sí. O transfuguismo é exactamente igual e ao xermen da corrupción. Así de claro, non? Claro, sabemos que se vai recurrir, supoño, o argumento barato de que é polo ben do pobo, porque se estaban facendo mal as cousas, e bla, bla, bla. Eses argumentos xa os sabemos todos. Transfuguismo é dicir, comprar, porque se pode dicir así, vontades para obter o poder político e manipular o sentido da decisión do pobo. Eso é o peor que pode acontecer en política. E eso que o saiba o Partido Popular, é o que fomenta o desapego da política por parte de moita xente, especialmente da xente máis nova. E eso é o que fai agromar esa extrema dereita que xa sempre existiu, pero que agora está collando entre a xente máis nova. Estas son as prácticas que fan. E por que o digo? Porque efectivamente é manipular a expresión das urnas, das veciñas e veciños que votan. Neste caso, voulles dar un dato demoledor. O Partido Socialista no Concello de Manzaneda nas eleccións de 2023 tivo 396 votos. O Partido Popular tuvo 197 votos. Hai unha expresión clara da cidadanía de Manzaneda de que quería que o alcalde fora do Partido Socialista. Que agora sexa un alcalde do Partido Popular gracias ao transfuguismo e á compra de vontades de dúas persoas que estaban nas bancadas do Partido Socialista é o máis vil que pode facerse en política. E, por tanto, eso sempre contará co rexeitamento do Bloque Nacionalista Galego, por tanto, votaremos a favor desta moción que trae o Partido Socialista. Moi ben, moitas gracias. Patricia. Grazas, presidente. Aquí non houbo compra ningunha de vontade, ningunha. Vou deixar claro explicando paso a paso. A crise non naceu agora ca moción. A crise naceu no momento que hai discrepancias dentro dun goberno. Efectivamente, a maioría neste caso dos cidadáns de Manzaneda votaron, neste caso, pola candidatura do Partido Socialista e quedaron 5-2, eso non hai duda algunha. Pero o problema nace dentro do Grupo Socialista. En todos os gobernos hai discrepancias, porque en todos os gobernos hai discrepancias porque cada un ten a súa maneira de pensar. E, lóxicamente, en algún caso, un prefire facer unha cousa, outro prefire facer outra, ademais. Pero que eu creo que o importante é que cando se vota a abstención
nun orzamento que é o documento máis importante dunha administración local, xa hai que pensar que algo está pasando mal. E tiveron un ano para poder corrixir a situación, para ver que é o que estaba pasando e reconducir a situación e que estas dúas persoas non deixaran o goberno. Porque empezaron votando a abstención, pero en xullo acabaron pasando ao grupo de non adscritos. É dicir, durante ese período, que fixo o Partido Socialista? Deberían haber falado co seu alcalde, apoialo e intentar buscar un punto de encontro para non chegar a este término. E agora o máis fácil é dicir que o Partido Popular compra vontades. Non, nós non tuvemos nada que ver en isto. É dicir, non tuvemos nada que ver en isto. Esta situación deriva dun problema, dun conflito interno no goberno de Manzaneda, que vostedes non estiveron atentos, non fixeron nada, e agora chegan tarde mal e nunca. Entón, agora, como non teñen nada que facer, vamos a botar a culpa aos do Partido Popular. Non. Ademais, eles pasan ao grupo de non adscritos en xullo de 2025. A moción faise agora. Faise agora porque, neste caso, argumentando pois que non están de acordo de como se está levando a cabo o traballo por parte, neste caso, do goberno actual, que está ahora mesmo en minoría. Estaba en minoría, agora hai un novo alcalde, non? Entón, eu creo que deben facer vostedes un análise interno, porque algúns dos que estades aquí sodes alcaldes, e nós, a maioría, tamén somos alcaldes. A mí se me pasa unha situación desas, sí que me preocupo e busco unha maneira de chegar a un acordo, de buscar un equilibrio antes de que se me vayan ao grupo de non adscritos. Entonces, por un lado, pensen que a responsabilidade é de vostedes, non nos queran botar a culpa a nós. E por outro lado, con respecto ao tema dos tránsfugas, hai unha sentencia do Supremo que dice que as actas son de cada un deles, de cada persoa. E, por tanto, cada persoa pode facer coa acta o que considere. E estas persoas pois viñeron a buscar, neste caso, pois o candidato do PP para decirlle pois que querían un cambio, que non podría seguir o ritmo do Concello e de feito na alegación de motivos dicen que non están de acordo en como se goberna, dicen que consideran que se están perdendo subvencións, bueno, un montón de elementos, dicen que hai falta de diálogo, que non se contaba con eles, que se toman decisións unilaterais sin contar, lóxicamente, co resto dos concelleiros, hai falta de transparencia, que non se cumplen promesas electorais, non confían no alcalde. É dicir, o problema nace dentro do Grupo Socialista. Esa é a realidade. Non é que o PP interfirira, non. O PP chega agora, efectivamente, e cos outros dous firmas unha moción a que se lle dá validez, finalmente, e agora, dende o luns, hai un novo alcalde, non? E, de todas maneiras, será o pobo o que en 2027 aclare se a situación é adecuada ou non. Ao final, o pobo é o que vai falar no 2027, queda un ano e pouco, para decidir se a decisión que se tomou é adecuada ou non. Agora, botarnos as nosas culpas do que vostedes non resolveron como partido, eu penso que non é o correcto, que deben, de verdad, pensalo, e, en todo caso, cando lles volva a pasar, teñan en conta, e antes de chegar a que se vayan os concelleiros, pois busquen a maneira de buscalo. Porque, lóxicamente, eu creo que un goberno ten que buscar o equilibrio e ten que falar. E cando os concelleiros, que había maioría neste caso, pois contundente, se marchan, é porque algo falla. Entón, pois, non sei, creo que deben pensar no que pasou realmente, facer unha reflexión profunda e pensar que igual non estuveron á altura e tampouco estuveron apoiando o seu alcalde, que ademais nós non temos nada en contra do alcalde Saínte, amable, é dicir, non hai ningún tipo de valoración nin cuestión persoal que facer ao respecto del, o respecto institucional ante todo, pero si creemos que vos igual non estivestes ao lado do alcalde e igual se vos preocuparades no seu momento cando estas cousas foron acontecendo, igual non chegamos a esta situación que vos queredes decir que a moción é culpa do PP, e non. A moción é a consecuencia da falta de diálogo e da falta de buscar equilibrio e armonía dentro do Partido Socialista. De momento nada máis e gracias. Moitas gracias.
Segundo turno de intervencións, PSOE. Ao final vamos ter que pedir perdón, e encima. Vamos a ver, de manual. Yo primero hablo con los dos chicos, me paso, previo paso al grupo mixto, dejo pasar 2 meses, vou pasar ao galego mellor. Deixo pasar 2 meses, a pasar 2 meses, mira isto como está, ven o Partido Popular, que casual, o Partido Popular pasaba por ali, por Manzaneda, é dicir, pasaba por ali, oye, xa que veñen estes aquí, pois mira, vamos a facer a moción de censura. Pasaba por aquí. O Concello de Manzaneda tiña presupostos en vigor. Estaba funcionando perfectamente, con presupostos aprobados en vigor, executando as partidas todas presupuestarias e as inversións todas presupuestadas. É dicir, non veña a falar aquí de ingobernabilidade absolutamente para nada. Para nada. Non hai nin o primeiro concello que goberna en minoría, ni nada polo estilo. E para o Partido Popular, por suposto que é o culpable da moción de censura. Por suposto. Faltaría máis. Faltaría máis. Isto é un acto de transfugismo de libro. Isto é unha vulneración da voluntade popular de libro. E isto é algo que considerábamos do Partido Socialista que estaba totalmente desterrado. Por eso, digamos, un está todavía máis duído, porque pensábamos que esta práctica había quedado desterrada desta casa, que eran tempos pasados. E o Partido Popular en ningún momento pode avalar esta situación. Se 2 concelleiros non están contentos, teñen 2 solucións. Ou quedarse ou marcharse, pero non pasarse para outro grupo político e facer unha moción de censura ao alcalde. Ese é o que teñen que facer os concelleiros que van nun acta cunha forza política. E se ustedes alimentan ese transfugismo, sempre habrá quen venda para que alguén compre, sempre. É o mensaxe que lle están dando á ciudadanía da provincia de Ourense. É a mensaxe que lle están dando a moitos concelleiros e concelleiras de pequenos concellos. Me imagino que será unha mensaxe interesada para que entendan. Oye, chico, pásate ao grupo mixto e logo yo te acojo. Esa é a mensaxe que están dando as persoas que van nunhas listas dun partido político, sea do que sea. Ya creo que as normas, máis alá da sentencia do Tribunal Supremo, que indudablemente avala que os tránsfugas poden formar parte da moción de censura, lamentablemente avala, ante o pacto que había anteriormente, ustedes, deprisa e correndo, fixeron súa a sentencia do Tribunal, indudablemente, pero pacto entre caballeros, Rafa, non sei, caballeros. Eu creo, sinceramente, creo que a política sí, podrá ser moi sucia, pero eu pensaba que os caballeros todavía estaban na política como na vida mesma. Pensaba. Entonces, ustedes están dando esa mensaxe a que, si tú non estás contento ante lo que, ante la prebenda que sea, verémola o tempo e forma. Pero eu si digo unha cousa, un deses concelleiros, tránfuga, nas 2 veces que eu estuve en Manzaneda, na primeira moción de censura, que non foi a cabo, e na segunda, estuvo toda a mañá, absolutamente toda a mañá, no bar. Toda. Espero non velo próximamente traballando na Diputación. Espero non velo traballando na Diputación. Porque isto ten un precio, todo ten un precio. Non sei cuál será, pero ten un precio. É pervertir a vontade do pobo de Manzaneda, cando con 5 concelleiros de 7 estaba gobernando amable, con uns problemas económicos grandísimos que heredou dos gobernos anteriores, con un orzamento aprobado, pois o dica todo. Eu creo que é unha mensaxe moi mala, moi clara, a que están dando ustedes, o Partido Popular, o resto da ciudadanía de Ourense e, sobre todo, a clase política da ciudadanía de Ourense. Moi ben. Perdón, se me perdí ahora. Democracia, sí. Muchas gracias, señor presidente. Antes, Bernardo, no estaba, sí, hablé de ti, pero aunque te parezca mal, hablé bien.
dije que ya habías traído vosotros habíais traído también una moción antitransfuguista y estuvisteis debatiendo con Armando y todas estas cosas. Y por eso yo preguntaba, oye, ¿cuántas veces hay que aprobar esto para que esto funcione? Da igual. Álvaro, mira, con todo el cariño que te puedo tener, son pactos. Los pactos en la política no sirven para nada, para nada. Haced leyes. Vosotros sois el PSOE, haced leyes, el PP, que hagan leyes. Por cierto, os vuelvo a decir lo mismo, es porque no quiero quiero que la gente pueda ir a comer. Mira, yo sé que el PP abandonó el pacto antitransfugismo porque consideraba que se usaba en su contra. No sé si han vuelto o no han vuelto, ¿qué más da? La política es así. Entonces, el problema de la política es que se degradó, pero no solo la política, la democracia. Entonces, cuando los primeros padres de la democracia española se sacrificaron unos y otros para que no volviera la dictadura, siempre, no sé si lo sabéis, yo creo que sí, la hicieron con ánimo de que fuera mejorando, pero no se mejoró. ¿Por qué? Porque los que cogían el poder se quedaban y siempre se utilizó todas las artimañas posibles para seguir en el poder. ¿Qué quiero decir con esto? Es que no solamente es un problema de transfugismo, es una cosa que si los partidos políticos llevan un programa y luego se lo zampan como les da la gana, como por ejemplo Pedro Sánchez diciendo yo nunca voy a pactar con Bildu, yo nunca voy a pactar con Podemos, tal, y luego pacta, oye, eso no es traicionar a la gente que ha votado por él. Pues es así. Entonces, la democracia hay que mejorarla. Me gustaría que se pudiera mejorar desde las bases, pero hay que ir arriba en la pirámide y ahí nosotros no pintamos nada. Y además no te lo tomes tan a pecho, ¿sí? ¿Qué más da? Que unos sean tránsfugas o que otros no cambia nada la cosa. Y otra cosa, y esto aquí ya tengo una duda, es yo creo que en los concellos no hay grupo mixto. Al menos nosotros no tenemos grupo mixto. Tenemos concejales no adscritos o lo que sea, pero el grupo mixto como tal no existe. Lo pregunto, ¿no? Porque a lo mejor hay concellos que tenéis otras normativas y las tenéis. En fin, lo siento, Álvaro, aunque tengas razón y iba a decir jopelines, que te traicionen los tuyos, pero mira, te voy a decir una cosa. Desde que estoy en política, todo el mundo sabe que yo soy barato. Oye, no me han querido comprar y soy barato. Y esta gente lo tiene fácil, pero así es la política. Unos se venden y otros que queremos no nos compran. Gracias. Sí, vale. Bloque. Sí. Sí. Esos pais da democracia son pais da democracia por overgracia de Franco que deixou atado e ben atado todo. Quedou todo atado e ben atado. Vamos a seguir. A ver, o Partido Popular duroulle o cumprimento da normativa e da lei e do antitransfugismo hasta a sentencia, creo que foi do Constitucional, no momento en que non houve esa sentencia terrible que dilapidou todos os esforzos que se fixeron para chegar a acordos para evitar precisamente estas cousas, pois aí xa un caño libre e punto, non? A partir de aí, eu simplemente lles digo unha cousa. Si Partido Popular e Partido Socialista se poñen de acordo en 10 ou 15 días para modificar a propia Constitución, para garantir o pago da débeda, non sería posible que nos puxeramos non solamente o Partido Socialista e o Partido Popular, sino en todos os partidos políticos de acordo en facer os cambios normativos para que a acta sexa dos partidos e non sexa das persoas? Porque se a acta é dos partidos e non é das persoas, isto elimínase desde o primeiro momento. E non depende nin de circunstancias A nin B, que despois habrá que comprobar ou demostrar como se acaban executando. Non? É moi sinxelo. A acta é do partido e da organización, e non da persoa. Por último, eu non sei se vou descubrirlles algo novo aquí ao Partido Socialista ou non, pero o mellor, unha das contas que habría que votar de por que se produce esa moción de censura en Manzaneda, o mellor ten que ver algo con esta casa. E non o digo solamente por as acusacións que se fan aquí do presidente, sino porque non terá algo que ver co que poda acontecer no Partido Xudicial de Trives dentro dun ano e medio. Non pode ser clave para a Diputación Provincial o Partido Xudicial de Trives? Non sei, digo como reflexión, non sei se votastes esas contas. A verdade é que casi me vou agardar. Non vou dar nomes,
Pero que ao mellor detrás desta moción hai xente do seu partido interesada en que isto pasara. Ao mellor hai xente do seu partido, do Partido Judicial, que mobilizou e fixo... Non vou dicir quen. Ustedes saben, non? Sí, ustedes saben, non? Entonces, ao mellor hai... A ver, fixeron acusacións importantes, moi importantes, pues tamén terán que escoitar unha cousa que non lles guste. Claro. É que ao mellor están confundidos e ao mellor no entorno hai xente que pois que quería que Amable deixara de ser alcalde, entonces, pero do seu partido, cuidado. Entón digo, eu creo que teñen que andar máis finos, mirar o seu foro interno e vixiar, claro, lóxicamente, porque xa lle digo, eu creo que dentro dun goberno que hai discrepancias, por suposto, cando empezamos a votar distinto, hai que preocuparse. E vostedes non se preocuparon. Tardaron un ano, deronlle plazo. Non se preocuparon en nada dese tema. Eu quería poñerlle uns exemplos, porque ademais, eu xa lle dixe, no 2027 hai eleccións, entenderemos que o povo vai a falar. Pero en Castrelo de Miño, no seu momento, houve unha moción de censura. A que eu asistín, por certo, parecían hooligans. Vostedes e os do BNG atacando, insultando ao alcalde neste momento nomeado. Huevos, tuvo que intervir a Guardia Civil, parecían hooligans, O alcalde sacou maioría absoluta nas seguintes eleccións. Tamén houve unha moción de censura, neste caso ao revés, contra César Fernández, o noso compañeiro, na que o Partido Socialista pois entrou a gobernar e non había ningún motivo para lle facer unha moción de censura neste caso a César, que ademais tuvera pouco tempo de gobernar porque houbera unha pandemia previamente e fixeron de maravilla. Cal foi o resultado electoral? Arrasou. O povo vai falar. Non hai problema. En 2027 o povo vai falar. O que está claro é que se vostedes consideran que hai que permitir a vontade e respetar a vontade dos veciños, pois igual hai que deixar gobernar a xente en minoría, pero non lles convén. Porque entonces se gobernamos en minoría, a maioría dos gobernos serían do Partido Popular. Porque, a mellor en algúns casos non se sacou a maioría absoluta, pero sí se sacou a maioría dos votos. E vostedes, en cambio, pactan para que non goberno máis votado. Pois igual hai que empezar por aí. Se queremos respetar a voluntad dos veciños, que gobernen en minoría. Igual sí que temos que tamén facer un pacto de Estado e que se permita gobernar a forza máis votada. En algúns casos saldremos beneficiados nós e en outros saldredes beneficiados os demais. O que está claro, aquí é legal. As mocións de censura existen porque é, neste caso, un mecanismo que o permita a lei. E ahora mismo, pois, mentras non se diga o contrario, a acta é da persoa que ostenta ese cargo e que toma posesión desa acta que determina, neste caso, o Partido Judicial. Aquí non hai ninguna ilegalidade, aquí non se comprou ninguna vontade, aquí o que hai é simplemente pois un grave despiste por a parte de vostedes que non tuveron ansia de intentar atallar o problema interno que había dentro do goberno e despois pois non se deron conta de que había alguén ou varias persoas do entorno do seu partido que usted igual non quere moito, pero é do seu partido, milita no seu partido, que se dedicou precisamente igual a facilitar que esta xente salise do grupo e que a Amable deixara de ser alcalde. Así que, nada máis, reflexión interna creo que teñen que facer. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. 2 minutos de peche. Seguimos ca práctica bella de dejar caer cosas que non se poden ni demostrar ni cuantificar, ni siquiera, eu creo que é unha cobardía política totalmente, o poñer encima da mesa cousas que non se sabe e se intuyen ou non está, e ni siquiera dar nombres. Pero mire, se isto fala de que moveu o asunto, ten dúas persoas nesta sala, nesta sala. Dúas persoas que moveron o asunto. Nesta sala, non en montañas lejanas, como dicía algún. Nesta sala ten dúas persoas. Dúas persoas. Pero bueno, o que... Non me refiro a usted, non me refiro a usted, non. Neste caso, non me refiro a usted, pero dúas persoas nesta sala. Entonces, mire, eu non sei se
se a usted lle parece moito tempo, 3 meses de que se foron ao Grupo Mixto a que pasaron ao Grupo Popular e fixeron a moción de censura, 3 meses. 3 meses de legitimidade. A moción de censura que lle fixeron a César, que nos acompaña aquí, non ten nada que ver. Foron dúas fuerzas políticas que se puseron de acordo, pero non foron apoiados en tránsfugas en absoluto. En absoluto. Estamos falando de antitráfugismo, da mensaxe que lle dan á provincia. E mire, moi contento non deben estar, porque falta a primeira persona do Partido Popular da provincia que felicita ao novo alcalde de Manzaneda, e públicamente, nas redes sociales nin na prensa. Falta a primeira persoa. Non había ningún cargo orgánico na moción de censura de Manzaneda. Non. Bueno, vicesecretario, bueno, eso, deixémolo. Mellor non comentar. E refírome, non hai ni unha sola felicitación pública ao novo alcalde. Indudablemente, as urnas falarán, indudablemente que falarán, pero xa falaron tamén fai 2 anos e medio. E deronlle a alcaldía amable con 5 votos sobre 2. E ustedes apoianse no tránsfuga. Indudablemente, se ustedes esta é a mensaxe que queren trasladar, pois bueno, pero indudablemente, un se vai triste de ter que presentar esta moción, un se vai triste do acontecido en Manzaneda, e un se vai triste da explicación tan vagua que nos está dando usted sobre a moción de censura Manzaneda. Ustedes pasaban por allí e le cayó o peixe na rede. Moitas gracias e nada máis. Sí. Como? Nada, bueno, pois no turno, porque como evidentemente además neste caso é por alusións directas, algunha cousa hai que decir. Mire, as mocións de censura son un instrumento legal, efectivamente, é unha perogrullada, pero é así, e ustedes utilizan moi frecuentemente, pero non as utilizan para ganar o Concello de Manzaneda, ustedes teñen unha larga historia de mocións de censura, ademais de mocións de censura potentes. Para empezar, das 2 veces que gobernaron na Xunta de Galicia, unha foi mediante unha moción de censura, que fixeron con 4 tránsfugas do Partido Popular. González Laxe foi presidente con 4 tránsfugas do Partido Popular. Tránsfugas. Repita comigo, tránsfugas do Partido Popular. Vale. Logo fixeron unha moción de censura por todo lo alto. En la vida se había feito unha moción de censura á presencia do goberno. Ademais, en aras a honestidade, a pureza, a non ser efectivamente a contra a corrupción. Bueno, creo que, en fin, se explica perfectamente onde está o portavoz dese cambio, además dunha maneira tan lamentable, non? Pero, máis alá destas cuestións de carácter xeral, e logo da sentencia, perdonen que os corrixa, non do Tribunal Supremo, do Tribunal Constitucional, que non é sospechoso de axudar ao Partido Popular, sobre todo nesta época non é nada sospechoso de axudar ao Partido Popular. Entonces, se viu tan claro de que esta situación, de que esa norma era ilegal e anulou, é que é claro, porque desde logo non o fixo para axudar ao Partido Popular. Estou seguro, estou seguro de que non foi así. Bueno, pero dirá, bueno, todo isto está moi ben, é pasado, pero despois desta vaga de mocións de censura que se produciron de todo signo, si din, é que é unha vaga de mocións de censura que se produciron contra o partido, sobre todo a favor do Partido Popular. Home, porque a maior parte dos sitios ganou as eleccións, estaba a punto de. Home, a min faime moita gracia o PSOE cando se fai o ofendido que en Ribeira con 5 e o Partido Popular con 10, diga que lle quitan o goberno. Como se houbera ganado nas urnas. O Bloque, perdón. Vale, que como se houbera ganado nas urnas se facía ofendido 5 contra 10. E aí non dixo nada, parece que lle habían quitado algo que era propio. Bueno, e había quitado cunha excisión do Partido Popular, non dixeron nada. Pero vamos a un caso concreto. Que pasou en Noia? Ustedes gobernan con tránsfuga do Partido Popular dunha moción feita hai uns meses. Ai non, como que non? Como que non? Como que non gobernan cun non adscrito que foi na lista do Partido Popular? Hombre, por favor, é algo tan evidente como mirar a hemeroteca. Vale? Ustedes gobernan en Noia cun señor que foi nas listas do Partido Popular, que pasou o grupo de non adscritos e que lle deu a ustedes ao Concello. Da igual que sea un que sean 2, ainda me parecen peor que sean 2. E voulle dicir por qué. Porque quero entrar no fondo. Por lo tanto, leccións ningunhas. Históricamente, ningunhas é
con legitimidade de ningunhas. En este caso, eu volvo a dicir o mesmo. Alégrame que diga usted que aquí non fun eu que movín esa cousa. Claro que non. Efectivamente, a mí non me gusta o transfugismo. Do signo que sea. Non me gusta para nada o transfugismo do signo que sea. Pero que non vamos a ser tontos. E entonces, ali planteouse un problema que planteou o alcalde. Claro que o tuvo o alcalde. Porque non é normal que tendo 5 contra 2 termine por os seus propios sacado do goberno. Por moitas voltas que lle queiramos dar. E terminou sacando porque os avisos foron moi importantes. Usted non lle fai ningún caso. Pero se a min, nos meus propios orzamentos, os meus diputados ou os meus concelleiros non me votan a favor, tería un problema. E digolle que ao salir de aquí se iba a ir por os que non me apoyaron. E intentaría aclaralo. E intentaría reconducilo. Eso foi en febreiro. E votaron tempo nesa situación. E era vox populi de que había unha discrepancia clarísima entre eses dous concelleiros que permaneceron no goberno e que nadie lle dixo nada. Por que non o arreglaron? Fomos nos comprar eses dous concelleiros? Non, usted sabe que non é así. Sabe que houve un problema interno do Partido Popular ou do Partido Socialista. Sabe que houve perfectamente. E logo lle deron un segundo aviso, pasanse ao grupo mixto, ao grupo de non adscritos, e danlle o segundo aviso. E non siguen sin facer absolutamente nada. Como é posible que non se reconduzcan? E logo, se ustedes, isto pasa nun concello do Partido Popular, e dous concelleiros do Partido Popular van onde a vostedes a darlle a unha alcaldía e lle dan unha maioría para levar a cabo o seu programa político, que farían? Querenme dicir que non aceptarían? Bueno, pois nada, non mo creo. Entonces, que é ético? Pois probablemente ningún caso de transfugismo, ningún caso de transfugismo é ético, está claro. Que é legal, queda amparado. Que as situacións se deron aí, sí. Ahora, eu o que lle quero decir é que nadie, nin é ningunha práctica habitual, nadie foi buscar a estes señores. E estes señores saliron do Partido Socialista e buscaron outra maioría e apoian outra maioría. Dito isto, pois xa se puxeron moitos exemplos. Veremos se no 2027 o pobo está con eles ou está contra eles. Entonces é algo tan sencillo, tan sinxelo. Señor Puga, eu creo que usted non sabe votar moi ben os números no Partido Judicial de Puebla de Tribes, porque creo, xa verá como non vai haber ningún problema no Partido Judicial de Puebla de Tribes. Xa o veremos no 27. Nada máis. A favor? En contra? Segunda votación porque é o voto de calidad. Bueno, a favor da emenda. En contra. Moción do Grupo Popular contra a comarcalización do xulgado de violencia sobre a muller na provincia de Ourense. Ten a palabra Teresa Barge. Moitas grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. Dende o Grupo Popular desta Diputación Provincial traemos unha importante moción en apoio da loita contra a violencia de xénero. E, concretamente, moción contra a comarcalización do xulgado de violencia sobre a muller na provincia de Ourense en defensa da xusticia de proximidade. A loita contra a violencia de xénero é unha prioridade social e institucional ineludible e un dos seus piares fundamentales é, sin duda, garantir un acceso rápido, próximo e eficaz das vítimas á xustiza. A toda agora, a violencia sobre a muller estaba distribuída nos distintos partidos xudiciais e foron unha ferramenta esencial para materializar a xusticia de proximidade. Agora, ca entrada en vigor do Real Decreto 422/2025 do 3 de xunio, que concretamente no seu artículo 6º estende a xurisdicción da sección de violencia sobre a muller do Tribunal de Instancia de Ourense aos partidos xudiciais de Verín, Carballiño, Xinzo de Limia, Ribadavia, Celanova e Bande, esta medida supón na práctica a supresión de competencias nesta materia dos devanditos xulgados, nada máis e nada menos
que 6 partidos xudiciais perden a competencia nesta materia. Esta reforma xera un prexuízo irreparable para as mulleres da nosa provincia, especialmente para aquelas que residen no ámbito rural. Así o puxo de manifesto o CIN da Mancomunidade de Municipios da comarca de Verín. E esta barreira xeográfica e económica non só dificulta o acceso á xustiza, senón que incide como un elemento disuasorio para denunciar e perpetúa así o ciclo da violencia de xénero. Produce, ademais, unha desconfianza no sistema e produce tamén unha clara revitimización da muller. Contravén así o espírito da Lei Orgánica 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero. A medida non só perxudica as vítimas, senón que afecta negativamente a todos os operadores xurídicos que se asisten abogadas e abogados, procuradoras e procuradores, persoal do CIN, servicios sociais. É dicir, debese asumir ademais desprazamentos que encarecen e retardan os procedementos. Debilitan a coordinación áxil e interinstitucional, que resulta tan imprescindible nestes casos. Tanto é así que o Ilustre Colexio da Avogacía de Ourense, en defensa dos dereitos das vítimas e do correcto funcionamento do Servicio de Xusticia, ven de interpoñer recurso contencioso administrativo ante o Tribunal Supremo contra o mencionado Real Decreto. Solicita, ademais, a suspensión cautelar da aplicación do dito decreto. Este recurso fundamentase na posible vulneración de dereitos fundamentais, dos criterios establecidos polo propio Consello Xeral do Poder Xudicial e das normativas do Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero e as recomendacións da CEDAM sobre mulleres. Como institución que representamos e defendemos os intereses de todos os municipios e cidadáns da provincia de Ourense, esta Diputación non pode permanecer allea a unha reforma que debilita a protección das mulleres máis vulnerables. En virtude de todo o exposto, presentamos este plenario os seguintes acordos. Primeiro, manifestar o máis firme rexeitamento da Diputación Provincial de Ourense á centralización das competencias en Ourense Cidade en materia de violencia da muller establecida por o Real Decreto mencionado. Expresar o apoio institucional desta Diputación ao recurso contencioso administrativo interposto por o Ilustre Colexio da Avogacía de Ourense ante o Tribunal Supremo. Instar ao Ministerio da Presidencia, Xusticia e Relacións coas Cortes, ao Consello Xeral do Poder Xudicial e a Xunta de Galicia a reconsiderar a medida adoptada e promover as accións necesarias para reverter esta centralización. Trasladar os presentes acordes á Presidencia do Goberno de España, ao Ministerio da Presidencia, Xusticia e Relacións coas Cortes, ao Consello Xeral do Poder Xudicial, á Presidencia da Xunta de Galicia, á Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes, ao Valedor do Pobo e aos concellos da provincia. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno dos grupos políticos de O. Buenos días, gracias, vicepresidenta. Cuando hablamos de violencia contra la mujer, la justicia tiene que estar cerca, no como un concepto, sino cerca de verdad, donde la víctima pueda acudir sin tener que hacer un desplazamiento largo. Con la medida que se plantea, pues una mujer de Verín o de Celanova tendría que venir hasta Ourense para denunciar o pedir protección. Eso no ayuda, eso es poner obstáculos. Y si denunciar ya es un paso difícil, más lo será cuando tienes que recorrer decenas de kilómetros para hacerlo. En el rural muchas veces no hay transporte ni recursos, y menos aún fuerzas para enfrentarse a todo esto. Cuanto más lejos se pone la justicia, menos mujeres se atreven a usarla. Los juzgados de proximidad funcionan porque están conectados con su entorno, los servicios sociales, los CIN, los abogados. Centralizar rompe esa coordinación y hace que el sistema sea más lento. Y hay otro punto clave, aunque mantengas los juzgados, si están sin personal suficiente el resultado es el mismo. Sin gente para tramitar los casos se acumulan y la víctima se siente que no tiene respuesta. Así que votaremos a favor de la moción porque la justicia tiene que ser accesible y cercana, especialmente para quienes viven lejos de la capital, y también apoyaremos la enmienda del Bloque Nacionalista Galego porque sin personal suficiente en los juzgados no hay justicia efectiva. Muchas gracias. Gracias. Benega. Bo día, ou boa tarde, xa non sei. Grazas, vicepresidenta, grazas, Marta.
felicitar ao Partido Popular por volver á senda apropiada, porque isto en principio non estaban ustedes por a labor. Tuvo que ser o BNG quen a través de 3 emendas ás súas propostas non aceptadas e logo unha moción presentada no Parlamento de Galiza conseguiron que cheguemos hasta aquí. Entón, de verdad que as felicito. Outra cousa importante, esta moción hai que lle devolver a autoría ás verdadeiras elaboradoras da mesma, que son Marta Gómez e Ana María López. Esta moción chegou vía Colexio de Abogacía, o único que fixeron para presentala a este pleno foi traducila ao galego, porque a moción inicial estaba en español. Creo que sería máis adecuado por a súa parte pedir unha declaración institucional e non apropiarse dunha moción destas dúas persoas. Sinceramente, se propón unha declaración institucional sobre isto, seguramente aí vamos a aceptar todos. Dito isto, decía fai uns días o decano de xuíces de Ourense, máis pronto que tarde cerrarán os xulgados das vilas pequenas. E de verdad que nos vamos encamiñando a eso. Os xulgados desaparecerán, chegaremos a tribunais de instancia, que é o que realmente contempla a lei da que estamos a falar, a 1/2025, e estes tribunais de instancia se comporán de seccións, e unha desas seccións que se pensa crear é a de violencia sobre a muller. Pero non só violencia directa sobre a muller, porque levará asuntos como delitos contra a liberdade sexual, trata, mutilación xenital, en fin, un aumento de traballo considerable, que era o que decía Rafa e no que vai a nosa enmenda. Pero volvamos un poquinho atrás. É certo que en xuño o Goberno Central foi unha decisión do Goberno Central a creación da sección especializada en violencia sobre a muller, que a idea en principio sí que era boa, é boa crear unha sección de violencia sobre a muller. Cal é o problema? O problema é que é un despropósito, pero é un despropósito non por a sección, sino por a forma en que vamos a atender as vítimas. E isto o dixen na comisión e o volvo a decir, é un problema para as mulleres do rural. Un gran problema, porque un desplazamento, por exemplo, desde a Gudiña ou Calvos de Randín, aumenta enormemente a carga, non só aumenta a carga de traballo, sino que aumenta a presión sobre a víctima. E iso é o que non se pode consentir. Pero a Xunta non é inmune a esta creación deste xulgado. A Xunta estaba obligada a presentar un informe cando se lle requeriu, e mediante unha simple conversación por telefónica, a Xunta dixo que se vai facendo. Entón, non se quiten a responsabilidade, porque a ten, e non fixeron absolutamente nada. E como decía ao principio, benvidas a esta senda, porque o BNG leva tempo falando do que iba a pasar. E non fixeron absolutamente nada. É máis, o Colexio de Abogacía de Ourense recurre este Real Decreto ao Tribunal Supremo. O recurre, pero que nin a Xunta, nin a Diputación, ni estaban, ni se le esperaban. Non apareceron para nada. Entonces, non se metan a quitarse todas as vergoñas, porque non é certo. Non é certo. Cal é o traballo que van a asumir, estimación de traballo que se vai a asumir no novo xulgado, na nova, tribunal de instancia, con este reparto que fai o Goberno Central?
atenderían o 71% do territorio e o 90% da poboación. Porque lembremos que os únicos que están excluídos que están incluídos, por decirlo, falando do 90%, Verín, Ourense, Verín, Carballiño, Xinzo da Limia, Ribadavia, Celanova e Bande. Vale? Entón, tramitarán aproximadamente 1.140 casos, asuntos de violencia de xénero, violencia sobre a muller, 141 civís, 1.280 contra a liberdade sexual. Solo eso no traballo na sección de violencia sobre a muller. Entón, eso, simplemente lles aplaudimos o cambio de postura, pero, lle volvo a repetir, é o BNG quen leva avisando sobre a comarcalización excesiva e desproporcionada. Seguirei na segunda quenda. Moitas grazas. Turno PSOE. Bueno, moi ben. Pois nada, pois nós a verdad que xa levamos unhos días con esta cuestión, a verdad que abrallados. O que se trata no momento que se recibiu a noticia de que se iba a crear un xulgado especializado en materia de violencia de xénero contra a muller, foi un éxito, pero foi un éxito para os colectivos sociais, colectivos de defensa da muller, para o Partido Socialista, para o movimento progresista deste país, que levaba anos perseguindo que se fixera, e tamén para varias forzas políticas de Galicia, entre elas o Partido Popular, que xa en 2010, el PP reclama ao goberno que haga lo necesario para que antes de junio de 2010 funcione en Ourense un juzgado de violencia sobre a mujer. Los diputados ourensanos, Celso Delgado y Ana Belén, recuerda al Ejecutivo que en febrero de este año la Comisión de Justicia aprobó... Bueno, perfecto. Pero continuamos. De que estamos a falar? Estamos a falar de que se vai crear un xulgado especializado, como dicía antes, unha conquista que para nós é un paso importantísimo, que despois habrá que reforzalo, pero sin dúbida era unha das grandes reclamacións de Galicia nesta materia. Dicir que o novo xulgado vai contar con xuíz ou unha magistrada dedicada en exclusiva a estes asuntos, cun fiscal especializado en violencia de xénero asignado de forma permanente e un reforzamento da plantilla administrativa con 2 funcionarios adicionais aos habituais, que neste caso, en colaboración con a Xunta de Galicia, esta dotación de persoal busca garantir que a carga de traballo por profesional non supere os 150 expedientes anuais, unha ratio considerada óptima para asegurar unha tramitación áxil e unha atención personalizada en cada caso. Ademais, o xulgado disporá de apoio dos equipos psicosociais do Instituto de Medicina Legal de Galicia e tamén da Oficina de Atención ás Vítimas do Delito, reforzando así a asistencia integral ás mulleres afectadas. Que realmente do que falamos é de cal é o gran paso, primeiro, de que é un xulgado especializado, se que se pode facer un seguimento e, sobre todo, de que se llama unha atención integral. Que eso é un dos grandes avances polo que se ve positivo e se ve unha conquista este punto. Dicir tamén que aquí o que se presenta é unha moción que propoñen dentro do Colexio de Abogados, a que non respetamos moitísimo, pero queremos recordar que eles forman parte dunha acción corporativista, eles deciden tomar esta acción no sectorial, onde eles ven que para os seus dereitos ou as súas circunstancias, ven que queren corrixir esta situación. Para nós, que temos unha visión global e política da situación, non compartimos que haxa que paralizar, como piden eles, esta normativa, e, dende logo, que haxa vítimas que non podan verse asistidas por un xulgado especializado por máis tempo. Podo dicir tamén que hai cuestións que vostedes falan, por exemplo, mire, voulles dicir porque, precisamente, onte esta moción tamén se debatiu no Concello do Carballiño. E podolles dicir varias cousas que se viron. Bueno, primeiro que falan tamén da distancia. A distancia quer dicir dúas cousas. Unha, aparte de poderse facer por medios telemáticos, da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia chegou a acordo co Goberno do Estado de licitar un servicio de transporte para as vítimas por valor de 600.000 euros, co cal xa non é o custoso desplazamento. Segundo, calquer persoa pode poñer unha denuncia ante a Guardia Civil en calquer sitio que lle recollen. Non hai que vir a Ourense a poñer unha denuncia nesta materia, co cal
esas cuestións veixoas solucionadas. Despois, tamén se fala, por exemplo, gustaríame dicir, o acordo, bueno, aparte podría dicir declaracións de políticos de todos os partidos demandando esta medida, dende o presidente Rueda ata xente, por exemplo, do BNG, e no caso de DO, a verdad que me extraña que vostedes non apoyen que se implante na súa cidade un servicio especializado. É o único caso de cidade en Galicia onde o propio goberno da cidade, quizás en España, me atrevo a dicir, onde non goberna, co-goberna vos, que non lle deixa, pero onde rechazan este punto, que, por certo, se chamara o señor Jácome na anterior moción, que non quería detar, que está a 5 minutos, non se hubiera perdido a moción e hubiera quedado clara a posición de Frente Común frente ao transfugismo nesta provincia. Dito isto, vou dicir, por exemplo, falar do que pasou na cidade de Santiago de Compostela, onde as forzas políticas presentaron unha declaración institucional conxunta, pero non po que estamos falando aquí, que en paralizar a norma, senón en que Santiago comezara xa o xulgado especializado en materia de violencia de xénero. Polo tanto, eu creo que aquí, na provincia de Ourense, estamos tendo un comportamento anómalo, porque estamos rechazando un paso importantísimo para as víctimas. Estamos condenando, ou pretendemos condenar, a Caixa Cidadáns de primeira e de segunda, que eso é moi típico noso. O sea, que quen non este na cidade de Ourense, por exemplo, no Carballiño, non vai poder recibir un servicio integral tan ansiado que, non digo o Cin de Perín o que dixo, pero podedes asegurar que a maioría das traballadoras queren que este servicio se implante dunha forma rápida. Por eso non podemos dicirlle que paralicen este proceso. Poderíamos, se queren vostedes, dicir que queríamos máis personal, que, por certo, o ministro Bolaños xa anunciou a convocatoria de 1.440 novas plazas para xueces e fiscais ata 2027. Pero podemos pedir máis, pero, dende logo, non podemos paralizar o que está en marcha. Porque é un paso atrás. E o que lles dicía, non pode ser que por vivir en Carballiño unha víctima teña que ir a un servicio, que non digo que sea cuestiono a profesionalidade, pero, dende logo, non é aconsellable que as vítimas sexan atendidas por xueces de instrucción e que non poden recibir un tratamento integral, un seguimento e unha asistencia como se está a facer nos xulgados especializados, que, por outra banda, onde están xa funcionando, como é o caso da Coruña, que é un dos obxectos polo que todas as cidades reclamamos tamén deste servicio, está funcionando ben. E houve unha mellora importante con respecto ás vítimas. Por eso nós lle pedimos, nesta primeira intervención, que reflexionen, que retiren a proposta, e no caso de vostedes que gobernan na cidade de Ourense, de logo, eu creo que eu xa digo que non creo que haxa un caso, fíxense ben, en toda España, onde un goberno dunha cidade rechace que se implante un xulgado especializado en violencia de xénero, cun xuez propio, formado, cun fiscal propio, e, dende logo, o que vostedes van a votar hoxe é que Ourense perda este servicio, aparte de que o Partido Popular, tamén o BNG, que tampouco entendo por que neste caso o fai, pois tamén poda retrasarse unha medida tan ansiada, dende logo, polos colectivos sociais. Nada máis e moitas gracias nesta primeira intervención. Moitas gracias. Vamos logo co segundo turno de intervencións. Teresa. Ben prezada diputada do BNG, non nos dé a benvida a senda porque esta é a nosa senda, non precisamos leccións de moralidade en tema de violencia, igualdade e toda esa materia. Creo que temos dado cumprido exemplo. Cando vostede me dice que xa sabían deso, tal vez se refire a que este Real Decreto deriva da Lei Orgánica 1/2005 de eficiencia do Servicio Público de Xusticia que foi votado foi aprobado polo Goberno co apoio do BNG. A mellor conocen deso porque votaron a favor, logo non lle me dé a volta. Nós estamos falando de garantizar ás vítimas de violencia unha xusticia de proximidade, de aforrar desplazamentos, de evitar a revictimización. Entón, non sei de que me está a falar, realmente ven de atrás e ven de vos.
Con respecto ao compañeiro do PSOE, que vades a decir? En fin, é difícil cuadrar esta situación, pero claro, despois do que vos pasou ca lei do sí e sí, despois do que pasou cas pulseiras de autocontrol, en fin, eu non sei como isto colledes con papel de fumar, por así decirlo, pero estásme dicindo que o Colexio da Avogacía de Ourense está reclamando porque sigue, porque non ten ningún sentido. Seguimos defendendo o que propuxemos e o que contábamos é que apoyárades, como ben fixo Deo, esta auténtica necesidade para as mulleres que xa bastante teñen con ser vítimas da violencia. Moitas grazas. Moitas gracias. Deo? Nada, solo comunicarle a Diego que nosotros vamos a apoyar esta moción y también vamos a apoyar la enmienda del bloque. No sé si el bloque va a apoyar su propia enmienda. Nosotros creemos que hacemos lo correcto y lo mejor, pero bueno, son puntos de vista distintos, perdona. Moi ben. Bloque? Que non me deu tempo a chamar a ver que me decían, se apoyábamos ou non. Non me deu tempo. Non sei que vamos a facer. Pero que pasou? Porque A ver se me perdín en algo, porque... No, sí. Perdín mal. Díceme se o BNG vai apoiar a súa propia moción. Perdón, enmienda, perdón. E eu digolle que non me deu tempo a chamar aínda. Non sei o que me van a decir. Como temos que preguntar todo... Sí, supoño, pero bueno. Veña, vamos. Non sei. Bueno, Teresa, Partido Popular en xeral, que nos apoiáramos a sesión de investidura, que fixéramos que Pedro Sánchez fora presidente de goberno dentro da legalidade constitucional española, non quere decir que gobernemos. Levan con esta matraca desde o principio da legislatura. Non gobernamos, apoiamos a sesión de investidura. E nós mantemos unha línea coherente, vale? Mantémola. E volvo a decir, a min o que me preocupan son as víctimas. E o Bloque Nacionalista Galego, máis alá do cuantitativo, o que me preocupa é esas víctimas que se teñen que desplazar. E lle contesto a Diego tamén. Non é a carga económica o que realmente nos preocupa, que tamén, porque hai mulleres que non van a ter recursos. Preocúpanos esos 100 kilómetros de distancia que poda haber entre a agresión e a denuncia. Eso preocúpanos moito, moito. E nós, por suposto, que estamos a favor desta moción. E tamén, por eso, presentamos esta enmenda de maior... Leoa, ademais, se atopo. Teño aquí, perdón. Instar a Xunta de Galiza a incrementar o cadro de persoal dos corpos de xestión, tramitación e auxilio en coherencia co aumento da planta xudicial. Por que facemos esta enmenda? Unha, porque nos orzamentos galegos non se contempla a creación de plazas de funcionarios ou funcionarias para estes tribunais. Os xuíces é moi fácil que os convoque Madrid. Total, pagos Madrid, pagos ao Ministerio de Xustiza. Os funcionarios e as funcionarias non. E logo, unha recomendación máis ao Partido Popular. Tramiten as competencias. Non desarrollan competencias, ni están ni se le esperan nesta problemática, que creo que é demasiado importante como para deixala ao show, para deixala pasar e para non preocuparnos das mulleres que temos neste país. Non dubido para nada de que o Partido Popular este contra a violencia de xénero. Solo faltaría. Entón, eso, fáganse ver a polémica que poden crear. Nada máis. Moitas gracias. Nada, vou ser rápido, señor presidente, pero simplemente lle vou preguntar a vostedes, e a vostede que formou parte do goberno galego, que en www.xunta.gal di
Sala de Comunicación. La Xunta reivindica la importancia de que todas as ciudades gallegas tengan un juzgado específico de violencia sobre a mujer. Quero dicir, se esta é unha nota onde o Partido Popular de Galicia pide ao goberno estatal e reivindica que cada un teña o seu xulgado específico de violencia de xénero e ven aquí e nós queremoslo paralizar, que estamos a facer? Eu digo a verdade. Eu hoxe non sei o que estamos a facer. Dito isto, vou dicir tamén varias cousiñas. A señora deputada do Partido Popular que me di que eu dixen que non ten ningún sentido que di o Colexio de Abogados. E dixen que o Colexio de Abogados, a quen respeto moitísimo, ten un legítimo dereito a defender a súa acción e cumprindo os seus objetivos, porque é un corporativismo. E eles teñen que defender a acción dos abogados. Nós temos unha visión global do problema. Entende? Por eso, hoxe o que estamos nós facendo é defendendo co sentido común e algo, un paso histórico que é a creación destes xulgados, pero que leva demandando o Partido Popular dende o 2010, que xa yo dixen, hai pouco, a Xunta de Galicia o dixo, e a verdade que me quedo alucinado, pero alucinado, porque cada vez que trae unha moción, o Partido Popular, eu xa non sei onde estamos. Outra cuestión, a vostedes foron ao Carballiño a sacar unha foto no xulgado porque lle parecía mal que as vítimas veñan aquí. Cando nós xa lle expliquei de sobra a nosa perspectiva. Agora, para nada se fala aquí, e xa dixemos varias veces, do problema que teñen que temos, por exemplo, ca sanidade, que as familias teñan que irse a mendigar a Vigo para poder ir a asistir ao servicio de oncología pediátrica. Eso non interesa. Non, que outro día vostede meteron cunha moción do AVE. Entón, onde quero chegar con todo isto? Quero chegar que nós, esta medida que é totalmente positiva, que reunía un consenso, excepto vos, un consenso importantísimo para que se podan executar dunha forma áxil, rápida, e non haxa máis vítimas que non podan asistir a un servicio integral de atención especializado, e vimos aquí a paralizalo. Cando todos os que estamos aquí, os nosos partidos, o de DO xa é tremendo, pero vamos a apoiar un recurso que presentan para paralizalo, de verdade. Nós, a verdade, que non salimos do noso asombro, nós votamos non só porque esta proposta que vostedes din, non, que a vostedes como son do Partido Socialista ben de Madrid, pero se é algo colectivo, que isto non é só unha medida socialista, isto é unha medida de sentido común que la van apoiando todos, dende xueces, aos colectivos, os propios CIN. Vostedes pregúntenlle nos seus concellos aos representantes de CIN se esta é a medida que é unha medida, un avance importante. Pregúntenllo. Pregúntenllo, é verdade. É verdade. Eu só digo que nós témolo moi claro, co tempo darános a razón, acórdense do que lle digo, e miren onde están a funcionar, como son as experiencias positivas, como no caso da Coruña, e dai que vostedes, o Partido Popular, tamén pediran, como Guillerín, por parte da Xunta de Galicia, que se ampliara ao resto das cidades. E máis, ainda hai pouco no Senado, pediron as 3 cidades que quedan tamén un xulgado especializado. Hai pouquiño, para que tamén Ferrol se incluíra. E vimos aquí a dicir que non o queremos en Ourense, porque isto que estamos pedindo é se pare. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche. Señora Mangana, non me estaba referindo ao apoio da investidura do goberno, estaba me referindo á votación expresa a favor por a seu partido da Lei Orgánica 1/2025, que é da que se deriva este decreto. Votaron a favor desa lei orgánica. Logo, agora non digamos as cousas ao revés. Polo que vostede comentaba, empezamos a casa polo tellado. Facemos un xulgado especializado, pero primeiro pechamos os outros 6 tal. E ademais, neste caso, que quedan fora o de Barco e Tribes, eles non teñen dereito a un xulgado especializado en violencia. Que me está a dicir? Eu creo que isto non hai por onde collelo, non? Está moi claro e nos propomos acordaros o que acabamos de manifestar. Moitas grazas. Bueno, pois, se me permiten, ao mellor igual arroxo un pouco de luz sobre este punto, entre outras cousas porque son o secretario de Violencia sobre a Muller de Ourense. E, por lo tanto, algo sabrei desto. Mire, señor Diego, confunde usted xulgado especializado con comarcalización ou con tribunal de instancia. É un concepto completamente diferente.
Xulgado especializado significa que un xulgado se dedique exclusivamente a violencia sobre a muller sin cambiar o ámbito territorial. Cando se expón o xulgado na Coruña ou cando se pon en Vigo non se cambia, non se saca asistencia nin de Porriño, nin de Arteixo, nin de outros lugares. Non se saca. Isto non é o que ocorre aquí. Un xulgado especializado sería que o de Ourense se dedicara exclusivamente a Ourense no Partido Judicial de Ourense. Eso sería un xulgado especializado, que é o que pedimos todos. Claro, porque sacaríamos a carga de traballo de tal. Outra cousa son os tribunales de instancia, que é dentro do que está se facendo agora, que é que se modifica a competencia territorial e se incluyen territorios que ahora mismo están servidos por outros xueces. Tamén No, claro, pero é que como foron sempre. Pero vamos a ver. Quero dicir, iso non é argumento. Xulgado especializado é un xulgado de instrucción que se dedica exclusivamente á violencia sobre a muller. O caso de Ourense, digo, onde eu son secretario, letrado da Administración de Justicia agora, vale, onde dedicámonos á violencia sobre a muller no Partido Judicial de Ourense somos xulgados de instrucción. Ademais, vale. O que se nos fixeran especializados só nos dedicaríamos a violencia sobre a muller. Pero non estamos quitando a xente, non estamos tendo a xente do Carballiño, nin de Verín, nin nada, que é o que se fai agora. Agora fan especializados, pero sacándolle a competencia a estes xulgados. Pero claro, cal é o problema? O problema son as vítimas. Non é o mesmo que unha persona sufra unha agresión na mezquita, a 100 kilómetros, e tiña que comparecer no xulgado de Ourense, e que veñan os testigos, e veñan os fillos, e veña quen faga falta, e que Ourense, claro, é iso, Diego, é iso que hasta ahora van a Verín, ou van ao Carballiño, ou van a calquera sitio, e logo van ter que vir todos a Ourense. Ese é o tema. E a única diferencia é que os vai atender un xuez igual co que teñen no outro lado, que se ocupa solamente sobre a violencia sobre a muller. O resto dos servicios, asistencia psicolóxica, asistencia de calquera tipo, a teñen, ya van a dar independentemente de como sea o xuez. Por lo tanto, quero dicir, a única cuestión é que a tramitación do procedimento, por lo tanto, a denuncia si se pode plantear en evidentemente, calquera lugar, pero a tramitación do procedimento vai pasar de ser nun sitio próximo, como pode ser o que é da Mezquita ir a Verín, a ter que comparecer automáticamente en Ourense. Esa é a diferencia. Sí. Pero Diego, non é o servicio, pero vamos a ver, o servicio integral non é o que este é un servicio xudicial, o resto dos servicios xa teñen que vir ou teñen que deixar de vir. Estamos falando de que cando hai unha denuncia veñan non a denunciar, que poden facer na Guardia, non vamos a facer trampas, poden facer na Guardia Civil onde sea, pero a partir de aí, cando en lugar de remitir o atestado ao xulgado de Carballiño ou ao xulgado de Verín, teño que remitir aquí a Ourense. E un señor, insisto, poño o exemplo iso porque é o máis lonxano, un señor da Mezquita, en lugar de ir a Verín ten que vir aquí. Un señor ou unha señora, eu quero dicir que non é o mesmo, non estamos facendo, e iso que me está dicindo, efectivamente, claro que se pediu, toda a vida se pediu que o xulgado, por exemplo, de Ourense, tú fora especializado, que non tribunal de instancia, que é diferente. Vale? Claro que queríamos non só levar asuntos sobre a muller e non outras cousas de instrucción, pero non lle queríamos quitar a competencia que teñen a Verín, a Xinzo, nin a Bande, nin a outros lugares. Esa é a gran diferencia, vale? Digo por se aporta algún tipo de... Ese argumento non é o correcto, non? Son órganos distintos, vale? Órganos distintos, pero non pode dicir que estamos creando un xulgado especializado, estamos creando un tribunal de instancia que modifica a competencia territorial. Entón non é o mismo con xulgado especializado, que sería un xulgado especializado que non modificaría a competencia territorial, que só prestaría no seu ámbito. Iso é o que pasa en Coruña, e é o que pasa en Vigo, e é o que pasa nos sitios que teñen. E aí non lle afectan a outros territorios. Agora sí, porque agora van fazer tribunales de instancia en todos os lugares, entonces agora sí lle vai afectar en todos os lugares. Pero eu creo que queda claro. Bueno, logo, respecto do bloque, que sempre nos está dando leccións de feminismo, ustedes xa sei que ustedes non gobernan con Pedro Sánchez, pero ustedes apoyan a Pedro Sánchez. E creo que o goberno de Pedro Sánchez non é un exemplo precisamente de feminismo. Porque a lei del solo si así, todo o mundo, yo dixemos, todo o mundo sabía, todos os xueces yo dicían, e hasta que se anulou, seguiron empeñados en non emendala. Ustedes aí puderon ter un voto contrario. Claro que sí. E a ver que está a aritmética tan xusta con ou 2 votos fai que tire dun lado ou do outro. Creo que sí, creo que esa lei foi tremendamente lesiva.
E só o empecinamento un empecinamento ideolóxico fixo que se fixera tanto daño ás víctimas, ás mulleres. Por lo tanto, non é, creo que, para estar orgullosos de apoiar un goberno dese tipo. E eu remato poñendo un panorama que nos está xurdindo, e que lle podo dicir que non é unha reflexión miña, senón é unha reflexión que estou escoitando estes días. Bueno, eu estou bastante na calle, como saben, e eso de ser alcalde conta moito. E entonces as reflexións vanche en calquera lugar. E din, e onde vai ir a parar a Ourense? Porque hai uns meses e seguimos peche de cuarteles, perdemos a seguridade. A continuación, reducción das paradas do AVE, perdemos calidad, mobilidade, por un capricho dun alcalde que quere que lle cheguen aos seus veciños 10 minutos antes. Intentaron tamén eliminar paradas de autobuses, pero aí botáronse atrás e finalmente non o conseguiron. O outro día recibín os representantes de Correos, os sindicatos de Correos, que me viñeron a decir que estaban desmantelando ou recortando as frecuencias de reparto no rural. Suma e sigue. E agora imos á comarcalización dos xulgados e, por tanto, aos tribunais de instancia. Hombre, traballar por o rural e traballar por Ourense, desde logo pouco. Esta reflexión en distintos lugares fixeron máis veciños. Non é cousa miña, eu simplemente acotei o que tiña, o que escoito na calle. Cando vades facer algo para parar este desastre? Non me dicían a min, non yo digo a ustedes. Cando vades a fagar algo? Cando vades a facer algo para parar este continuo recorte de dereitos? Este continuo a seguridade, as frecuencias do AVE, as paradas de autobuses, bueno, eliminámolas, o recorte de servicios, se xa dixen que quedaran volta atrás. Tampouco era o recorte máis importante. Curiosamente, recortaron ou ratificaron onde non era o máis importante. Eu prefería que houberan ratificado no peche de carteles, por exemplo, que nas paradas esas. E, por último, a comarcalización. Así que eu creo que é unha reflexión que deixamos, con esa premisa que entendemos. Unha cousa, nos vamos a votar en contra da emenda do bloque porque non fai falta. Explico por qué. Se se crea un xulgado novo, automáticamente ten que ir a dotación de funcionarios que lle corresponde por xulgado. Automáticamente. Non é necesario facer ninguna outra cousa. Non crea un xulgado novo, automáticamente tens que dotar o xulgado ca plantilla que che corresponde por a lei. E, por tanto, a Xunta, lle guste ou non lle guste, se lle creen un xulgado novo, ten que dotar cos funcionarios que lle corresponda. Porque é automático. Non poden crear un xuez e deixar o xuez solo sin ningún tipo de asistencia. E, por tanto, xe digo que eso é automático. No obstante, vostedes tamén son o segundo grupo na Cámara Galega, poden instar ali a Xunta sin ningún problema. Fano directamente e sin intermediarios. Bueno, a votar logo esta moción. A primeira emenda. Bueno, a emenda non se acepta. Non se acepta por ese motivo que acabo de indicar, Vale. Votamos a moción. A favor? Os demais en contra. Vale, Partido Socialista en contra. Queda aprobada. Perdón. Moción do BNG solicitando medidas para a erradicación de violencia sobre as mulleres no traballo. Ten a palabra María. Moitas grazas. E, señor presidente, nós non queremos dar ningunha lección de feminismo, pero sí que é certo que sempre verá a mulleres do BNG defendendo a mulleres tanto do BNG como de calquera outra agrupación política. E estamos moi orgullosas deso, que non quere decir, e acabo de decir fai un momento, que non puña en dúbida que as mulleres e o Partido Popular defendesen o feminismo. Dito isto, e despois no debate seguramente diremos algo máis. Neste 2025 cumprironse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, aprobada no 2007 despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou
A visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e como consecuencia do patriarcado ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que o sufren. Dende entón, gracias á presión da mobilización feminista e o esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houbo distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galicia sufre os recortes aplicados nos servicios públicos durante as crises económicas. Recentemente, atopámonos con un caso de violencia a unha muller no traballo, con resultado de morte. Foi unha traballadora do SAF de Porriño que foi agredida na casa onde prestaba os seus servicios. Isto que parece un feito aillado é máis frecuente do que poida parecer. Estamos a falar de violencia no traballo, concretamente no que atinxe as mulleres. A violencia no traballo refírese a calquer acto de violencia física, psicolóxica, sexual ou de xénero no posto de traballo. Pode ser cometida tanto no nivel horizontal por compañeiros ou compañeiras de traballo ou no nivel vertical por persoas superiores en cargo á persona violentada, incluindo no ámbito digital, que pon en perigo implícita ou explícitamente a súa seguridade, benestar ou saúde física e mental. Isto incluye tanto violencia física, agresión física contra a persona asalariada, así como danos aos bens da organización ou do persoal, como a violencia psicolóxica, intimidación, ameazas, actos de violencia psicolóxica susceptibles de causar danos psicolóxicos e morais. Existe tamén a violencia no traballo provocada por clientes ou persoas alleas a unha empresa determinada. Dependendo como se produza a exposición ao risco, determinarase o tipo de violencia que tuvo lugar no posto de traballo. Violencia laboral, acoso sexual ou acoso por razón de sexo, acoso por discriminación. A violencia non debe estar soamente relacionada ca agresión física, aínda que esta sempre é a máis visible. Debe incluir outras conductas que podan violentar ou intimidar a quen as sufre. Conductas verbais amenazantes, intimidatorias, abusivas e acosantes. De feito, a pesar da gravidade e notoriedade da agresión con resultado de morte, os danos físicos ás persoas, o problema da violencia no lugar de traballo está principalmente centrado nos abusos verbais e nas ameazas, que son os incidentes máis comuns, non quitándolle importancia con isto a violencia física. Considérense conductas que poden xerar riscos e posibles danos á saúde, o que decíamos antes, conductas de violencia física, que son aqueles que supoñen unha agresión desta natureza, uso de forza física para producir danos físicos, tamén psicolóxicos e sexuais, que incluye agresións físicas sobre unha persona traballadora, como empuxóns, patadas, puñadas, dentadas, disparos, etc., o que pode ocasionar danos na propiedade da organización ou no do persoal. A agresión física e o lamentable, como veremos ao final, é que non temos datos, nadie nos facilita datos de agresións, pero nos centros hospitalarios e nas residencias é moi frecuente a agresión física e, sobre todo, é frecuente a agresión física ao persoal que recibe a persoa que ingresa no centro. É dicir, sobre todo, celadoras e auxiliares. Conductas de violencia psicolóxica. Son comportamentos que supoñen unha agresión de naturaleza física entre as persoas. Intimidación, uso deliberado de poder, ameazas contra unha persoa ou un grupo para causar dano psicolóxico e moral. Inclúe abuso verbal, sexual, intimidación e ameazas. Conductas de violencia de xénero. Discriminación, acoso ou violencia contra as persoas por o seu xénero, identidade ou a súa propia expresión de xénero. Existen causas que denotan a violencia, aínda que son tantas como consecuencias. El entorno laboral hostil fomenta ou tolera a violencia, especialmente a psicolóxica, e non só o que falaba ao principio entre compañeiros contra compañeiras ou compañeiras contra compañeiras, senón de persoas superiores a persona determinada que exercen que crean un entorno laboral hostil.
Falta de procedementos e políticas claras para prever e abordar a violencia no traballo. No falta de procedementos, lembro a traballadora de SAF que xa se queixara moitas veces de que lle podía ocurrir algo como así foi ao final. O Concello do Porriño, neste caso, non puxo ningún tipo de medidas para que isto non sucedese. Poder e control sobre as traballadoras. Na maioría das ocasións que suceden as agresións son de tipo psicolóxico, xeralmente por poder, ocasionando que a traballadora acabe queimada. Síndrome de burnout. Estrés e presión laboral, que ten que ver tamén co ambiente hostil como causa da violencia. As consecuencias, ao haber causas hai consecuencias, pódense resumir en 4 puntos importantes. Dano físico e emocional nas víctimas, problemas de saúde tanto mental como física, ansiedade, depresión ou estrés postraumático, perda de productividade e baixo rendemento laboral que acaba ca saída das traballadoras do seu posto de traballo, custes significativos para as empresas e para as traballadoras. Como dixen antes, acaban saindo do seu posto de traballo ben porque necesitan baixas laborais ou ben porque abandonan o posto de traballo definitivamente. Existen moitas teorías sobre a causa da violencia. Algúnas postulan que son os comportamentos agresivos, son froito da aprendizaxe, ben por imitación, ben por acontecementos familiares, culturais, dos propios medios de comunicación ou pola ausencia de consecuencias que segue en certos casos en certos casos a un certo acto de violencia, o que tende a reforzar esta conducta. Moitas veces a acción-reacción non é rápida. Entonces, cando hai unha conducta violenta e non se para, esta conducta violenta sigue. Tamén é explicado o incremento das taxas de violencia por a adopción de valores que soportan a violencia. Tamén son fortes de violencia as inequidades económicas e a inadecuada e desigual acceso a bens e oportunidades. Así, as causas de violencia poden ser moitas, aínda que algunhas causas inmediatas poden ser facilmente identificables. Conflitos ca autoridade, cólera, frustración, problemas de comunicación. En moitas ocasións, a violencia segue un curso gradual. Comeza por unha situación nas que se empeza falando e vaise pasando a cotas maiores de intensidade. Vaya, cando pode, vaya. A propia reacción das traballadoras ante tal situación pode contribuir a determinar o curso dos acontecementos nun sentido ou outro. A pesar de existir unha gran cantidade de documentación sobre a violencia de xénero, como decía, é imposible atopar datos de cantas mulleres sufren violencia. No verán do 2025 conocemos un informe demoledor do Consello de Contas. Entre o 2018 e o 2022, a Xunta de Galiza só utilizou un 3% dos recursos para loitar contra esta lacra que nos persigue continuamente. Para non gastar moito tempo e deixalo para despois, deixamos os acortos para a segunda quenda. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno de Deo. Muchas gracias, señor presidente. Vamos a votar que sí, por supuesto. Y nos hubiera gustado más, por ejemplo, una declaración institucional para conmemorar el Día de la Eliminación de la Violencia en la Mujer. Pero bueno, no pasa nada. Gracias. Muchas gracias. A ver, quen vai agora? PSOE. Xa me perdo. Bos días a todas e a todos. Antes de comenzar ca moción, como antes o meu compañeiro non tuvo tempo de contestarlle aí, nos gustaría comentarlle unha noticia que ven dicindo que Gallardón asegura que os tribunales de instancia serán provinciales e abarcarán todas as jurisdicciones. Es decir, creo que non somos os únicos que propuxeron isto, que había un consenso xeral, polo tanto, como o meu compañeiro non tuvo tempo de contestarlle, quería facer ese pequeno inciso. Para que supera o recorte, o sea, que era... E xa índonos ao que atañe esta moción, bueno, eu ao contrario do que decía antes Rafa, creo que estamos aquí para algo, creo que as mocións que se traen valen para algo, ou polo menos quero pensalo, porque creo que moita xente que nos metemos en política é precisamente por un compromiso ético cos nosos veciños, cos nosos cidadáns, pero tamén con toda esa xente que loitou antes que nós, e por eso, por exemplo, esta moción que trae hoxe o Bloque é unha das mocións que sí que me gustan. Si polo menos este pleno sirve para que a xente, para que a nosa cidadanía
se quede ca imaxen de grupos políticos unidos loitando xuntos contra o machismo e contra a violencia de xénero, polo menos, se conseguimos que mocións como estas se aproben maioritariamente por todo o pleno da Diputación, algo habremos ganado. Polo menos estaremos dando unha imaxen de decir loitamos todos xuntos, loitamos contra o machismo e estamos nelo. É algo que me parece fundamental. En pleno século XXI sigue sendo tremendo, sigue sendo brutal os datos dos que dispoñemos, inda que, como dice María, nos faltan datos en moitísimos sentidos. Seguimos estando infrarrepresentadas nos postos directivos, a diferencia salarial é un fenómeno generalizado e as oportunidades de traballo se limitan moitísimo para as mulleres, que siguen sendo as principais cuidadoras, as que teñen máis cargas a nivel familiar. Por moito que se haya avanzado, sigue sendo un camino moi longo o que temos que seguir recorrendo. Os múltiples roles que as mulleres desempeñan na sociedade as sitúan en risco de sufrir en un risco moitísimo máis alto que por exemplo, os dos homes por estadística de sufrir problemas de saúde mental. Un paso positivo hacia a igualdade sería permitir tanto a homes como a mulleres conciliar a vida laboral e familiar, como, por exemplo, o está facendo o Goberno socialista con medidas como a ampliación dos permisos de maternidade e paternidade. Por eso, os socialistas reivindicamos as políticas públicas, especialmente as leis que permiten avanzar en igualdade. En relación directa con esta moción do bloque, xa lle adianto que vamos a votar a favor. Estamos totalmente de acordo tanto co argumentario como cas propostas que se realizan nela. Vimos de celebrar un 25N Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, onde a sociedade, na súa inmensa maioría, se manifesta, está salindo ás calles, está reivindicando que estamos fartas e fartos, tamén porque tamén é importante que todos participemos, estamos fartas e fartos da situación que levamos vivindo durante demasiado tempo, desde tempos inmemoriais. As mulleres seguimos sendo víctimas dun machismo sociolóxico que aínda hoxe impera en todos os órdenes, tamén no ámbito laboral, como ben decía María. E desde logo que como sociedade civilizada e organizada temos que seguir loitando para que cese a violencia contra as mulleres en todos os ámbitos. Violencia que sufrimos as mulleres por o mero feito de ser mulleres, malia que aínda en pleno século XXI existan organizacións políticas de dereitas e de extrema dereita que sigan negando que recibimos esta violencia por o mero feito de ser mulleres. Vaya por diante que non teño ningunha dúbida de que todos os presentes neste pleno temos unha atitude combativa contra a violencia de xénero. De aí que non me resista a preguntarlle ao Partido Popular de Ourense, especialmente ás mulleres diputadas do Partido Popular, como se poden sentir vostedes ou se atopan cómodas cos pactos da súa organización política con un partido como Vox. Inda esta semana o pacto en Valencia, onde se volveron a acordar cousas como negacionismo climático, a oposición ao Pacto Verde, as políticas medioambientais, a asunción por parte do PP da posición de Vox en materia de inmigración, é dicir, racismo e xenofobia, e en materia de política de xénero mantéñense vixentes o que firmaron en 2023, é dicir, negar a violencia de xénero e a sustitúen por violencia intrafamiliar. Volven a asumir que as mulleres non somos maltratadas, non somos violentadas, non somos agredidas e non somos vejadas por o mero feito de ser mulleres. Me parece brutal, brutal. E logo nos dedicamos a falar de outros partidos e de outros pactos. Tremendo, señores, é tremendo que sigamos neste senso. E de verdade que é algo que o digo de corazón, me preocupa moitísimo como nai de dúas rapazas pequenas que está vivindo día a día como os nosos xóvenes están chegando por esa influencia da ultradereita cunhos discursos a casa. E o digo porque o combato todos os días cunhos discursos extremadamente machistas precisamente por esa influencia das redes sociais hasta en rapaces que non teñen redes sociais. Me preocupa de forma tremenda os discursos cos que están chegando as miñas fillas con 11 anos a casa de colexios públicos neste momento por esa influencia. Como non frenemos entre todos xa dunha forma directa o fascismo, a problemática que vamos a sufrir daqui a uns anos e sobre todo as mulleres como nós vai a ser brutal, brutal. Outras consideracións que tiña en conta sobre esta moción do bloque que consideramos que son moi acardidas e que, por exemplo, é verdade que carecemos de datos, especialmente a nivel provincial, para poder facer un diagnóstico riguroso do impacto da violencia contra as mulleres no traballo. De aí que sería bon que dende a propia Diputación se acordase a posibilidade de facer un estudio neste senso, en coordinación cas organizacións sindicais e patronais. Por aquí tiña tamén un informe que é unha idea que tamén me gusta bastante, que a recollemos do CESIF,
da Central Sindical Independiente de Funcionarios, no? onde o que propoñen é a creación de delegados sindicais especializados en igualdade e loita contra a violencia de xénero como ferramenta de prevención e xestión da violencia machista, tanto no ámbito público como no privado. Creo que é unha moi boa idea, é algo que están negociando tamén nestes intres co goberno e me parece que sería un paso adiante moi importante. Este mesmo sindicato fixo unha enquisa na que máis de 80% dos empleados públicos desconoce o detalle e non ten constancia da existencia dun protocolo de actuacións no seu traballo ou de mobilidade para as víctimas de violencia de xénero. Creo que é unha cifra que nos ten que causar como mínimo bochorno a todos. Si estamos así a nivel público como estamos a nivel privado, ¿no? Por outra parte, no ámbito galego, sí existen algúns estudios que podemos de algún xeito extrapolar a nosa provincia, e dos cales podemos extraer un mapa de situación que nos invite a todos a traballar para erradicar a violencia contra as mulleres no ámbito laboral. Lembramos que en Galicia se presentaron no ano 2024, son cifras que a mí me parecen tremendas, no ano 2024 7.602 denuncias por violencia de xénero, a razón de 20 denuncias ao día. 20 denuncias ao día. Récord histórico. É unha auténtica pasada, algo non estamos facendo ben como sociedade. Segundo o Observatorio de la Vulnerabilidade e el Empleo da Fundación ADECO, no seu informe sobre violencia de xénero e empleo, cerca do 68% das mulleres obxecto da enquisa non tiñan emprego cando empezaron a sufrir as agresións e o 91% afirmaba sentirse moito máis vulnerable, dependiente e illada cando estaba desempregada. É dicir, o emprego non é só unha fonte de ingresos, sino que é unha parte esencial, unha vía esencial para que as mulleres recuperen a súa dignidade e o control das súas vidas. O emprego actúa como un factor de protección. En consecuencia, evidentemente, o desemprego acentúa a vulnerabilidade das mulleres víctimas da violencia machista. Todavía é peor no rural, e o sabemos ben. No rural, eu xa vos lo contei algunhas veces, non? A parte de traballar nunha cooperativa das gandeirías, me dedico desde fai moitos anos a dar actividades deportivas e a dar actividades de memoria en núcleos rurais, en núcleos moi afastados de zonas densamente pobladas, onde a xente moitas veces está en situacións de auténtica vulnerabilidade. E moitas das mulleres as que falábamos, en moitísimas ocasións non te reportan como para elas sería imposible ante unha situación de violencia machista poder salir das súas casas. Por qué? Porque as mulleres do rural na maioría dos casos antes non cotizaban. O sea, señoras ahora mesmo que estarían en edades de xubilación, que traballaron toda a súa vida no campo como auténticas loitadoras, como auténticas esclavas, os que cotizaban eran os maridos que traballaban por a mañá, acababan de comer e se iban a xogar a partida de cartas ao bar, como todos sabemos. Elas seguían traballando por as tardes, pero non cotizaban. Non cotizaban nin siquiera a agraria, co cual hoxe en día as súas pensións serían mínimas e calquer muller que se quere indemnizar neste senso non o podería facer. Perdón, vaya rematando, eu son flexible, pero levamos un retiño xa fora de tempo, Vale, pois sin ningún problema, sigo na seguinte quenda. Moitas gracias. Vamos logo, a ver, se me centro, Partido Popular. Grazas, presidente. Bueno, dende logo a violencia contra as mulleres, sexa no ámbito que sexa unha laca conta que todos deberíamos estar moi unidos por enriba das diferencias ideolóxicas. Pero dito isto, decíalle o BNG co respecto de esta moción, refírese especificamente as traballadoras do SAF, co exemplo do Porriño, e tamén os centros sanitarios, concretamente celadores e auxiliares, non? Eu queríalle ensinar un artículo do martes 4 de novembro da FEGAN, onde, entre outras moitas cousas, dice: hoxe celebrouse na Federación Galega de Municipios e Provincias a segunda xuntanza da Mesa de Traballo para a elaboración dun protocolo de seguridade para personal do SAF, na que as persoas representantes do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia presentaron a proposta de protocolo anunciada nestes días polo presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Participan, ademais do Colexio Oficial de Traballo Social, a Inspección de Servicios Sociales da Consellería de Política Social, o personal do ISGA, as organizacións sindicais máis representativas. Logo, e ademais co compromiso de convocar unha terceira xuntanza. Polo tanto, neste tema creo que estamos xa co protocolo. Con respecto aos centros sanitarios, bueno, pois eu estuve botando un vistazo e hai protocolos do SERGA, tanto internos como para a prevención da violencia externa, con guías, recomendacións, medidas a aplicar,
exhaustivos nesta materia, non? Tampouco cabe dúbida en canto aos seus plantexamentos que a postura da Xunta de Galicia é firme tanto coa Lei de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero como ca nova Lei de Igualdade de Galicia. Está en elaboración a futura Lei de Acoso e Violencia. É un investimento que supera os 53 millóns tanto na loita como na prevención. Existe, asimismo, unha guía de indicios, estás elaborando unha guía de indicios para a detección de vítimas da violencia no ámbito laboral. En fin, hai unha serie de medidas que creo que estamos na vanguarda. Sin embargo, ademais, quero decir, tanto é así que nos últimos anos a Xunta duplicou os programas de sensibilización e impulsou novos recursos. Esta aposta que está dando resultados, somos a segunda comunidade autónoma con menos violencia de xénero e a cuarta con menos violencia sexual en España. Pero dito isto, eu creo que o que está pasando coa Conselleira de Política Social, por vostedes concretamente, por outros grupos políticos, tamén é violencia no traballo, e ela tamén ten o mesmo dereito co que reivindicamos aquí de respeto. Hai outras canles de comunicar as desavenencias sin chegar a iso, non? Entón, dito isto, tamén vostedes teñan representación parlamentaria suficiente na Xunta de Galicia como para instar directamente a Xunta de Galicia o que consideren oportuno. Con respecto á segunda parte desta moción, non temos ningún inconvinte en facer campañas de sensibilización a isto que se refiren que dende a área de benestar e transparencia Goberno da Diputación Provincial se artelle un plan de difusión. Bueno, non temos ningún inconvinte en facer unha campaña de difusión con todos estes colectivos sin ningún problema. Polo que respecta a dona Marina, fala vostede aí insistentemente do problema da muller no rural que se acentúa. O que acaban de facer coa aprobación do Real Decreto pois é o contrario do que predica, non? Me parece que non ten absolutamente ningún sentido. Non quero entrar en cousas máis profundas, pero ahora mismo sobre o tema da igualdade e da violencia contra as mulleres, o seu partido, amén, non hai máis por onde ir, non? Nada máis de momento, moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, Vénega María. Grazas, presidente. Eu falei da violencia física nos hospitais, vale, nos centros sanitarios, pero durante toda a moción creo que fun bastante clara que non só había violencia física, e máis, delle moita importancia a violencia psicolóxica. Logo porei un exemplo bastante claro, vale? Unha das causas da violencia que non se pode, non admite negro sobre blanco porque é dificilmente demostrable, é esta forma de produción que temos nos sistemas de produción, nunca mellor dito, con un capitalismo tan atroz, donde se premia o peloteo e non a validez. E desto voulle por un exemplo moi importante, que as traballadoras incluso rinden por encima das súas posibilidades, por encima dos seus horarios, por encima do maltrato. Hai unha conocida empresa textil en Ourense que fai uns meses foi denunciada por unha traballadora, a sentencia é pública, e podría ler un montón de cousas das que se dicen aquí, vale? E ademais coñezo a situación de primeira man, entonces sei que o que están dicindo é verdade. A traballadora denunciou a esta empresa por acoso moral e incumprimentos preventivos psicosociais, extinguíndose con isto a relación. Pero durante toda a sentencia, durante o relato da sentencia, hai feitos probados ante un incumprimento grave da empresa en materia de prevención de riscos laborais, comportamento de acoso á traballadora demandante, omisión das medidas preventivas,
hai un diagnóstico do Servicio de Psiquiatría donde informa que o trastorno depresivo, ansioso e adaptativo e estrés crónico con problemas físicos engadidos é causado por esta conducta da empresa. Traballaba nun entorno psicolóxicamente tóxico que se prolongaba desde o ano 2018 por prácticas absolutamente inaceptables como broncas, berros, reprimenda, ocultación de traballos, prohibición de que falaran entre os diseñadores e cooperaran entre eles. A diseñadora sufriu unha baixa por ansiedade, outra diseñadora sufre unha baixa por ansiedade porque o seu jefe lle chama continuamente gilipollas, vale? Gilipollas. Porque non axudara o suficientemente no traballo de outro departamento. Outra traballadora, tamén recollido na sentencia, entre outubro do 22 e xuño do 23, declarou que cando a traballadora demandante regresou á empresa tras o ERTE, lembremos os tempos COVID, estaba sola, desbordada de traballo, moi cansada, deprimida e despersonalizada, que o ambiente de traballo era castrante. Bueno, podría seguir así, non quero gastar o meu tempo en expor tratamentos, violencia psicolóxica que vai máis alá da dignidade humana, da dignidade de empresa. Entonces, eso débese a esos sistemas de produción capitalistas brutais, donde o único que importa é o rédito do traballo e non o rédito do traballador. Neste caso, traballadores. Dito isto, remato cas peticións que facemos a este plenario e que non creo, doña Teresa, que vulneren absolutamente nada que lle poda importunar a Xunta de Galiza. Como me decía un compañeiro seu, é unha moción política. Todo é política. Instar a Xunta de Galiza a creación dun rexistro de incidencias de violencia contra as mulleres no ámbito laboral, a que desenvolva políticas e programas específicos para prever e erradicar a violencia contra as mulleres no traballo, atender as recomendacións e deficiencias sinaladas por o Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre o 18 e o 22. Doña María, simplemente digo, se quere resumo, porque temos las todo de diante, que nos pide, entonces que estamos fora de tempo, un montón de tempo. Efectivamente, están todas de diante. Por coartar, pero o palero que temos aquí todos... Está ben, perfectamente, acepto a puntualización e como están de diante, pois tenas todas e bueno, agradezco o voto de Democracia Ourensana, do Partido Socialista, agradezco a intención do Partido Popular, non é suficiente. Gracias. Ben, moitas gracias. Democracia. Muy brevemente, que soy el único que está cumpliendo con las directrices del señor presidente. Ni siquiera él las cumple. Y solamente para contestarle a Marina. Marina, no sé qué es lo que no has entendido de que vamos a votar que sí. Vamos a votar que sí. Estamos de acuerdo y vamos a... Pero si quieres no me pongo a debatir contigo en algo en lo que estamos de acuerdo. No sé cómo se debate en algo en lo que estamos de acuerdo. Pero me gustó, la primera intervención de María me gustó, porque tú te has ido directamente a hacer una verborrea política. Y cuando digo política, María dice bien, todo es política, pero una cosa es, me da la sensación de que tú lo que intentabas era sacar votos y rédito político, que es muy diferente de estar preocupado por una situación que se vive hoy en día a ver qué saco de aquí y a ver qué bien me comporto. Aparte de esto, ya te digo, estoy de acuerdo. Una vez le dije a Bernardo, ¿te acuerdas, Bernardo, cuando te dijo, oye, si estamos los dos de acuerdo, habla tú por mí? Y lo hizo muchísimo mejor que yo. Gracias. Gracias. Home, non... Sí, Marina. Perdón, vale. Non vou a personalizar o tema en vostede. O que me refería antes, creo que é bastante claro, é a que suele utilizar a frase de que todo o que facemos aquí non vale para nada, que as mocións que traemos non valen para nada, e o único que rebato é que eu creo que sí que valen para algo e sí que valen para moito. Eu creo que hasta neso nos podemos pôr de acordo a veces, non?
Falando un pouco do tema dos CIM, que decíades antes, nos concordamos no papel relevante que xogan os centros de información á muller nos concellos e a necesidade de reforzalos e implantalos naqueles concellos onde non existen, porque sí que é certo que falades antes do CIM, pero hoxe só 84 dos 313 concellos contan cun CIM, o que supón claramente desigualdade territorial e abandono institucional cada miles de mulleres na nosa comunidade autónoma. Resulta trascendental que as administracións públicas, nomeadamente a Xunta de Galicia, atenda as recomendacións do Consello de Contas no informe de fiscalización das políticas de violencia de xénero de Galicia, tal e como se decía na moción, especialmente porque o que se está a decir neste informe é que a Xunta non destina apenas máis do 3% a políticas de prevención. Apenas o 3% a políticas de prevención cando estamos falando dunha problemática na que todos estamos de acordo que é un nivel de gravidade que temos que frenar, é unha auténtica sangría, o temos que frenar desde todas as institucións públicas. Antes tamén decía a compañera do PP, falaba un pouco do compromiso ou cuestionaba o compromiso do meu partido ca igualdade. Eu creo que datos matan relato, así que lle vou a dar uns cuantos sobre que gobernos son os que realmente traen políticas feministas e os que realmente loitan por a igualdade neste país. De feito, en España foi o goberno de Zapatero quen aprobou a primeira lei contra a violencia de xénero, Lei Orgánica 1 de 2004, do 28 de decembro, con medidas de protección integral contra a violencia de xénero. Lei que regula, ademais, os dereitos laborais das mulleres traballadoras. Outro hito histórico é a renovación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero. O novo Pacto de Estado, aprobado o 26 de febreiro, amplía o seu alcance de 461 medidas con especial atención á violencia vicaria, económica e digital e incorpora un aumento do 50% na súa financiación. É dicir, non só medidas, financiamento detrás, un 50% máis de financiamento. Creo que, como decía antes, dato mata relato, ¿no? Todo isto demostra un compromiso real, sostido e respaldado con recursos públicos. Esa é a diferencia entre un modelo que protexe e un modelo que recorta. Se poñen medidas e se poñen os recursos para poder cumplir con elas. Por tanto, se a Xunta quere falar de compromiso, debe demostralo reforzando os centros reforzando a rede de centros, de información das mulleres. O decreto que os regula é do ano 2016, está desfasado e necesita unha revisión urxente para adaptar as competencias, fortalecer equipos e garantir unha atención profesional e homoxénea en toda Galicia. Outro exemplo tamén, precisamente desas diferencias políticas entre uns e outros, é en Galicia en concreto a Lei 11/2007 do 27 de julio que nombraba antes María na súa moción, que é para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, aprobada durante o goberno bipartito presidido por Emilio Pérez Touriño e que, se non recordo mal, por certo, se aprobou coa abstención do Partido Popular. Nada máis, gracias. Gracias. 2 minutos, María. Perdón. No, estaba xa, vale. Gracias, presidente. Perdón que xa me despistei. Creo que é justificable. Teresa. Dende logo, María, mentres haxa unha sola muller vítima de violencia de xénero, estaremos aí sempre, nunca acabará a loita hasta que eso pase, e eso sería o ideal. Por certo, quero nomear, que tamén o mencionou a señora diputada do PSOE, que esta Diputación acaba de facer un vídeo de prevención das red flyers e das yellow flyers contra a violencia nos medios, non? Tamén hai que destacar o que decía vostede, que era algo moi importante. Se vira o vídeo, sabría que a Diputación Provincial, que é o que nos atañe, se está traballando niso. A Xunta tamén anuncia que vai a sacar a nova lei de medidas contra a violencia nas redes. Ben, non se discute o fondo da cuestión, pero o tema da creación dun rexistro, todo isto que demandan da Xunta de Galicia, o que lle propoñemos é que o fagan ali, a través do seu grupo parlamentario, que todo iso está. Para iso está, non? Nos o que estamos de acordo e pedimos a votación por puntos é na segunda parte, que dende esta Diputación non temos ningún inconveniente en facer unha campaña de sensibilización, concienciación, empoderamento cos distintos grupos. Aí non hai ningún problema. Gracias. Moitas grazas. Turno de peche. Ahora por fecho. Non vamos a aceptar votación por puntos. Vale, non aceptamos. Votamos a moción de forma completa. O único dato que lle quero dar neste momento é: para o 2016, protección e apoio ás mulleres que sofren violencia de xénero, Xunta de Galiza, conta
1.146.964 euros. E quería deixar a miña última intervención para unha cousa que xa adiantou a compañeira do Partido Socialista. Pedirlle encarecidamente, como militante do BNG, como galega e como muller, que non crucen a línea vermella dos pactos con Vox. Vox está facendo un dano terrible nas políticas de violencia de xénero. Non reconocen a violencia de xénero e vostedes están allanando camiño. Non vale todo para gobernar, non vale todo para insultar. E non sigan dicindo que é un goberno ilegal o que hai agora, porque non é certo. E están machaca que machaca xunto ca ultradereita. Non é certo. E ustedes siguen R que R. Transmitan isto ao seu xefe de filas, a Feijóo, que quen vai a ser responsable dos pactos con vos, como dixo antes Marina, en Valencia, Castilla y León, próximamente en Extremadura, e que non cheguen aquí. Espero que non cheguen aquí. Entón, repito, non crucen esa línea vermella, e xa yo pido como un favor que debemos facernos todas as mulleres. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Vamos a... Eu lamento que non acepten unha proposta porque creo que non desvirtuaba para nada, porque como decía Rafa, se estamos debatindo sobre o que todos estamos de acordo, aquí simplemente estamos falando de que no primeiro punto, se lle pidan a Xunta, ustedes son o segundo grupo, poden o pedir con total claridad, e creo que non desvirtuaba nada, aceptando a parte que nos corresponde a nós. Pero bueno, como ustedes queren desde a minoría impoñer ese relato, pois evidentemente vamos a decir que non. Claro que sí, pero non ao fondo, sí a que ustedes nos impoñan o que temos que decir. Eso é a realidade, porque ustedes están despreciando que nós aceptemos faguer o que ustedes nos piden no punto segundo. É que nós aceptamos de bon grado perfectamente. Nos están impedindo que fagamos eso, que vamos a fazer igual. Vamos a facer exactamente igual, non? Pero bueno, se ustedes queren, pois eso, pois eu xa lle adianto de que efectivamente votaremos en contra, pero clarísimamente porque o que poden no punto primeiro o pidan en Santiago. Punto. Xa teñen ustedes grupo parlamentario suficiente para facelo. Se me din en Madrid, que todavía teñen pero ali teñen un grupo suficiente para facelo e para facer as peticións que queiran, que para pedir o que consideren e digan a Xunta, non anden buscando intermediarios. Logo, algunhas cuestións, porque eu non me resisto, eu digo, a verdade será que están moito na calle, na rúa, e din que... Doña Marina, decíame vostede que os nenos de viñan dicindo, os nenos dos colexios públicos viñan con mensaxes de ultradereita. Sí, ultradereita, non? Os nenos dos colexios públicos. Bueno, pois mire, eu onte a noite estuve falando con un neno de 12 anos que lle gusta moita política, sabe o que me dixo? Que a mestra todos os días o primeiro que lle decía a primeira hora da mañá que había que votar o BNG. Non, un neno non. O que pasa é que tiña mala suerte, porque resulta que dos 7 nenos que había, 5 votaban ou tiñan ideas do PP, e mira, 2 do PSOE, do BNG non había ningún. Vale, así que, digo yo, porque é un dato real. É un dato real. Non, levan... Non, estou dicindo que é un dato, non estou dicindo que sea unha tendencia, nin que sea unha enquisa de 1200 tantos. Non, é simplemente para dicirlle que para dar leccións, para leccionar, home, eu creo que hoxe que se este vos, o sea, un mensaxe de ultradereita dun partido que non ten ningún concejal en Galicia, home, isto leve onde queira, pero non traiga a Galicia. Quen vai que falar en nombre de vos se non ten ningún representante? Claro, eso é o que ustedes... E despois Mire, voulle dicir outra cousa. Perdón, eu deixeina falar e escoiteina e agora tamén que deixar falar a vostede. Non, eu cito o feito. Non digo que sea unha tendencia, nin unha enquisa, nin nada. Digolle, vostede cita que veñen con mensajes de ultradereita, eu digolle que tamén, non só ese neno, moitos, que din que ao mellor non tan exagerado como ese, que di que hai que votar o BNG. Todas as mañás, Todas as mañás, recórdolle. Todas as mañás yo di. Bueno, pero mire, logo algunha cuestión máis. Eu insisto que no fondo estamos totalmente de acordo. Eu insisto que nós votaríamos a favor se nos deixaran votar por puntos, como lle dixamos. Eso creo que eu non vou entrar no fondo do asunto. Pero algunha cuestión máis, como me di, por exemplo, que os CIN que estendan ao CIN. Mire, os CIN non solamente prestan servicio nos concellos onde teñen a sede.
E hai 84, Hai 84. Pero que poden estender o servicio aos concellos que se alliren. O do Pereiro, préstalle servicio a Nogueira, a Xunqueira, a Ergos, a Parada do Sil, e a Paderna de Allariz, e o propio Pereiro. E como este, outros. Por lo tanto, se todos fixaran ese cin, o sea, se todos fixaran eso, con 80 e pico teríamos de sobra para chegar a todos. E creo que o están facendo na maior parte dos sitios. Por cual non me diga que hai só 84, porque todos están atendidos, o CIN están todos atendidos por aí. E logo, eu tamén, sí, efectivamente, aquí vimos a facer política, a falar de política. Mire, dona María, usted está moi preocupada porque nos cheguemos a pactos con vos. Mire, Galicia está vacunada contra vos. E aí demostra, esa é a clave. Galicia está vacunada contra vos. Usted non verá que estivemos facendo pactos con vos, nem creo que teñamos necesidade de facer pactos con vos. Eu si me preocuparía máis e me sigue doendo moito máis cando vexo ustedes con Bildu. Claro, ustedes poden nombrar a vos, pero eu non podo nombrar a Bildu. Claro. Un momento. Usted pode nombrar a vos e eu non podo nombrar a Bildu. Vale. Eu podo nombrar a Bildu e hasta ahora que eu saiba, os de vos non mataron a nadie. Os de Bildu, hombre, algún dos dirixentes estuvo está condenado. Está condenado, Otegui non matou a nadie, verdad? Ou non colaborou en secuestros. Home, por favor, así que leccións de pactos, cero. No. O que a usted non lle gusta é que falemos de Bildu. Claro, porque ustedes, cando veñen as votacións, poñen o cartel de moderados, hasta vai a peluquería a súa líder, entende? E xa está, claro, entonces, eso é o que non lle gusta. Pois igual que a mí non me gusta que me diga que non pacte con vos, que creo que non teremos necesidade de pactar con vos, eu tamén me gustaría moito que non pactaran ustedes con Bildu, e con outros partidos que semellantes a Bildu. Me gustaría moito. Creo que temos dereito todos a expresar as nosas ideas. Eu, desde logo, non me sinto cómodo con unha persoa de extrema dereita, pero tampouco me sinto cómodo con herdeiro dun asesino. Para nada. Encántame. No, busca usted, que eu non o saco, busca usted. O siguiente, sí. Non é o terrorismo. Bueno, xa está. No, nin matou a nadie, nin matou 800 e pico personas, non? Existe Franco. Bueno, vale, perfectamente. Queda claro, eu simplemente lle digo o que lle dixen, Se a usted lle molesta que usted non se preocupe que nos intentamos vacunarnos aquí e non ter que pactar con vos. De momento ímolo conseguindo. Ustedes en Madrid gobernan ou axudan con Bildu. Lle guste ou non lle guste? Bueno, pero estamos falando aquí na Diputación. Claro, é peor vos que Bildu. Bueno, vale, para usted sí, e para mí non. Bueno, acabouse. Venga, acabouse a discusión. Vale, acabouse a discusión, veña, o debate, vamos. Vamos a votar, que, bueno, isto tamén fai falta así un pouco de chicha ao final. Vale, vamos a ver, primeiro, non aceptan votar por puntos, pois, bueno, pois entonces votamos, veña. A favor? Vale, queda claro. En contra? Vale, que quede claro que é porque nos deixan votar por puntos. Non vayan dicindo que estamos a favor de violencia machista. Que quede claro que a veces hai que manifestarse. Sí, vale, perfecto. E a veces, sí. Bueno, queda rematado o asuntos de urgencia, verdad, que, Dios mío. Sí, teño ganas de irme, sí. Pero non hai problema ningún. Que vamos a terminar ben a faena. Bueno, pues perfecto, todas e todos. Vamos alá. Hai un asunto de urxencia. Que é a aprobación definitiva do expediente 1025 de modificación de créditos consistente na concesión de suplemento de créditos e de modificación do anexo cuarto das bases de execución do orzamento vixente da Diputación de Ourense, financiado con cargo a maiores ingresos. Ten a palabra Marta Nova. Perdón, a ratificar a urgencia, sí. Bueno, a favor. Vale. Agora sí que ten a palabra Marta Nova. Moi rápido. Simplemente isto é
que saben que trouxemos ao pleno de outubro a modificación das bases de execución para incluir unha modificación orzamentaria con cargo a maiores ingresos, e non tramite de exposición pública houve dúas alegacións de dous concellos, un de Carballeda de Avia e outro da Peroxa, para cambiar non o importe económico, sino o título da obra, non? Que pedirán naquel momento. Entón, eu creo que é máis que considerable. Trátase de modificar só o concepto e é o que traemos hoxe aquí para xa que quede aprobado definitivamente e se poidan xa empezar a tramitar todas as subvencións. Moi ben. Bueno, intervencións? Democracia non? Os demais non? Non intervinimos? Vale, votamos logo. Venga, a favor. Abstense o PSOE. Vale. Vale. No, si, todo o mundo menos o PSOE que xa estuvo. Vale. Bueno, teño aquí 3 preguntas. Algunhas voume remitir ao informe, pero vou fazer un resumen. Bueno, perdón, teñen que fazer vostedes. Teño dúas do PSOE. Concretamente, a primeira pregunta é sobre a documentación presentada por o Concello de Ourense para a implantación do transporte metropolitano. Sí, moi breve, presidente. Bueno, na terceira reunión e a última que tuvemos do Comité Técnico Político para a implantación do transporte metropolitano, que se celebrou no 20 de novembro de 2024, acordouse por unanimidade que o Concello de Ourense estudiara a extensión de liñas aos concellos limítrofes coa modificación contractual dentro do límite do 20% previsto nos pregos unha vez adxudicado o novo contrato de transporte urbano. Ben, despois o alcalde de Ourense vende suplementar esta implantación a aprobación dunha partida de 2,5 millóns de euros para a compra directa de autobuses, iniciativa recitada polo Pleno Municipal ao contar con informes técnicos desfavorables que advirten de que poderían validar o concurso en marcha. Esta discrepancia suscita interrogantes sobre o cumprimento dos compromisos adoptados. Por eso preguntamos, que documentación técnica, económica ou xurídica ten presentado o Concello de Ourense, a Diputación Provincial, a Xunta de Galicia ou o propio Comité Técnico Político para a implantación do transporte metropolitano desde esa reunión do 20 de novembro? E segunda, consta na Diputación Provincial ou no Comité Técnico Político algún documento oficial do Concello de Ourense que condicione a implantación do transporte metropolitano á adquisición previa de novos vehículos por parte do Concello da Capital, tal como sugeriu públicamente o seu alcalde? Bueno, pois brevemente, pero teñen un informe que lle vou mandar pasar bastante amplio con todos os datos, non me vou que a poñer a ler as fechas, as de todos os acordos. Vamos a ver, non as reunións públicas do Comité de Seguimento sabe usted perfectamente igual que a min. Logo, nos, efectivamente, a raíz de diversas cousas que foron xurdindo, falamos un día, pedimos ao alcalde se podía vir aquí, e veu efectivamente con un asesor, a raíz que sacou a nova concesión. Entonces, porque claro, era para saber si realmente esta nova concesión había que respetaba como vieron vostedes, os puntos que tiñamos antes, como anduvo facendo lineas novas e outras non, pois se respetaba aquelo. Efectivamente, en principio, de palabra, ele explicounos e sacounos unha explicación e nos dixo que en principio entraban prácticamente todas aquelas líneas que habíamos pactado na primeira extensión, non? E nos, quedamos en que se concretara, porque foi unha explicación, ele tiña algunha documentación, pero era documentación dil, que non la trouxo a dárnola a nós, non, simplemente non la expuxo, e trouxo, entonces nos quedou de dala, logo deunos un coste a tanto alzado de, non sei, recordo que de 2 millóns de euros ou algo así. Bueno, como non se concretaba nada, nos, ao final, pois, o que pedimos nesta Diputación foi por un escrito dirixido da área de infraestructuras o 15 do 10 do 25, pedimoslle, pois eso, que os itinerarios, que nos contestara por escrito os itinerarios, as paradas previstas, as magnitudes básicas para a valoración económica do custo da extensión. É tal, é dicir, en definitiva, que detallara tanto todo o que se refere a itinerarios, frecuencias, etc., como os custos detallados. E hasta o día da data, este escrito, que é de outubro, non foi contestado todavía. É de outubro, pero non foi contestado, vale? Pero non quere dicir que, eso non foi contestado, simple e llanamente, vale? Entón non consta ninguna documentación máis que este escrito remitido últimamente, que é o último que se fixo por escrito. De acordo? Siguiente pregunta. Sí, a segunda pregunta era con respecto a infraestructuras de comunicación na provincia. Bueno, o pasado fin de semana no Foro Telecor de Galicia o presidente provincial falou dunha cooperación pionera co Colexio Oficial de Enxeñeros Técnicos de Telecomunicación de Galicia.
Según se recolle na nova publicada, indica que os expertos centraron o debate na importancia das telecomunicacións nas áreas rurales. Bueno, para resumir, a Diputación de Ourense, por un lado, parece que apoia a implantación do servicio de telecomunicacións, e, en outro caso, non vemos a controversia que surxiu, digamos, no Concello de Muiños, que está aquí Plácido, o seu alcalde, donde dice recentemente cun problema que hai nunha telefonía móvil de 5G que o Concello non pediu e os veciños non a pediron. Entón, as nosas preguntas é a seguinte: qual é a postura da Diputación sobre esta situación? Si se mantén a Diputación no seu objetivo básico de apoio ás telecomunicacións nas áreas rurais ou pola contra asume a decisión adoptada por o responsable do Concello de Muiños, e, en terceiro, se vai intermediar a Diputación de Ourense na búsqueda de solucións alternativas para cumplir co seu objetivo de apoio ás telecomunicacións en áreas rurales. Moi ben, vou deixarlle a palabra ao alcalde, por suposto, que é quen sabe do seu concello mellor que nadie, pero eu simplemente, por respecto á primeira parte, as que foron as declaracións, efectivamente estamos traballando co Colexio de Telecomunicacións para establecer un convenio para que analice efectivamente todas as deficiencias en infraestructuras de telecomunicacións ca finalidade de que podamos logo, con ese diagnóstico, implementar as solucións. Eso é no que estamos traballando a nivel provincial. A nivel da información concreta, pois cedo a palabra ao meu compañeiro Plácido. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todos, que agora falo pouco e cada vez menos. Ben, por nada, como vou a ser breve, que igual nos dai que o Pentecostés, pero creo que debo fer unhas cuantas puntualizacións. Respecto á primeira pregunta, cal é a postura da Diputación sobre esta situación? Colaboración total no ámbito das nosas competencias. Dago das de aquí, como non podía ser de outro xeito. No ámbito das nosas competencias. Mantense a Diputación o seu obxectivo básico de apoio ás telecomunicacións nas áreas rurais ou pola contra non compra asume a decisión adoptada polo responsable do Concello de Muiños? Non sei que queren dicir con eso. Simplemente que debo opoñerme como alcalde e a Corporación de Muiños a unha antena nun sitio que non ten razón de ser ninguna en contra dos veciños, e agora lle darei uns apuntes, incluso contra as normas vixentes. Debo facelo? Usted conteste-se a si mesmo. E a terceira pregunta, vai intermediar a Diputación de Ourense na busca de solucións alternativas para cumprir co seu obxectivo de apoio ás telecomunicacións en áreas rurais? Home, xa o dixo o presidente. En todo caso, autonomía municipal e respeto máximo a postura dos nosos veciños, que a eles nos debemos, don Álvaro, e usted debía saber que é alcalde, como a min. E dito isto, xa digo, por aquilo de que van ser as 4, ainda non hemos comido. Entón, vou a ser breve. Uns apuntes solo para aclararlle un pouco que creo que usted está interesado no asunto. Aunque me dá que choca co seu grupo da lá de Muiños, aunque é moi pequeniño, me dá que choca con ele. Enténdanse un pouco, a veces vai pasar como a moción de censura. Enténdanse un pouco. Mire, a instalación da devandita antena de telefonía móvil, como vostede dice, non a solicitaron nin os veciños, nin o Concello. Apareceu así de golpe. Non sei, supoño que técnicamente por algunha razón. Os veciños e veciñas están totalmente en contra da súa ubicación, totalmente en contra, e así o acordaron en asamblea veciñal por unanimidade. 83 veciños e veciñas. 83, tampouco son 8. O alcalde manifestou sempre, o que lles fala, a súa colaboración para buscar unha ubicación alternativa en colaboración cos veciños, e así o manifestou verbalmente e por escrito, e así consta no expediente, a empresa solicitante e a un tal intermediario, que non sei se é un cazafortunas ou que pinta aquí. Pouco caso se nos fixo, nin os veciños, nin o alcalde. Chegado a este punto, recabei os informes do arquitecto municipal e da secretaria interventora e tamén un informe externo por cumprir máis o expediente. A Xunta de Goberno, ante estes informes, dado que existen suficientes razóns para elo, acordou o pasado luns, en Xunta de Goberno extraordinaria, denegar a solicitude desa licencia por considerala que non debe instalarse na ubicación que se nos propón. En todo caso, e isto tamén quero que quede claro, seguimos abertos a estudar unha nova ubicación e aos veciños tamén, que se axuste á normativa vixente, pero sempre, e repito, sempre en colaboración cos veciños da parroquia de Riquea Seguntumil, que xa sufriron outras cousas cando foi do embalse de Salas e outras razóns. Todos estes feitos, por entender que esta antena é cofinanciada
por o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, deuselle traslado ao xefe de Servicio Provincial de Inspección de Telecomunicacións, que, por certo, recibiu aos veciños, a 3 ou 4 veciños, a instancia deste alcalde, e tamén ao subdelegado do Goberno co que falei personalmente en algunha ocasión, pondo en sobreaviso do que estaba pasando e do que pode pasar se se impón a instalación desa antena. Evitemos problemas, eu como lle chamo eu moitas veces medicina preventiva. Polo tanto, señor Vila, sorprende, e sorprende moito, e máis en usted que é alcalde, a pregunta que presenta nesta Deputación cando nin o Concello nin os veciños solicitaron esta antena e por parte da empresa interesada non parece ter interés ningún, máis ben, lo digo yo e la pongo yo. Mire ben o que lle digo. En resumen, e que quede claro, como diría doña Yolanda, a vicepresidencia deste goberno, insigne vicepresidenta, nós dentro do Concello estamos dispostos a prestar toda a colaboración e aos veciños tamén para buscar unha nova ubicación que, se técnicamente é necesaria, a buscaremos todos, pero non imposicións, non. Nin dentro do Concello, nin dos veciños. E un muño somos un pouco tesos, perdónese a expresión. E remato xa, escápaseme, por yo decir outra vez, que interés pode ter o Grupo Socialista por presentar esta pregunta sin saber nin a opinión do Concello, nin dos informes técnicos, e o que é máis, a opinión dos veciños. Nada máis, moitas gracias. Sí, contesta. No, que estou sorprendido por a defensiva que se puso o señor Plácido cando simplemente é unha pregunta inocua que preguntamos cuál é a posición simplemente. É dicir, sorpréndeme totalmente cando simplemente pedimos unha aclaración sobre a situación. E a se non la deu e así lle agradecemos. Pero de aí a esa posición a defensiva me sorprende moito. Por último, señor presidente, se me permite no turno de palabra un rogo pequeniño e así xa non volvo a tomar a palabra, que é que solicitamos que, bueno, nesta última modificación de crédito, verán, quedou fora, non sabemos cual foi a razón que quedou fora, é que solicitamos que se pode reparar, digamos, que esta pequena aportación que se daba na modificación de crédito en algunha ocasión a verán, que son de 1.000 euros ou 20.000 euros, se pode solucionar e de cara ao futuro que sempre que haya modificación de crédito que afecten a concellos tamén afecte xa de facto a entidade menor de verán. Moitas gracias. Sí, non hai ningún problema, efectivamente. Neste caso, pois foi, bueno, pois unha modificación moi pequena e que quedou fora, pero bueno, non hai ningún problema nese sentido. E por suposto, cando xa cooperou e demais, xa vai incluído, efectivamente, sempre. Camitado que leva calquera o concello de menos de 1.000 habitantes, que é o criterio que hai. O que teñen menos de 1.000, entón sempre leva a mitad o que leva un concello dices. É un criterio que xa está consolidado. Simplemente unha pregunta, ten relación co Consorcio de Auga de Valdeovas. Varios concellos da comarca de Valdeovas, entre eles agora, solicitaron adhesión xa o ano pasado ao Consorcio de Augas de Valdeovas, estando a espera dende aquelas de unha resposta. En que situación se atopa dita solicitude? Perdón, que estábamos con unha cuestión. Nada, simplemente a solicitude de en que situación se atopa o tema do Concello da... Vamos a ver, eu teño aquí tamén unha cuestión. Salvo error ou omisión, porque como aquí poden cambiar cousas dun día para outro, o que me pasaron hoxe a mañá é que, efectivamente, vamos a ver, primeiro, o Consorcio de Augas de Valdeorra ten dúas finalidades, como saben, por unha parte, o tema de abastecemento e de saneamento. O tema de abastecemento únicamente está adherido, e aquí hai a diputada que me pode decir, únicamente o barco, en tema de abastecemento. Os outros son en saneamento. De acordo? Saneamento. Entonces, hai un ano, hai aproximadamente un ano, Vilamartín, Petín, a Rúa e algún outro interesáronse por entrar no consorcio en materia de abastecemento. Efectivamente, fixéronselle diversas peticións e, bueno, encontráronse con que había cousas que non cumplían. Por exemplo, tiñan contadores que non estaban registrados. Quero dicir para tal. Se non digo que me poden pasar por escrito, digo porque... Sí, por eso. Xa acabamos, xa é un segundo. Entonces, quero dicir que se fixeron actuacións e a última que foi precisamente no caso dos contadores inteligentes, que se chegou ali, había contadores eso que non estaban dados de alta, que non contaban, que tal, e non se fixo nada, non se fixo a petición. Entonces, ata agora
A min deron un informe xa mañá, eu non sei se tomaron un acordo. Saben que para entrar no consorcio de augas ten que ser un acordo plenario, un acordo, e traelo. E ata de, salvo insisto, porque a ver se me que non houve ese acordo plenario en ningún dos dous concellos e, por lo tanto, non está solicitada a adhesión formalmente. Vale? En materia de abastecemento. De acordo? Vale. Venga. Boa tarde a todos.